se dura máis de 4 horas teremos que mudar as mascarillas. De feito, creo que Alex truxo algunhas para a mesa da entrada. Perfecto. Gracias. Pois boas tardes a todos e a todas. Benvidos ao Salón de Pleno. Nestes últimos meses, a verdade é que tuvemos que mudar un montón de veces de escenario, non? De pasar dos plenos neste salón con público, a facelos telemáticos e agora outra voltiña máis facéndoos presenciais, pero sin contar co público. O que si temos é que seguir garantindo a transparencia e facer público estas sesións, e por iso esta sesión vai ser gravada e emitida polo canal de YouTube do Concello de Salceda de Caselas. Benvidos, e daremos comezo canto antes a sesión plenaria, porque a verdade na súa parte resolutiva é moi longa, contén 9 puntos, actividade de control contén 2, ademais de 3 mocións que se presentaron. Vou-vos a pedir, sempre volo pido, sempre o fago, e eu creo que precisamente para darlle axilidade, tendo en conta a cantidade de puntos e de propostas que veñen a esta sesión ordinaria, certo cumplimento do Regulamento Orgánico Municipal en canto aos tempos de debate. Sabedes, recórdovos que a primeira quenda é sempre de 5 minutos e hai unha segunda de 3 minutos. Hoxe, no apartado 2, no punto 2, falaremos dos orzamentos municipais 2020, un ano no que truxemos 2 orzamentos, un ano de legislatura no que fomos quen de traer 2 orzamentos, e a tratarse de un tema de especial relevancia e importancia, pois contaremos con un tempo de 10 minutos na primeira quenda e de 5 na segunda. Así que, se vos parece, damos comezo, unha vez que vos saludei a todos, quédame por saudar a veciñanza, que espero que teña suficientemente paciencia para escoitar todas as propostas que este equipo de goberno trae a pleno, moitas e moi interesantes, ao parecer desta alcaldesa e do seu equipo, e que agardamos levar adiante. Arrancamos asuntos da convocatoria na súa parte resolutiva, a aprobación das actas de sesións anterior. Hai 2 actas, unha dela unha convocatoria extraordinaria, o motivo foi o sorteo de mesas electorais para as eleccións ao Parlamento de Galicia o 12 de xullo de 2020, entre outras cuestións. Ese pleno celebrouse o 15 de xuño de 2020. Algúnha alegación a esta acta? Ninguna? Votamos, pois, esta acta. Votos a favor? Abstencións? Porque Ana Cristina non estaba nesa sesión por motivos persoais. E pasamos á segunda acta, que se celebrou o 25 de xuño de 2020, na sesión plenaria do tipo de convocatoria ordinaria. Estábamos presentes Alejandro, Ana Cristina, Joaquín, Lucía, María Dolores, Miguel, Noelia, Primitivo, Rubén, Santiago, Verónica, Ángela Ledo, e faltou nesa ocasión Ángela Valcáter. Ben, algunha alegación? Eu creo que un erro na descripción, pero é de Verónica, que na página 2 falase de tasas de 20.761 euros. Eu creo que era dixo 8.000, pero terá que participado ela. Sí, eu lembro que eran 7.000 e pico, casi 8.000. Sí. Nesa acta sí que teño unha pequena apreciación. Na páxina 6, na miña declaración, na terceira fila, o motivo da negación non, e o motivo da denegación entendérono perfectamente. Algúna cousiña máis? Votamos a acta entón. Votos a favor? Abstencións? Abstención de Ángela. E seguimos co expediente 1434/2020, aprobación inicial do orzamento xeral para o exercicio
económico do 2020. Comentaba antes que, a pesar de ser un ano sumamente complexo para todos, no persoal, no laboral, no político, en canto a xestión, fomos quen de traer 2 orzamentos nesta legislatura a pleno. Gustaríanos que fose moito antes, pero non creo que sexa necesario recordar as circunstancias, que nos levaron a que todo mudase, non? A que as cousas non collesen ou non tivesen o ritmo que desearíamos. Agradecerlle a Lucía o traballo feito, a todo o Departamento de Intervención, porque, si ben levo dito, non foi a mellor época tal vez para ela, sí, personalmente, estou segura, por ser nai, pois, fixo que estivera menos tempo no Concello e, mesmo así, este documento tan importante para o funcionamento do Concello, espero e agardamos que saia hoxe. Adiante. Lucía. Ben, boas tardes a todos e a todas, tamén aos veciños que nos ven nas súas casas a través das pantallas, nesta nova realidade a que non acabamos de acostumbrarnos, non? O primer punto da orden do día de hoxe é o orzamento para o ano 2020. Como decía a alcaldesa, permitídeme que o diga, supoño que por ser unha das miñas áreas, un dos documentos máis importantes do ano. Si é certo que esta concelleira e o equipo de goberno nos hubiera gustado traelo un pelín antes e poder traballar máis meses do ano co orzamento en vigor e non con el prorrogado, pero, as dificultades, as peculiaridades deste ano fixeron que antes fose imposible, e mesmo así nos sentimos bastante satisfeitos de poder traer no mes de agosto este orzamento. Sumarme aos agradecementos ao equipo de intervención na creación do expediente, que sempre son expedientes tediosos con un montón de información. A proposta de aprobación inicial do orzamento que se trae é por un importe de 5.340.000 euros no seu apartado tanto de gastos como ingresos. Isto supón cerca duns 200.000 euros de incremento respecto do orzamento do exercicio anterior. Atendendo a clasificación que se fai por capítulos, estes 5 millóns repártense, digamos, do seguinte xeito. O capítulo 1, que comprende os gastos de personal, isto é salarios, seguridade social, trienios, productividades, un importe de 1.668.265 euros. Este é un dos capítulos máis grandes e, ademais, é tamén un dos que maior incremento sufriu respecto do exercicio do ano anterior. Incrementa en uns 160.000 euros e este incremento obedece a varias razóns. Por un lado, unha suba salarial que se aplicou a principios de ano a toda a plantilla de persoal, a actualización de varios salarios derivados do cumplimento de sentencias judiciais, a incorporación tamén dun aparellador como persoal laboral en cumplimento dunha sentencia judicial, e, por último, e non menos importante, a dotación económica para postos de Tesorería de Habilitación Nacional e oficial de Policía. Estes 2 postos xa se recollían no anexo de personal anteriormente, pero non estaban dotados económicamente. E nesta ocasión, aínda que non o 100%, porque, estamos en agosto, si se lles dotou unha porcentaxe económica. Acompáñanse no expediente o anexo de plantilla tanto personal laboral como funcionarios e falamos dunha plantilla de en torno a 40 empregados. En canto ao capítulo 2, que son os gastos correntes para bens e servicios, aquí está a partida de maior cuantía, digamos, son 2.696.571,44 euros que se dedican a gasto corrente de bens e servicios, digamos que é o gasto ordinario que ten o Concello. Acompáñase tamén no expediente un anexo de ingresos onde se distribúen todos estes ingresos por partidas e programas económicos. Son como 11 folios, despois, se queda tempo, repasamos algúns e se non queda para a seguinte quenda. Os capítulos 3 e 9 contemplan 9.600 e 153.000 euros, respectivamente, para gastos financeiros. Isto é para o pago de préstamos. En concreto, este Concello ten 2 préstamos bancarios coa entidade BBVA
E estes dous capítulos tamén incrementan un pouquiño respecto do exercicio anterior, e isto débese a que, como lembrarán, no anterior orzamento houbera un erro de cálculo, non se consignaran cuantías suficientes para afrontar o pago de todo o ano, e a principio de ano trouxemos, en canto se detectou o erro, unha modificación orzamentaria para subsanalo, porque naquel momento non sabíamos se nos daría tempo a traer orzamento ou non. Como finalmente deu tempo, pois agora xa se consignan neste orzamento os importes necesarios para o pago desas cuotas. No capítulo cuarto, as transferencias correntes se contemplan 158.483,97 euros, que son para pagos que o Concello fai a outras entidades. En concreto, entran dentro deste capítulo os 92.000 euros que habitualmente e cada ano se dedican a subvencións nominativas para o tecido asociativo deste Concello. Nas bases de execución recóllese cales son as asociacións, o importe de cada unha, así como o procedimento de concesión. E, por último, en canto a gastos, no capítulo 6 recóllense novamente 313.835 euros para investimentos. Acompáñase un anexo no que determina cales son as partidas nas que se pode invertir esas cuantías, e polo que respecta a ingresos, a gastos, este sería un pouco o reparto en capítulos. En canto a ingresos, como sempre decimos, o orzamento é unha previsión. Lucía, levas consumido 5 minutiños, quedan outros 5. En canto aos ingresos, é unha previsión, pero prima, a hora de elaborar estes orzamentos, o que primou foi o criterio de prudencia e, polo tanto, o que se consignou foi importes axustados ao que se recaudou no exercicio anterior. Polo tanto, consideramos que realistas. En impostos directos, IBI, IAE, imposto de vehículos de tracción mecánica e de incremento de terreos de naturaleza urbana, preténdese recadar 1.347.500 euros. No capítulo 2, en impostos directos, a previsión de recadación é duns 50.000 euros. En canto a tasas e outros ingresos, o capítulo 3, son 648.340 a cantidade que se estima recadar. En transferencias correntes, que é o gordo dos ingresos, 2.821.500 euros, e en ingresos patrimoniais, 3.000 euros. O expediente conta cos informes favorables de intervención e de secretaría. Como xa dixen, ten os anexos da plantilla de persoal, os anexos de inversión, e tamén as bases de execución deste orzamento, digamos, as instruccións de como executalo. Por último, decir tamén que, por primeira vez, dende que eu lembre, polo menos, o capítulo 1 non pasou por mesa de negociación, por incomparecencia da parte sindical, a mesa convocada. Se convocou mesa para o 10 de agosto, os representantes sindicais solicitaron o cambio da mesma por atoparse de vacacións, se accedeu a ese cambio, se volveu a convocar para unha semana despois e no día da convocatoria nos comunicaron por escrito que non iban a comparecer a mesma. A ese escrito se lle deu a resposta pertinente e por iso non pasou nesta ocasión a mesa de negociación. E de momento deixámoslo aquí. Moi ben. Gracias, Lucía. Quenda de palabras. Partido Popular, Santi. Pon o cronómetro ao mesmo tempo que a min. Non, xa está. O meu xa... Joaquín, tan pronto che din a palabra, xa o activei. Comezamos? Non, pómolo a cero, veña. Arranca. Boa noite, é verdade que está co tempo limitado, pois paso que pasa, en vez de vir a debatir, pois percibimos outra cosa. Ben, estamos antes uns orzamentos, outra vez máis fora de plazo, un ano fora de plazo, tiñamos que estar falando ahora
xa dos orzamentos do 2021, estamos falando do 2020. As cousas que nos dá o goberno, que nos dá a alcaldesa, pois derivada da pandemia. Pero que estes orzamentos tiñan que estar en vigor 1 de xaneiro. E nós xa non dicimos xaneiro. Febreiro, perfectamente, podíamos estar neste punto. Por lo tanto, deixen de descargar responsabilidades ou ben nos técnicos, como fan algunhas veces, ou ben noutras administracións. Mira, a exposición que fixe a concelleira de área, me parece moi ben, cada un defende o punto como considera oportuno, pero aos veciños que nos interesa, a nós e aos veciños, polo menos que non suceda, é canto se vai gastar, investir en algúns casos, en educación, en servicios sociais, en cultura, en deporte, en comercio, emprego, limpeza, etc., etc., etc. No orzamento de ingresos, pois podemos estar hasta un certo punto pois de acordo, se un criterio de prudencia, se tuvo en conta a liquidación do último exercicio, hasta acertaron bastante ben o que é a recaudación do IBI. E por que digo que acertaron bastante ben? Gracias á xestión da alcaldesa. Digo grazas porque a alcaldesa foi quen de solicitar ao catastro a actualización do valor catastral, neste caso, nun 3%, o que vai a implicar que, en este exercicio, os que vivimos en Salceda, e temos a vivenda habitual en Salceda, e en máis inmóveis en Salceda, pois vamos a pagar de IBI un 3%. Este é o modeliño que firmou a alcaldesa. Non é este exactamente, pero é igual a este modeliño. Só que o que firmou a alcaldesa, pois non o temos, pese a pedilo por registro fai un mes. No resto das contas de ingreso, pois máis menos estamos de acordo, en unhas incluso a previsión de ingresos é a baixa, por lo tanto, como digo, máis menos estamos de acordo. Ora, non se foten as más, porque agora sí que imos a falar de cousas serias e moi graves. Orzamento de gastos, 5 millóns de euros, dos cuales, a 30 de xuño, hai consumidos, gastados, un 71%. Quer dicir, 3.567.000 euros xa están gastados a 30 de xuño. Eso hai que ter en conta as facturas que quedaron sin pagar desde o ano 2019 e algunhas que vendrán máis, que do momento nin a alcaldesa nin a concelleira nos poden dicir un importe total, por 1.640.000 euros. A todo isto hai que ter en conta o plan económico e financiero que aprobou o goberno con 250.000 euros. É dicir, xa a 1 de xaneiro temos trabado o orzamento con 38%, 1.890.000 euros. Área de educación, pois vemos que recortan ustedes do 2019, con respecto ao 2019, un 14%. Eso tendo en conta únicamente o que retiraron para o plan de axuste, para o plan económico e financiero, por 15.700 euros. Se temos en conta os 2 últimos anos, pois vemos que o recorte 29,5, ou sea, 66.000 euros. Servicios sociais, pois aquí a partida máis importante é o servicio de axuda ao fogar, con 400.000 euros, pois, tendo en conta as facturas que deixaron de pagar do 2019, que hai que aplicalas a este orzamento, pois só vamos a dispor, vamos ter cartos, para entenderlo de unha forma, por 129.000 euros. É dicir, máis ou menos, tendremos para pagar a empresa 3-4 meses como moito. Ou dito de outra forma, se deberá a empresa 280.000 euros polos servizos prestados desde maio a decembro deste ano. E leo aquí o que dicía o Partido Socialista non fai moito. No caso das partidas de servizos sociais, se justifiquen con informes dos técnicos, técnicas do servizo, que reflexen que sea suficiente o crédito para cubrir a necesidade vigente. Pois ese informe, cantos tanto solicitaban, pois non está encima da mesa, nin nos consta que o hayan pedido. En cultura, pois, vemos unha reducción dun 37%. E non estamos de acordo que se reduce en cultura, máis que nada por a festa dos Callos e a festa do Cristo, pois, por desgracia, non se pudo celebrar, ou non se vai a celebrar dos Callos neste caso, pola pandemia. Entonces, nós aí propomos reducir un 10%
que máis ou menos serían sobre 40.000 euros, e non un 37. Eso se chama coherencia. En deportes, reducen un 35%. Publicidade, propaganda e gastos protocolarios orzamentan, consignan 95.000 euros, dos cuales 18.000 euros para vídeos propagandísticos. 18.000 euros. E tamén me remito ao que decía o Partido Socialista, non fai moito. Vista a situación económica do Concello, que se reduzan o 75% as partidas de atención protocolarias e publicidade. Está recollido en acta, Bueno, pois eso dicían cando esas partidas máis ou menos eran por 45.000 euros. Pero que era son de 95. Un incremento dun 110%. O sea, antes se había que reducir con 45.000 e agora con 95, non. O sea, me parece a mí, ou nos parece, que había que ter un pouco máis dignidade política. Non se pode padricar ao mesmo tempo e dar trigo, señor Partido Socialista. Limpeza e aseo, na área de educación. Mire, o orzamento mínimo igual co 2019, 52.000 euros. Nin tueren en cuenta a situación actual, 52.000 euros. E resulta que a 30 de xunio xa temos números vermellos. A 30 de xunio, números vermellos. Aí está o avance de legislación que o acredita. Pero que a maiores, no plan económico e financiero que ustedes aprobaron, reducen esta partida en 10.000 euros. Pois aí teño o resultado. Menos 15.000 números medios. Anexo de subvención, pois exactamente o mismo que o 2019. Agora me pregunto, tanto o goberno que usa a palabra consenso, que moito lle gusta consensuar, cantas reunións tuveron as diversas asociacións deportivas, culturais, educativas, para consensuar as asignacións? Que criterios se seguiron a hora de asignar esas subvencións? É o mesmo que realicen 5, 10 actividades a que non realicen ninguna? Despois vemos outra curiosidade, por chamar de unha forma. CEC Altamira, máis ou menos 520 alumnos, subvención 1.200 euros. IES Pedras Rubias, máis ou menos 300 alumnos, algo menos da mitad, ou algo máis da mitad, 2.400 euros. O sea, o mundo ao revés. Anexo de investimentos, 2019-2020, exactamente igual. E vou dicir hasta os decimales, porque é exactamente igual. 313.835,38. 7 partidas que comprenden este anexo. Exactamente igual a las 7. A verdad que son uns cracks elaborando o orzamento, porque isto é clavado, ao decimal, clavado. O curioso que non vamos poder gastar os 313.000, porque hai que pagar as facturas do 2019 e hai que ter en conta que o reduciron no plan económico e financeiro. Por tanto, nos quedan 105.000. Recolle o informe de intervención que este anexo non está acorde á normativa, porque falta o detalle do proxecto. Falta saber a que obras se destina esas cantidades. O que dicía a alcaldesa no último pleno ordinario, imos a ser rigurosos e imos facer caso dos informes de intervención. Pois sabemos que lle fan caso os informes de intervención. Sabemos. Anexo, vou acabando xa, alcaldesa. Anexo de personal laboral e funcionario. Recolle un incremento, como ben diz a concelleira, pero, curioso, e aquí está o anexo, hai personal laboral que vai neste anexo e personal funcionario que non se lle recolle ese incremento. A pregunta é, a señora alcaldesa, como jefa de personal, ten algo persoal contra estes traballadores porque non se lle aplica este incremento? Porque na plantilla está, ustedes compróbenlo, e podrán ver que non se aplica ese incremento. Falan ustedes de igualdade. Está moi ben, e todos estamos de acordo en que se aplica a igualdade. Pero que este goberno non está aplicando a igualdade. Existe na plantilla persoal do mesmo grupo, pero distinto salario. Cobran máis homes que mulleres. Rematou o seu tempo. Comproben a plantilla e eu teño un minuto, a cabeza remato xa, un minuto, remato. Hoxe ten vostede cronómetro a que pasaron os 10 minutos. Sí, pois
ten razón. Non é así? Sí, pero lle pido un minuto máis, minuto e medio como moito, e remato. Sempre me cuestiono os tempos en outros plenos, hoxe que ten vostede o cronómetro a que se pasou do tempo. Sí, e sí, me de dá acordo. como eu lle dou ese Por minuto a eso máis. yo estou pedindo... Siga exactamente con ese minuto a máis. Muy bien. ¿Dónde está a relación de puesto de traballo? ¿Dónde está o convenio colectivo? Cantas reunións tuveron con representantes sindicales? A mesa de negociación, que antes falaba, 15 meses sin reunión e convoca unha para cando os representantes de persoal deste Concello está de vacacións. Eso sí que é ter control sobre os traballadores do noso Concello, que non sabemos nin cando están de vacacións. O Partido Socialista, tamén hai que dicir, donde decían que o conflito con os traballadores está plasmado no acordo que firmaron con o Movemento Salceda. Cando van a resolver? Cando sea usted alcaldesa, señora Verónica. Xa lle digo que non vai ser alcaldesa. Por lo tanto, sinto polos traballadores, pero botarán outros 3 anos máis sin convenio nin a RPT. Acabou o seu tempo. Acabo. Agradezo a alcaldesa que me deixara ese minuto e pico máis. Pero ainda non acabei realmente. Ten unha segunda quenda. Moi ben, moi ben. Agora é o turno de Verónica. Unha primeira quenda de 10 minutos. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Tamén boa tarde á veciñanza que nos sigue dende as súas casas. Eu tamén me quero sumar a noraboa a Lucía e a todo o Departamento de Intervención por traer os orzamentos hoxe aquí. Agradecer tanto o traballo dela, pois, sí, nun ano complexo, tal como decía a alcaldesa, complexo polo tema de pandemia tamén no seu eido persoal, pero sí, é verdade que temos neste equipo de goberno un compromiso de traer orzamentos cada ano, e iso é o que estamos facendo neste intre. Non vou entrar moito nas cantidades porque entendo que o fixo Lucía e que continuará a compañeira como responsable da área niso, pero sí destacar o incremento, como decía ela, do capítulo 1 de persoal, que representa o 33,36% do orzamento. Decir tamén que todos os gastos se adaptan aos importes tamén xa recoñecidos, que falaba o compañeiro Joaquín, que xa tiñamos uns recoñecementos extrajudiciais de crédito, a xaneiro xa tiñamos un gasto comprometido, etc. Pois os orzamentos tal como indica o informe de intervención se adaptaron tamén xa a eses recoñecementos. Recalcar tamén o que decía a compañeira Lucía, responsable da área, que é un orzamento realizado sobre todo tendo en conta o principio de prudencia, que creo que é importantísimo a hora de elaborar uns orzamentos. Decir tamén que está datado, o compañeiro do Partido Popular nos fala do plan económico financeiro, o propio informe de intervención tamén nos dice que está datado a ese plan económico financiero que temos aprobado dende o 15 de xuño para o ano 2020-2021. Ese plan económico financiero do que fala o compañeiro Joaquín, que parece que tanto molesta, é un plan económico que tanto o Partido Socialista na oposición como o Partido Popular na oposición naquel momento reclamábamos que se fixera. Tanto o Partido Socialista como o Movemento Salceda cumplimos con ese compromiso de leválo, co cal entendo que deberían miralo, vou utilizar a palabra con algo máis de cariño, porque se entende que eles mesmos, ou sea, o Partido Popular tamén o solicitou, e que é un dos signos de mellorar a parte financiera do Concello de Salceda. Se ven, non quería entrar nas cantidades e decir que este orzamento ten un superávit de 153.586,76 euros. Si non é un orzamento perfecto, o comentaba o Partido Popular, seguramente non é o mellor, pero dende logo é necesario e cumplimos o compromiso de traerlo cada ano. Esperamos, como decía a compañeira Lucía, que ir mellorando isto tamén.
hai que ter en conta o ano no que estamos. A parte do plan económico financiero, tamén estamos na senda da licitación, que era outro dos temas que nos aparecen no informe de intervención, e servicios como a limpieza, o SAF, os seguros, cursos de formación que xa foron licitados e demais. Estáse a traballar niso, volvo a decir, un ano moi complexo, no que non se pudo avanzar todo o que se quiso, pero donde logo está na vontade deste equipo de goberno, e eu podo afirmar que, sobre todo dentro da Consellería de Facenda, de facer as cousas nesta liña e seguir traballando así. En canto a un par de cousiñas que decía o Partido Popular, eu non vou a falar neste punto, temos o tempo limitado, non vou a falar neste punto nin do IBI, nin da educación, nin de todos eses recortes do que fala, pois é un pleno extenso e xa van eses puntos noutros apartados deste pleno, con lo cual non vou entrar aí. Sí, simplemente decir que é gracioso, sobre todo, que comence a falar de recortes xusto nas áreas que son competencia da Xunta de Galicia, non do Concello de Salceda. É de cando menos curioso. En canto aos anexos de subvención que solicitaba aquí o mesmo que o ano pasado, xusto nalgún dos seus comentarios pois falaba do ano no que estamos, que hai que adaptarse, e que en educación, por exemplo, non tiñamos o saldo necesario e demais. Decir que tamén pois este capítulo de subvencións pois pode servir para ir adaptándose ás necesidades dun ano tan peculiar como este, non? En canto ao tema dos traballadores, RPT, convenio colectivo, mesas de negociación... Xa consumiche 5 minutos, Verónica. Sí, eu remato xa, porque entendo que a concelleira de área está defendendo o tema. Simplemente rematar con que en canto a todo iso que falaba do personal, por suposto é un compromiso do equipo de goberno, estamos a traballar nelo. Simplemente decir que non é verdade que levamos 15 meses sin unha mesa de negociación, senón que xusto antes da pandemia, se non lembro mal, xaneiro, febreiro, non recordo agora a data, si hubo unha mesa de negociación, e polo demais eu non vou facer ningún tipo de comentario en relación ao conflito cos traballadores. Polo demais, nada, nesta intervención remato aquí. Gracias. Comezamos unha segunda quenda, Lucía, 5 minutiños. Vou eu, sí. Bueno, parece que o mantra da oposición é que todo está mal. Fágase, se non se fai, non se fai mal, se se fai, faise mal, faise tarde. Na última legislatura preguntou polos orzamentos en prácticamente todos os plenos a oposición. Levamos un ano e 2 meses de legislatura deste goberno e se trouxeron 2 orzamentos. Sí, xa lle dixen no inicio da miña exposición, e tamén o dixo a alcaldesa, que non foi coa antelación que quixéramos, pero está dentro do ano, o sea, un ano e 2 meses e 2 orzamentos. O sea, ao final vai ser sempre está mal, vai ser sempre está mal. Do IBI xa falaremos despois na moción e tamén de educación. Fala vostede de que a previsión de ingresos é correcta e que, sin embargo, o 70% do orzamento xa está consumido. Sabe iso que significa, verdade? Que os ingresos deste Concello son escasos po nivel de gasto que ten. E despois, en canto a rebaixas que vostede fai mención, non sei en base a que fai eses cálculos. Se a partida de investimentos era exactamente igual, a de educación tamén é exactamente igual. En base a que fai os cálculos? En base ao plan económico, supoño, non o orzamento. E... Sí, despois responde. Vale, si dá tempo. Terá os 5 minutos como teñen o resto. Está ben lanzalo así, pero... Vale. Como excusa está ben, Joaquín. Terás 5 minutos como todo o mundo. O que falaba do cadro de personal, si é posible que haya un erro na suma, na cifra, no cadro, pero, sin embargo, no orzamento de gastos sí que está recollido perfectamente a cuantía. Sí que o detectamos facendo un punteo por aí, que sí que había algún, creo que era máis de un, creo que había dous erros no que é no anexo da plantilla, pero sí está ben recollido no desglose
dos gastos. E despois, en canto o tema sindical, nada, vacacións de traballadores, pero digo eu que representantes sindicales seguirán sendo, ainda que estén de vacacións. E nada, pouco máis. Gracias, Lucía. Joaquín, ten os seus 5 minutos. Ten 5 minutos, igual que lle dou a cada un dos concelleiros e concelleiras. É unha pena que faga máis preguntas e non me pode contestar. Usted manda. Sigo ca exposición nosa. Mire, salarios, coste do goberno. Mire, 36% máis con respecto ao 2018. 259.000 euros nos costa este goberno. A gráfica, 27 euros viciño e ano. Mire os concellos que hai ao redor. Mire os concellos que hai ao redor. Nós o que propomos, entre outras cousas, así o propondremos cando se faga a reclamación do orzamento, medidas sensatas, coherentes e razonables. Mire, vamos a plantear a reducción de gastos en publicidade e propaganda de gastos protocolarios en 43.000 euros. Ainda quedarían 52, suficiente. Vamos a plantear que o goberno reduza o coste en 90.000 euros, incluída a súa social, o que pasaríamos de 27,54 a 18 euros viciño e ano, incluso maior cos concellos da contorna. Pediremos a reducción, como xa comentamos antes, de 40.000 euros en festexos, como é o Cristo e a Festa dos Callos, que non se van celebrar, ou queremos que non se van celebrar. 40.000 euros. En gastos jurídicos, 20.000 euros. Gastos, basicamente, en conflitos co personal deste concello. Penoso. 20.000 euros vamos a pedir de reducción aí. Total, 193.000 euros. E a onde vamos a destinar estes importes? Pois a partidas deficitarias, como acabamos de dicir. E, sobre todo, tendo en conta a situación actual, que ustedes eso non toman nada en conta. E a prova esta que acabo de dicir, por exemplo, en limpeza, en educación. Destinarémoslo a servicios sociais, o servicio de axuda fogar, limpeza da área de educación, que é moi necesaria. E se usted ten un avance de educación, como temos todos, vou ver perfectamente. Axudas a PEMES, a pequenas e medianas empresas e autónomos, que son, en definitiva, os que generan oportunidade de posto de traballo. Vou a contestar, isto en definitiva sería a nosa oposición, o motivo da nosa oposición a estes orzamentos, sobre todo os orzamentos de gastos. Quedanlle 2 minutos, pode contestarlle a Lucía. A ver se me dá tempo a contestar a todo. Lucía. E a Verónica non? A quen queira, pero ten unha pregunta pendente. Bueno, se a usted quere que empece policía, empece policía. Mire, usted sabe perfectamente, como sabemos todos, que a entrada en vigor deste orzamento é 1 de xaneiro de 2020. Creo que sabe a fecha que estamos. Este orzamento se había que empezar a elaboralos en outubro, como moito, de 2019. E xa lle dixemos naquela. Cando quería aprobar os orzamentos? No 2021 ou 2020? Porque a exposición pública entre unha cousa e outra, hasta outubro, noviembre, non vai estar en vigor. Para 2 meses se levaron os teus orzamentos. Aquí non me deu tempo para recoller ingresos escasos con respecto a gastos. Non sei a que se refere. En educación, pois é máis que evidente que esta partida é deficitaria. 5.900 euros, lle dixen antes. En limpieza en educación, na área de educación. Aí ten este o avance da... Non sei onde puxen aquí. €5.700, para ser máis exactos. E o ten usted no avance, como temos nós. Pero que a maiores, no plan económico e financiero, quitaron 10.000 euros. Estamos de acordo, non? Pois, se parten ustedes dunha posición inicial de 52.000 euros, recortan 10.000 euros, minoran 10.000 euros esa pedida, quedan 42, e resulta que a 30 de xunio, se estamos en un vermellos, pois xa me este non lle parece
unha área importante que hai que cubrir. Mire, só co que quiten en publicidade con 3.000 euros xa lle faría moitísimo. E xa non digo nada do resto, o do coste salarial, xa non digo nada de ustedes, non do personal, de ustedes. A ver se me tempo, señora alcaldesa, a contestarlle a Verónica. Quédalle medio minutiño. Canto me dá? Quédalle medio minuto para os 5. Bueno. O anexo personal. Son máis de 2 persoas, tanto laboral como funcionario, que non se está aplicando o incremento do salario. Son máis de 2, revise ben, xa lle vamos dito varias veces, revisen ben a documentación que traen ao pleno, porque usted parece que sacan a documentación do forno, traen ao pleno sin revisar ni nada. Son máis de 2, que non é un solo. O tema sindical, para usted non é importante. Para usted non é importante. Non sei se foi Verónica que dice, en 15 meses, unha reunión. Me imagino que sería a que tuveran que facer para cumplir a normativa para a elaboración dos orzamentos de 2019. Me imagino. Porque para resolver o tema do RPT e do convenio colectivo, no. Joaquín, respete cando fale. Gracias. Gracias. Verónica, 5 minutiños. Ainda teño 2 minutos máis, Aldesa. Ten si tuvera alusións. Eu non as escoitei. No. Aquí o pon o ron o pon, Por alusións? Unha derradeira quenda de 2 minutos. No, de alusión non dice nada. Non. Prevíndose unha derradeira quenda de 2 minutos. Eu digo que o que pon o ron. E eu leo yo que teño anotado. Non vamos a entrar en discusión por iso que está o artigo 40, punto G. Está secretaria aquí para axudarnos e puntualizar, Joaquín. Non vamos a discutir por iso. Pois este é un documento público, non sei. Orzamento de 10 minutos, 5 minutos na segunda e 3 minutos unha quenda final para a alcaldesa e 3 por alusións. Pois eu lle pido, se a instrucción da señora secretaria, lle pido a señora secretaria que nos lee o apartado, o artigo 40, apartado G. O pon claramente. Imos ver. Apartado G. Nos debates sobre o orzamento municipal e ordenanzas fiscais, o conta xeral e o plan xeral de ordenación municipal, así como no resto daqueles asuntos de especial relevancia ou transcendencia municipal, apreciada pola Xunta de Portavoces, os tempos de intervención incrementaránse a 10 minutos para quen promove a proposta e na primeira quenda de intervencións e a 5 na segunda quenda, prevíndose unha derradeira quenda de 2 minutos para rematar as intervencións dos grupos. Pois ten 2 minutos máis cando remate Verónica. 2 minutos máis que terán todos os que defendestes o punto. Verónica, adiante. Bueno, está claro que a estrategia do Partido Popular é a mesma que está seguindo no Estado español, igual, é desprestixiar o traballo do goberno. Por favor, a compañeira Verónica respetou a vosa quenda. A compañeira Verónica respetou a vosa quenda. Sí, Verónica. Me refería que ao final pois é a mesma forma de traballar, teñen como referente a oposición de Casado no Estado español e teñen a mesma forma de traballar, desprestixiar a acción de goberno sistemáticamente. Xa sei que a vostede non lle guste que este equipo de traballo formado por Movemento Salceda e Partido Socialista traballe, pero faino. Aínda que non lle guste, podo decirlle, por exemplo, nun ano como o que estamos, moi difícil de xestionar, porque vostede me fala do último ano, se 15 meses sin mesa de negociación, hubo mesa de negociación por os orzamentos anteriores que foron en novembro, hubo mesa de negociación en xaneiro ou en febreiro, hubo 2, é verdad que pudo haber máis, de feito pudo haber unha terceira e non se asistiu, non? Eu non me deixa de parecer importante a acción sindical, ni moito menos. Eu o que dixe é que non me vou a pronunciar sobre o conflito do personal. Lle guste a vostede ou non. En canto a cousas, pois sí, traballamos, porque, mire, neste último ano, lle guste ou non, levamos orzamentos todos os anos, levouse a conta xeral, aprobouse un regulamento de ordenación municipal, de organización municipal, aprobouse un regulamento de honoríficos, levamos aquí a aprobación definitiva dun regulamento de participación veciñal, temos sobre a mesa para hoxe tamén a ordenanza de terrazas, temos un programa integral de emprego financiado pola Xunta de Galicia que se está xestionando neste último ano, etcétera, etcétera, etcétera. Non estamos nin inactivos, por suposto cometemos erros, é verdade,
e os asumimos como cometería calquer persona ou calquer grupo que este no goberno, pero dende logo estamos traballando e creo que xa está ben de seguir sistemáticamente intentando tachar os erros, intentando decir que non traballamos, intentando decir que todo se fai mal, porque non é verdade. En canto a unha cousiña que vostede dixo na súa intervención anterior e que non lle din resposta, por exemplo, a diferencia entre o IES da subvención nominativa do IES e do CEP Altamira, no IES hai un importe maior porque non se fan investimentos ali, cando no CEP temos un importe de colaboración, de gastos de mantenimento, limpeza e demais moi superior, e por iso se mantivo esas cantidades. En canto a reunións, me están acordando cousas das que vostede dixo coas asociacións deportivas e demais para establecer estas cantidades. Eu podo asegurar que o Concelleiro de Deportes, igual que os concelleiros de Cultura e de outras áreas, témonos reunido con todas as asociacións un montón de veces, non unha. É verdade que tivemos un ano moi complexo, porque incluso non nos podíamos reunir. Vostede fala de moitas reunións, cando tivemos moitas dificultades e todos o sabemos, pero esas reunións non deixaron de facerse. Teño constancia, se non me equivoco, que o Concelleiro de Deportes ainda estuvo nunha reunión onte, tanto a alcaldesa como eu, Concelleiro de Cultura, a compañeira Gela, estuvemos noutra reunión veciñal onte á tarde, e esa é a nosa forma de traballar. Lle guste ou non, este equipo de goberno vai a seguir traballando, vamos a seguir traendo orzamentos, e volvo a repetir, gracias a Lucía e a todo o departamento por traer estes orzamentos aquí hoxe. Sí, Lucía, 2 minutiños. Vale, a última. Eu son breve, que son bastante sintética e suelo aclarar bastante ben. Vostede falou de reducción das partidas. Despois, entón, me dixo que era deficitaria. Iso é outra cousa, pero reducción, que lle gusta decir cousas que non son de todo certas. Joaquín, non interrumpa. Non interrumpa. Dalle unha voltiña para que pareza, dalle unha voltiña para leválo ao seu terreno, pero non se... Non interrumpa. A partida non se reduciu respecto do orzamento do ano anterior. Se agora quere dicir que é deficitaria ou que está reducida no plan económico, sí, pero respecto do orzamento anterior non se reduciu. Nin a de benestar, nin a de educación, nin a de deportes, nin a de cultura. Iso en canto ao da reducción de partidas. E despois o tema sindical, que me... Tiñas por aquí apuntadas: educación, servicios sociais, deportes e cultura. Que foi as que estuvo dicindo. Non diga que non me parece serio o da mesa sindical. Non o volvo a decir. Me parece moi serio. Non, eu nunca dixen que non fose serio. Me parece moi serio. Non me interrumpa. E ademais de moi serio, me parece moi grave. E non, a última mesa que se convocou non foi a obligatoria polos orzamentos. Foi unha potestativa deste goberno para concederlle aos traballadores media hora de reducción da súa xornada cada día e o complemento de IT ao 100% ao personal laboral que non o tiña. Joaquín, 2 minutos. E agora non me pida... Joaquín, nas 3 quendas me leva pedido tempo a máis. Levolle dado 1 minuto na primeira, 1 minuto e medio na segunda e agora ten 2 como resto de compañeiros e compañeiras para pechar. Adiante. Área de Educación, señora concelleira. 2019, 183.000 euros. 2020, 182.000 euros. E iso ten que minoralle o que lle quitou o plan económico e financeiro. 25.700 euros. E iso ten que minoralle as facturas sin pagar do ano 2019. 107.000 euros. Faga usted a conta a ver canto nos queda para este ano. Limpeza, 52.000 euros, igual 19 que 20. Limpeza na área de educación, 22.700. 52.000 euros. Reduciron 10.000 euros do plan económico e financeiro, non? 42.000 euros. Se usted ve o avance da liquidación, hai números vermellos ou non? Hai números vermellos ou non? 5.700 euros. Se é eso, que aí no avance non está aplicado o plan económico e financeiro,
pois temos números vermellos en 15.000 euros. E non decimos, nós, o ten usted na liquidación. Por lo tanto, non diga que non reduciron. A axuda ao fogar, 400.000 euros, igual 19 que 20. Dos cuales hubo que pagar facturas do 2019 que as tiñan sin pagar por 270. O sea, números redondos, antes dicen 129.500, números redondos 130. Nos quedan disponibles 130 para o exercicio 2020. E eso nos dá para 3 meses ou 4. 3 meses ou 4 para sendo xa generosos. A ver como se lle paga a partir de maio en diante. Usted me dirá. Ora, se ese non é de reducir, pois que veña outro e que me explique. Verónica, orzamentos. Falou de todo menos orzamentos. De Casado, do Partido a nivel central. Eu como veciño, non só como representante do Partido Popular, senón como veciño de Sociedade, me interesa saber o que ustedes gastan ou teñen previsto gastar nos servicios que se presta aos nosos veciños. A que ven agora Casado, nin o Partido Popular, estrategia, non sei que é eso. Acabou o seu tempo. A mí eso me fala usted en chino. Joaquín, acabou o seu tempo. É unha pena que non me dé un minuto máis. Un minuto, só le pido un minuto. É que me falta para contestar a Verónica. Acabou o seu tempo e eu vou aproveitar os meus 3 minutos que me permite o regulamento para pechar. 3 minutos tamén, Antón. Faltaba a Verónica por os 2 minutos e eu utilizarei os meus 3 minutos para pechar. E con isto procederemos á votación. Verónica. É que este é, ao final, un debate sin sentido, alcaldesa. Porque se non se pode contestar o que dicen ustedes, pois, se non interesa que os veciños se enteren, bueno, pues vale, mal vamos, pero bueno. Para quen esta alcaldesa se permite anunciarvos o tempo que levades consumido para que reguledes ou administredes o vosso tempo conforme consideredes mellor. Se vos dedicarades a contestar as preguntas no lugar de facer demagoxia con algúns dos puntos, probablemente vos sobraría o tempo. 2 minutos, Verónica. Bueno, eu sí falei de orzamentos e tamén falei de que hai unha concelleira de área que os está defendendo perfectamente e como vostedes, o Partido Popular sempre me dice que nós sumamos a súa intervención, a intervención da portavoz socialista no mismo tema e demais, pois fixen alusión ao que vostede había feito que decir que sempre estamos facendo todo o traballo mal. Eu fixenlle, contesteille, utilicei os meus minutos para darlle resposta ás súas declaracións e a súa exposición que fixo. A parte delas, a outra, deulle a Lucía, que é a concelleira responsable. E me sigo a sumar... Non interrumpa sistemáticamente. Eu utilizo os meus 2 minutos, aínda que sexa interrumpida polo Partido Popular, dame igual. Eu utilizo os meus 2 minutos, non teño moito máis que engadir, creo que Lucía xa comentou todo o necesario e os orzamentos están totalmente completos, ten vostede memoria, ingresos, gastos e demais, e pode seguir mirando se quere. E informes que sí que nos esquecemos que é moi importante, ten informes favorables, cumplen tanto o objetivo de estabilidade orzamentaria como sostenibilidade financiera e regra de gastos e os informes totalmente favorables de intervención, que é un tema moi importante. No papel, e según o servicio técnico que ten que fiscalizar os orzamentos do Concello, Santi. Gracias. Santi, se queres a palabra, tes que pedila. Eu aproveitarei, como vos decía antes, os meus 3 minutos para pechar este punto antes da votación. Solo para puntualizar, o punto foi perfectamente defendido pola concelleira de Facenda e por Verónica. E sí, son rigurosa. Me equivoco moitísimas veces e seguramente me equivocarei moitísimas máis, pero sí, me gusta ser rigurosa e, sobre todo, non me gusta que falten a verdade. Decía vostede en todo o pupurri de cousas que sacou, porque a verdade é que vanse a falar en toda a sesión plenaria de algún dos puntos dos que falou, igual ten medo a que a veciñanza non nos siga, pero estou segura de que a veciñanza lle interesa do que aquí se fala, entón supoño que intentaría, de algún xeito, expor todo o que aquí se vai falar por se a veciñanza nos abandona, pero non se preocupe que haberá tempo para falar de cousas tan importantes como educación e sanidade, que lle recordo que son competencia da Xunta.
É un tema que ten que dar moi clariño. E, como decía, como non me gusta que falten a verdade, demostren vostedes que pediron por rexistro calquer documento e que esta alcaldesa non autorizou a súa visión por parte... Non, non é así. Todas as peticións que vostedes realizaron foron asinadas por esta alcaldesa en tempo e forma para que vostedes tuveran a documentación. Repito, díxenlles xa en 2 sesións plenarias, e ademais fun eu que lles propuxen que volveran a meter por rexistro toda aquela documentación que non lles chegara porque hubo un traslado de unha alcaldía a outra alcaldía e probablemente esas peticións foran anteriores, eu asino todo. Non me gusta que se falte a verdade, demóstreno. O tema do IES Altamira, porque a verdade fixe unha mescolanza terrible e demostra pouco coñecemento. Aclaroullo Verónica, os investimentos fanse no Altamira e o IES evidentemente ten unha subvención máis elevada, ademais que temos escrito unha persoa, un conserxe no Altamira. Para a súa información, xa lle adianto que próximamente traeremos a RPT a pleno. E, por certo, a última mesa de negociación celebrouse o 30 do 1 do 2020 exactamente. Logo, todos sabemos o que aconteceu. COVID, 2 meses de confinamento, algunhas e algúns seguimos traballando, outros non. As prioridades cambiaron e, evidentemente, non se puido celebrar outra mesa de negociación. E tamén lle recordo, para que vexa que a nós si nos importa os temas sindicais, foi unha mesa de negociación moi importante na que se mostrou, ademais, a intención negociadora deste equipo de goberno, onde se aprobaron o 100% da incapacidade temporal, a reducción de 37 horas a 35 no cómputo da xornada anual e actualizáronse os salarios o 0,25 dende outubro. Dicir tamén que pasaron 12 meses, non 15. Sei perfectamente, recordo con moita alegría o día que por fin fun investida alcaldesa e foi exactamente o 15 de xuño de 2019. Pouco máis. Sí, unha aclaración máis. Xa comentou Verónica. Exactamente 53 reunións con colectivos culturais, deportistas, asociacións veciñais e fíxense vostedes nun ano do máis complexo. E teño as contadas, porque é unha pregunta tan recurrente súa, pero demostramos con números, con reunións, co que sabe a veciñanza, que mantemos reunións permanentes con eles. E repito, nun ano no que estivemos 2 meses confinados e nos que as reunións foron moi complexas. Recordarlle o máis importante, porque se vai a dar ao longo deste pleno, educación e sanidade non son competencia dos concellos. Ben, procedemos. Lectura da proposta. Pola alusión, alcaldesa, quería un minuto, simplemente por alusións, dixo usted que faltamos a verdad, e quería demostrarlle que non estamos faltando a verdad. Usted acaba de dicir que faltamos a verdad. Lectura da proposta. E eso non é certo. Entón, lle pido que, pola alusións, que nos dé un minuto, e eu lle explico que non faltamos a verdad. Sí, eu respeto, pero tamén dice o reglamento que pola alusións podemos pedir a palabra. Usted acaba de dicir que faltamos a verdad, alcaldesa. E aquí hai un documento que acredita que non faltamos a verdad. Proposta de aprobación inicial. Formado o orzamento xeral deste Concello correspondente ao exercicio económico 2020, así como as bases de execución e o plantel de personal comprensivo de todos os postos de traballo, de conformidade co disposto nos artigos 168 e 169 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo e o artigo 18 do Real Decreto 500/1990 de 20 de abril, polo que se desenvolve o capítulo 1 do título 20 da Lei 39/1988, visto o informe de Secretaría número 2020-0025 de data de agosto sobre a legislación aplicable o procedimento a seguir, visto e coñecido o contido do informe de intervención municipal 2020-0133 de data de agosto, vista a competencia plenaria para aprobación dos orzamentos municipais, segundo exposto no artigo 22.2 da Lei 7/1985 de 2 de abril reguladora das bases de régimen local, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro,
aprobar inicialmente o Orzamento Xeral deste Concello para o exercicio económico 2020 xunto coas súas bases de execución e cuxo resumo por capítulos é o seguinte. Aparece nesta proposta o cadro de orzamentos de ingresos e o cadro de orzamentos de gastos. Segundo, aprobar inicialmente o cadro de personal comprensivo de todos os postos de traballo reservados a funcionarios, persoal laboral e persoal eventual. Terceiro, expor ao público o Orzamento Xeral, as bases de execución e plantel persoal aprobados por prazo de 15 días mediante anuncios no boletín oficial da provincia e taboleiro de anuncios do Concello a efectos de presentación de reclamacións polos interesados. Cuarto, considerar elevados e definitivos estes acordos no caso de que non se presente ningunha reclamación. Votos a favor desta proposta? Abstencións? Votos en contra? Sae adiante esta proposta de aprobación dos orzamentos 2020 cos votos a favor de Movemento Salceda e Partido Socialista. Seguimos adiante. Punto 3. Expediente 772/2020, aprobación inicial da Ordenanza Municipal Reguladora de Instalacións de Terrazas e Espazos de Uso Público. Vai defendelo a compañeira Verónica, concelleira de Comercio. Bueno, 5 minutos. Traemos hoxe aquí a ordenanza reguladora de instalación de terrazas en espazos de uso público. Consideramos que é necesario, tanto eu como concelleira como o resto do equipo de goberno, a aprobación desta ordenanza para que todos os establecementos de hostelería de Salceda poidan desempeñar a súa actividade de xeito que haxa conciliación entre o desenvolvemento desa actividade como os dereitos da cidadanía e do interese público. É verdade que é unha ordenanza bastante amplia. Estamos hoxe aquí no punto da aprobación inicial. Despois deste paso esperase durante 30 días hábiles para reclamacións e suxestións. Durante este ano que levo como concelleira de Comercio e Hostelería, teño que decir que contactei esta ordenanza, nace un pouco de todo o contacto que tuve tanto coas dúas asociacións de comerciantes que hai en Salceda, que tamén teñen hosteleiros como socios, ademais do contacto habitual con toda a hostelería, tanto os locales de restauración como cafetería, como os locales de ocio nocturno, pois contacto ademais que se tuvo que ver intensificado por mor da pandemia e ter que a información directa darlle dende esta concellería a todos os locais. Por suposto, neses 30 días se lle pasará tamén a toda a hostelería para que poidan alegar, ou igual que se fará pública para toda a veciñanza. Facendo un recorrido rápido porque teño pouco tempo, esta ordenanza consta de 4 títulos con 48 artigos, máis unha disposición adicional, unha transitoria, unha disposición derogatoria e unha disposición final. Teño que decir, antes de nada, que na comisión informativa tiñábamos no título 2, no capítulo 1, que ao transcribirla nos faltou meter a Festa dos Callos, acordamos na comisión informativa metela, e tamén hai un erro que son 4 títulos, e aquí na transición pasou do 3 ao 5, que me gustaría que quedase reflexado simplemente porque, bueno, é un error de transcripción. En lugar do título 3 que pon réxime xurídico, pon título 4 e acabamos no 5, nos saltamos un ao facer a recopilación de toda a ordenanza. Nesta ordenanza, pois, tratase ademais do preámbulo no que poñemos en consideración as necesidades de traela a pleno e da necesidade que ten a veciñanza de Salceda e tantos locales tamén de hostelería de ter unha ordenanza. Falamos da compatibilidade entre o uso público e a promoción de espacios públicos mediante a instalación destas terrazas. Falamos dos beneficiarios, de como se otorgan as licencias para estas terrazas, das condicións de instalacións que deben ter para que sexan homoxénea e haya límites, e haya licencias e unha ordenanza para que seguir o cumplimento das normas. Fálase tamén de que tipo de terrazas non se autorizarán
falase tanto da superficie como a preferencia, sempre é algo moi importante que temos que ter en conta que a preferencia sempre vai a ser o interese social, o interese xeral, e están moi reguladas tanto a ocupación de zonas peonís como a preferencia peonil e os prazos e os espacios, como non pode ser doutro xeito. Falamos dos tipos de terrazas que pode haber e do mobiliario que tamén se instalan nelas, o número de mesas, dos horarios de apertura de peche, de cando poden ser ampliados eses horarios e como se tramita todo o réxime da autorización administrativa e todo o réxime xurídico, cales son os requisitos, cal é a autorización da documentación asunta que é bastante amplia. Quedache medio minuto. O que queremos basicamente, e xa remato, a través desta ordenanza, regular toda a instalación de terrazas que sexa a través de licencias, a través da regulación de número de mesas, de espacios, de publicidade, horarios e demais. Basicamente, remato, para convivir e resolver tamén algúns conflitos que temos entre a veciñanza e locales de ocio e decir simplemente que o informe de Secretaría indica que a ordenanza se adecúa á normativa e comentar simplemente 3 segundos que non se, a pesar de que se levaba traballando dende o ano pasado nesta ordenanza, pois non a trouxemos a pleno por unha orden que está a exposición da Xunta de Galicia que modificará o que son, ou se pretende modificar o que son as licencias de espectáculos públicos e locais e demais. Estábamos esperando, visto que leva dende outubro do ano pasado en exposición e non se fai a aprobación, pois témoslo aquí a pleno que adaptaremos no momento en que se aprobe a lei de Galicia, se chega a facerse. Moi ben. Ana Cristina, adiante. Moi boas noites a todos, especialmente os veciños que agora empezan a seguirnos a través das canles de internet e a nova normalidade a que nos temos que acostumar todos e cada un de nós. A presente ordenanza que traen hoxe, a Ordenanza Municipal Reguladora da instalación de terrazas en espazos de uso público, que vemos a aprobar ou non neste pleno. Consideramos que é correcto que se intente regular e que se garanta a correcta convivencia dos intereses públicos e que se intente adaptar especialmente á realidade e aos novos tempos que vivimos. Nesta ordenanza, o noso grupo presenta unha disyuntiva, unha a favor e outra en contra, que agora explicaremos. Especialmente a incógnita principal que temos desde o Grupo Popular é se previamente se reuniron e sentaron seriamente cos hosteleiros do noso concello e, sobre todo, se consensuaron moitas das medidas que hoxe pretenden aprobar neste pleno, como o horario de peche das terrazas que lle afecta aos hosteleiros directamente. Por suposto, o noso grupo, como dixen, está a favor de que se regule o funcionamento dos distintos organismos e establecementos de xeito que se concilien os dereitos que asisten á cidadanía co interese público, como ben dixo a compañeira Verónica, pero obviamente, e reitero, sempre consensuado ca cidadanía, neste caso, cos hosteleiros aos que se lle pretende implantar unha nova terraza e unha nova ordenanza e regulación, neste caso, de terrazas en espazos de uso público. Esta ordenanza, como dixo a compañeira, dividida en 4 títulos que se distinguen en disposicións xerais, condicións de instalación, réxime xurídico e réxime de inspección e procedamentos anterior, sancionador. Presentamos opinións favorables, pero tamén diversas discrepancias entre os títulos. En primeiro lugar, porque pode afectar considerablemente, como dixen, os hosteleiros do noso concello. En segundo lugar, pola viabilidade das terrazas xa instaladas a cumprir cada un dos puntos de dita ordenanza que se pretende rexir no concello de Salceda. Concordamos en unha obviedade e consideramos que o damos por feito cos establecementos, tal como establece o artigo
2, deben contar con correspondentes licencias para exercer a súa actividade, ao igual que, como reflexa o artigo 4 desta ordenanza, que a instalación non soporá un obstáculo para o tránsito peonil, a accesibilidade urbana, nin poderá prexudicar tampouco a seguridade ou o tráfico rodado. Sin embargo, cando vamos avanzando na lectura desta ordenanza, encontrámonos co artigo 8 e encontramos horario de peche das terrazas de bares e restaurantes que se pretende instaurar no Concello de Salceda, que é o seguinte: de luns a xoves peche ás 23 horas, de venres a domingos e véspera de festivo ata as 12 horas, e aumenta unha hora no período de 1 de xuño ao 30 de setembro, sendo o horario de peche de luns a venres ás 12 horas e de venres a domingo e vésperas de festivos ata 1 horas, contemplando, evidentemente, como dixeches, as festas que podería ampliarse este horario. Aquí aparece a nosa gran incógnita, si desde o equipo de goberno, como dixen, Movemento Salceda e Partido Socialista, sentastesvos a consensuar, e reitero a palabra consensuar, este horario de peche para as terrazas e bares de Salceda, ou decidistes vos pola vosa conta que esta franxa horaria é a necesaria para un concello como o noso, onde a hostelería e a restauración é unha baza fundamental do emprego salcedense. É importante remarcar que esta ordenanza non está regulada simplemente para aplicarse neste momento, coa vista posta no COVID, senón que é unha ordenanza que se aproba para instaurarse tempo indefinido en Salceda. Por iso, esta é a primeira cuestión que queremos que nos expliquen, o horario de peche, se foi consensuado ou non cos hosteleiros, xa que isto viralle reflectido e lles poderá afectar directamente. Seguimos avanzando no regulamento e atopámonos cos artigos 13 e 14 que corresponden á instalación... Medio minuto, Ana Cristina. Que? Contas con medio minuto. Vale. Instalación e ocupación das terrazas, referidevos que cando unha terraza ocupe a beira rúa, establecedes que debe garantir un itinerario peonil libre mínimo de 1,8 metros. E aquí está outra incógnita, se vos destes unha volta polas diferentes terrazas de Salceda e vistes si a maior parte das terrazas cumplen. Nos hoxe, cando viñamos para aquí, comprobamos que algunhas das terrazas non cumpren este espacio mínimo de 1,8 metros, polo tanto, cumprir este reglamento que pretendendes instaurar podría levar ao peche de terrazas de diferentes locais de hostelería en Salceda. Por suposto, concordamos no artigo 31 nas medidas correctoras e revogación por molestias de ruído. É fundamental facilitar a convivencia dos salcedenses, polo que no caso no que se presenten reiteradas queixas ou reclamacións por molestias é preciso correxir certos hábitos. Eu son plenamente consciente disto, xa que vivín a maior parte da miña vida na Praza do Concello, sei cales son as necesidades dos veciños no tema de ruídos de terrazas. Chegados ao artigo 33... Levas consumido 6 minutos, estou sendo moi benevolente contigo. Pois acabo xa co artigo 33. En canto a taxas, no que nos gustaría deternos máis, que me deterei na segunda tanda. Gracias. Antes de pasar a segunda quenda e a quenda de Alex, a primeira. Sí, hola, boas noites a todos, compañeiros de equipo, membros da corporación e veciñanza en xeral de Salceda que nos está seguindo dende as redes. Bueno, tenemos neste punto a proposta de aprobación inicial da ordenanza reguladora das terrazas. Bueno, unha ordenanza que a verdade que é extensa, sei que levou bastante traballo liderado pola compañera Verónica para facelo, e unha ordenanza que, bueno, ven un pouco a regular o que se estaba, digamos que o que se estaba facendo, non? Ata agora as terrazas estaban reguladas mediante a ordenanza fiscal e mediante a bandos, e, bueno, vense un pouco a reflectir. Bueno, creo que se adapta bastante ben a realidade do pobo, a realidade de Salceda. E, bueno, e aparte, bueno, incluso incluímos aspectos como que, bueno, que digamos que xa se viña facendo moitas veces, que ampliar mesas, e agora queremos deixalo claro e queremos darlle legalidade a esa ampliación de mesas, pois permitindo que os hosteleiros podan facelo de maneira legal. Bueno, pouco máis que dicir, non? Simplemente defender
a proposta e, bueno, que é unha proposta inicial, non? Isto ahora, evidentemente, estará exposto ao público, haberá 30 días para presentar alegacións e, bueno, que as alegacións se recollerán e se estudiarán todas sin ningún tipo de problemas. E nada máis, simplemente iso, que, bueno, que aparte conta con todos os informes favorables e iso, e unha aprobación inicial. Verónica, 3 minutiños. Ben, voume centrar solo polo tempo que teño nas cuestións que me plantexa a compañeira Ana Cristina, que son sobre todo consenso e horario. Básicamente, se me queda algo atrás, despois respondoche na seguinte. Como che decía antes, hai unha orde, unha lei da Xunta en exposición que non será aprobado, na que xa vai a facer que todos os locais teñan 2 anos para adaptarse ás novas licencias e ás novas, bueno, a nova lei de regulamento de licencias que se van a unificar solo en 4 tipos de licencias distintas. Ahora mesmo en Salceda temos unha variedade de licencias locais que se dedican ao mismo con licencias totalmente distintas que, por suposto, de alguna maneira iso hai que ordenar. Só vai a facer tamén a lei da Xunta e nós o que queremos é apoiar con a ordenanza destas terrazas. Eu non considero restrictiva para os hosteleiros esta ordenanza, considero que sí regula, pero que non é restrictiva. Ademais, decirlle un par de cousiñas máis. Non me reunín co consenso cos 53 locais de hostelería que hai en Salceda. Non me reunín, pero iso non significa que non haya falado con eles. Podo vos asegurar que durante toda esta pandemia e incluso antes, aparte de recibir escritos desta concelleira con toda a información posible sobre a pandemia, falei telefónicamente cos 53 responsables dos 53 locais que hai en Salceda. E non é unha nova ordenanza que poida afectarlle aos hosteleiros. Non tiñamos ordenanza, e isto que fai é regular o que xa temos. De feito, Salceda xa ten este horario de inicio da actividade, ou este horario de peche da actividade, que son de lunes a xoves ás 11 horas en inverno, resumindo, ás 12 de viernes a domingo. E despois no verán hasta unha, bueno, ás 12 e a unha respectivamente. Ese horario só están facendo a través de bando e a través da comunicación deste equipo de goberno e desta concelleira con eles, con lo cual se falou con todos. Por suposto, está este período de 30 días, os que se lle vai a pasar, os que nos vamos a reunir e os que vamos a aceptar alegacións. Por suposto, eu como concelleira de participación veciñal as vou atender. Dende logo, é unha das premisas ou permisa deste goberno, non? A participación veciñal. E decir que se está levando xa a cabo, realmente. Isto non é unha nova ordenanza no Concello de Salceda. En Salceda non temos unha ordenanza de terrazas. Esta é a primeira ordenanza de terrazas que se vai a aprobar. Hai unha ordenanza fiscal que, como me dices que ibas a falar de tasas despois, pois espero a responderche na seguinte intervención. Non sei se me quedou algo atrás, se non me recordas agora, Ana Cristina. Esta era a segunda quenda de 3 minutos. Xa era a segunda. Ana Cristina. Vale, perfecto. Como dixen anteriormente, voume deter no artigo 33, que é o de taxas. Creo que todos somos conscientes de que na situación actual os locais de ocio nocturno de Salceda e en xeral do resto de España están pechados, non sabemos cando poderán reabrir, pero que si sabemos o que os hosteleiros que traballan neste sector veránse moi afectados nos próximos meses. Por iso, desde o noso grupo consideramos urxente, prioritario e fundamental que se traballen en modificacións fiscais, por exemplo, para eximir o pago de taxas municipais asociados coa actividade económica durante o período onde se teñen obriga de permanecer pechados e sen actividade, como exención ou suspensión da taxa de terrazas para estes locais ou mesmo de taxa de lixo. Isto sí que nos parece prioritario neste momento, máis que regular unha nova ordenanza, neste caso a primeira de terrazas. Como dixo o compañeiro Alex, que agora van facer de forma legal,
antes as mesas que se poñían facíanse de forma ilegal e vos eredes conscientes ou como é. Outra, remítome as palabras que dixo o compañeiro de Movemento Salceda, el o dixo así, supoño que estará recollido en acta. Sobre a hora que se establece a través de bando, creo que todos somos conscientes que un xoves ás 11 horas non pechan as terrazas, non hai máis que escuitar desde aquí o ruído que provén de fora. En canto a, como dixeches, Verónica, que telefónicamente falaches cos encargados das 53 establecementos de hostelería, non sei que che dixeron os encargados destes establecementos, tanto do horario como aqueles establecementos cuxas terrazas ocupan beirarrúas, que teñan que garantir un itinerario peonil libre mínimo de 1,80 metros, no que estamos seguros que algunhas terrazas non van cumplir. Que opinan sobre que se regule e que se aprobe esta medida? Como dixen anteriormente, estamos completamente a favor de que se regulen diferentes comportamentos, especialmente consideramos necesario que a convivencia de todos os veciños. Sin embargo, como dixen, presentamos opinións en contra como horario e instalación e ocupación de terrazas na vía pública. Por iso o noso voto vai ser abstención, porque, como dixen, estamos a favor de que se regule e que se manteña a convivencia dos veciños, pero non entendemos e presentamos incógnitas en estes dous puntos. Nós podedes estar seguros que presentaremos alegacións ao respecto e supoñemos que os veciños e os encargados dos establecementos de hostelería tamén van a facelo, polo que nós, como xa nos reunimos con algúns deles, xa tratamos o tema, seguiremos facendo. Gracias. Sí, bueno, como dixo antes Verónica no anterior punto, levamos 2 puntos na orde do día e nos 2 puntos estuvestes manipulando as palabras que dixemos. Vale, respecto... Bueno, outra cousa tamén, que isto é a parte, pareceme, eu só levo un ano como concelleiro, sei que enfrento miña hai xente que leva moitos anos. Eu tamén levo un ano. Eu non estaba falando por ti, Ana Cristina. Ana Cristina, non me interrompas. E vai respecto a isto, non? Pareceme, eu pensei que, bueno, que aquí se debatía, como ben decías vos, de forma seria. E estou alucinando a forma que só facedes interrumpir. Falades, non interrumpides os nosos turnos de palabra, cando nós nunca interrumpimos os vosos turnos. No anterior turno de palabra, cando estaba falando a compañera Lucía, estaba falando a compañera Verónica, só facíades interrumpir. Agora, máis o mismo. Gustaríame un debate sano, un debate no que cada un respete os seus turnos de palabra, e incluso, se queredes falar, ocupar un minuto do meu turno de palabra, dónovos un minuto, se tedes algo máis que aportar. Pero, por favor, non interrumpides, porque pareceme unha auténtica falta de respeto. Continuo, non dixen que fora ilegal, Ana Cristina, dixen que recollíase que de forma legal puderan ampliar mesas. Todos sabemos, e a mí tocoume, por exemplo, no ano pasado, nas festas do Cristo, o que se facía era, pues, a policía local revisaba, sí, as mesas que tiñan colocados os teleiros. Se tiñan mesas de máis, retirábanse. En ningún momento hubo mesas de máis e o equipo de goberno e a policía e os encargados o sabían, eso está claro. E, bueno, sí que simplemente contesto un par de cosillas que eran para ver, pero creo que se poden aclarar ahora, que sí que durante o confinamento non se cobrou a taxa a ningún local, a taxa de terrazas, e entendo que o tempo que estén cerrados non haberá problema en cobrarla. E, bueno, e aclarar que as ordenanzas fanse con un interese xeral de toda a veciñanza, o sea, non se fai para un interese particular. E sí que me gustaría tamén saber, porque non me quedou claro, dixeche que hasta ahora que se escuita fora non son indas 10, o sea, e no verán terían permiso para estar hasta as, hoxe é xoves, hasta as 12 da noite. 12. Bueno, non sei, eu creo que os veciños, no verano é unha hora máis. O sea, que, bueno, igual non vos lestes ainda a ordenanza, pero sí, no verano pon que é unha hora máis. E sí que me gustaría saber se vos que queredes, que sea máis tarde ou máis cedo, non me quedou clara a vosa postura. E, bueno, nada máis. Como vexo que veo alusións por todas as bandas, non, fixeche a exposición e utilizaches os 3. E agora hai outros, sí, agora hai outros 3 por alusións. Empezamos por Ana Cristina, Verónica e Alex. Foches ti? Non, pero sí, pero por aclarar. Primeiro fixeche a exposición de 5 minutos e logo usaches os 3 minutos, non si? Sí, e agora unha por alusións de 3, Verónica. Sí. Sí.
Se o uso eu non antes. Bueno, Non é tan complicado. Vou utilizar un minuto que é para aclarar, esa non utilizo nada Verónica, máis. tes dereito a 3 minutos, igual que lle vou a conceder a Ana Cristina e a Alex, si queren usalos por alusións, nada máis. Adiante, Verónica. Vale, primeiro, aclarar varias cousas porque creo que ou non se entendeu ben a ordenanza ou hai que estudiarla con máis intensidade. Primeiro, hoxe verán, tal como pon os horarios, como decía o compañeiro Alex, son, non sei que hora é, porque non estou atento ao teléfono, pero dende logo, un xoves en verano, teñen hasta as 12 para as terrazas, vale? Con lo cual é normal que escoitemos ruido fora a estas horas. E o pon tal a exposición, ou o pon así a ordenanza. Por outro lado, a mí tamén non me quedou claro se ao final o importante é a taxa ou o importante é regulalo, porque por un lado a defensa da compañeira Cristina foi que era importante regular esa convivencia veciñal e a actividade de hostelería, e por outro lado que é máis importante a taxa que é esa regulación. Acaba de dicir, entón tampouco me quedou claro. Despois, por aclarar, o tema do paso peonil non é unha invención desta concelleira nin deste equipo nunha ordenanza, é que o 1,80 o marca a lei de accesibilidade. O sea, non nos estamos inventando nós 1,80 ou se están ou non están. Estamos regulando e cumplindo a lei. En canto a excepción, tamén te teño que rectificar aí, Ana Cristina, a exención se comunicou, ademais, se estableceu, creo que por decreto medidas económicas no decreto por decreto das medidas económicas, esas están exentos durante todo este ano 2020. Eu sei que na oposición chegar aquí e pedir a baixa de impostos, a baixa de tasas, os millores horarios e ao mesmo tempo a conciliación con veciñanza é fantástico, electoralmente é fantástico, pero despois hai que todas esas cousas adecualas e aceitalas a lei. Con lo cual, xa está esa taxa comunicada, ademais, ou esa extensión de taxa durante ata decembro de momento, e despois se mirará mirando como vai este ano e o tema da pandemia, e xa está comunicada, ademais, aos 53 os locais de hostelería, e creo que non me queda nada máis. Cumplimos a norma, xa sei que hai locales que lle costará adecuarse á normativa, igual que lle costará adecuarse á normativa da Xunta de Galicia. No seu tempo, o Partido Popular deu licencias dunha maneira, pois, un pouco, vou dicilo, arbitraria, e agora hai que regulala. É así, que non ten nada que ver cos locales de hostelería que temos hoxe en día, porque iso se foron trasladando, transferindo a outros locais e demais. Temos en Salceda licencias de locais que non hai en ningún sitio máis que o mellor Castilla e León. Cumplidos, e que ni siquiera regulan os 3 minutos, con lo cual temos que regular. Vale? Santi, vouche pedir que pidas a palabra ten a túa compañeira, se queres falar ti. Ninguén está dicindo que non estén dentro da lei, Verónica, para nada, senón que estamos regulando. A palabra ten a Ana Cristina. Que me digas que se concederon licencias, levades gobernando desde 2007 e digades que se concederon licencias de forma arbitraria, entón vos que non as correxirades, ten tela e tela, a verdade. En canto ás taxas, falo da taxa de lixo tamén, non vos referistes a ela. En canto ao espazo, evidentemente non considerei que vos inventarades, que eu sepa, en ningún momento dixen que inventaras ningún tipo de distancia, simplemente a dificultade de moitos hosteleiros e moitos establecementos para establecer dita ordenanza nos seus locais. En canto á nosa abstención, como dixen, estamos a favor de que se regulen certas cousas como as medidas correctoras e revogación por molestias de ruído, neso estamos a favor, sin embargo discrepamos en canto horario, instalación e ocupación de terrazas en espazos de uso público. En canto ás alusións, polo que dixo o compañeiro Alex, cando dices que falta verdade un compañeiro, estálo chamando mentiroso, como te referiches aos meus dous compañeiros antes, ou mentirosa no meu caso, porque fun a que fixen a anterior intervención. A falta de verdade significa mentira, Alejandro.
Entón, chamáchesme mentirosa cando remetín, cando se recollan as actas e se aproben, ti votes a favor ou en contra, espero que corrixas isto, porque dixeches que agora vanse facer de forma legal. Si é que agora se van facer de forma legal, significa que antes se facían de forma ilegal. Nada máis que engadir, simplemente que cando recurras, como sempre recurres a palabra de faltar a verdade, significa que estás chamando mentiroso a alguén, e cando chamas mentiroso espero que o xustifiques con algunha prova. Eu simplemente o fago coas palabras que ti dixeches anteriormente. Alejandro... É que non quero entrar no xogo, bueno, é o xogo que queredes vos, dar espectáculo e xogo e tal, pero bueno, simplemente... E estes aspectos que, bueno, esta falta de educación, evidentemente, que xa ven, parece que ven de serie no Partido... Parece que ven de serie no Partido Popular. Sí, cando interrumpides... Primitivo. Primitivo. Tivo, non tes a palabra. Cando teñas a palabra, defendes e dices o que consideres que eu non xa vou cortar. Eu non che vou cortar. Sempre que un compañeiro interrumpa a outro, sin estar na súa palabra, parece unha falta de educación. Eu dígovolo, non teño ningún problema en dicírvolo. E simplemente, recalcar ya a Ana Cristina iso, que eu dixen que ahora podían facelo de forma legal, recordelle que antes había hostaleiros que puñan máis mesas, iba a policía e as levantaba, e non dixen nada, nin te chamai mentirosa, nin especifiquei nada. Así que, non vou entrar no xogo que queredes montar e nada máis que decir. Me la diste. Rematou o debate. Alex, acabaches? Pecho, antes de ler a proposta desta aprobación inicial, recalcando dúas cuestións. No decreto de medidas económicas que presentamos no pleno ordinario hai 2 sesións, faláronse desas exencións da taxa de terraza. Eu pensei que o tiñades máis presente ata un segundo, Ana Cristina, que non rematei, e eu sí que teño a sana costumbre de non interrumpir a ninguén. Terrazas, exención ata o 31 de 12, en ese mesmo pleno, podedes velo en actas que está recollido, a taxa de liso foi informada pola Deputación de Pontevedra que é unha taxa que non se pode eliminar nin existir ningún tipo de exención nin bonificación sobre ela. E nós, a través dese informe, agarrámonos a él e, evidentemente, non tomamos esas medidas. Sí que fixemos campañas diversas e sí que esta taxa de terrazas, a exención é ata o 31 do 12 e contemplamos que sexa incluso máis se fose preciso. Que non van cumplir o 1,80 da Lei de Accesibilidade? O que lle podo asegurar é que hai ese 1,80. Pouco confía vostede na hostelería de Salceda en canto cumplimento. Eu inicialmente sí que vou confiar na hostelería de Salceda. Non se legaliza unha situación, regulalízase, nada máis. Hai unha clara diferencia. Tampouco paga pena entrar en debates tan profundos de ilegalidades cando estamos falando de unha taxa de terraza ou dunha ordenanza de terraza. E nada máis. Paso a ler a proposta de aprobación inicial. Non che podo dar a ti a palabra cando non lle dou o resto dos compañeiros. A aprobación da Ordenanza Municipal Reguladora da Instalación de Terrazas de Espazos Públicos. Esta é a aprobación inicial. E teredes, ademais, tempo suficiente no período de alegacións para, considerar as alegacións ou as propostas incluso, porque a verdade non escoitei ningunha proposta en esta sesión plenaria pola banda do Partido Popular. Acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a Ordenanza Municipal Reguladora da Instalación de Terrazas en Espazos de Uso Público do Concello de Salceda de Caselas. Segundo, someter a Ordenanza Municipal a información pública e a audiencia dos interesados con publicación no Boletín Oficial da Provincia e tabuleiros de anuncios do Concello polo prazo de 30 días hábiles para que poidan presentar reclamacións ou suxestións que serán resoltas pola Corporación. De non presentarse reclamacións ou suxestións no mencionado prazo, considerarase aprobada definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno. Simultaneamente, publicar o texto da ordenanza no portal web do Concello co obxecto de dar audiencia aos cidadáns e solicitar cantas achegas adicionais poidan facerse por outras persoas ou entidades. E terceiro, facultar a alcaldesa para suscribir e asinar toda clase de documentos relacionados con este expediente. Votos a favor desta proposta?
Votos a favor de Partido Socialista e de Movemento Salceda. Abstencións. Abstención do Partido Popular. Sae adiante esta proposta de aprobación inicial. E ímonos ao punto número 4, expediente 315/2020, aprobación definitiva do Regulamento de Participación Veciñal. A concelleira de área, Verónica. No 27 de febreiro aprobouse inicialmente este Regulamento de Participación Veciñal na sesión plenaria dese día. Parado ou pasado o período de exposición pública, pois traémolo agora a aprobación definitiva para que sexa publicado o texto definitivo e entre en vigor este primeiro Regulamento de Participación Veciñal de Salceda. Neste período de alegacións e de suxestións, que se mirou interrompido polo confinamento e os prazos administrativos nese período, pero que se reiniciou e se cumpliu co plazo establecido, solo houbo alegacións por parte dunha persoa, Xosé Manuel Suárez Estévez, ao cal quero agradecer as inquedanzas que mostrou e interés mostrado presentando estas alegacións, e traémoslas hoxe aquí para darlle a resposta. Vexo que o Partido Popular se ríe, o digo porque o Partido Popular tampouco presentou alegacións, con lo cual eu, como concelleira de Participación Veciñal, sí que agradezo que a xente participe e presente alegacións e suxerencias. Polo que nos corresponde, como decía antes, neste pleno darlle a resposta a estas alegacións para a publicación do texto íntegro. En canto ás aclaracións presentadas, tal como pon a proposta da alcaldía, a primeira era a solicitude de nulidade de pleno dereito do Regulamento de Participación Veciñal por regular unha materia propia de Regulamento Orgánico Municipal. Tal como dice o informe de Secretaría en resposta a estas alegacións, decir que no expediente que nos ocupa non se justifica a concorrencia de ningún dos supostos determinantes de nulidade do pleno dereito dunha disposición administrativa como é o Regulamento de Participación Veciñal, polo que procedería desestimar a alegación formulada. Tamén dice por regular unha materia propia do Regulamento Orgánico Municipal. No informe de intervención dice que non existe precepto legal algún que determine o contido concreto que se debe regular a través do RON, polo que a alegación de que a participación veciñal ante o pleno debería estar regularmente no RON carece de fundamento xurídico. En canto á seguinte alegación, solicítase de retrotraer o procedemento abrindo unha fase de consulta previa ás entidades sociais registrada no Rexistro de Entidades Asociativas. En canto a este punto, hai que o informe de intervención fai referencia que as provisións que neste caso fala do Rexistro de Entidades Asociativas que se aprobou, ou que dice que se aprobou o 28 do 12 de 2007, publicado no BOP o 8 do 4 de 2008. Temos que advertir, así non lo fai a secretaria, que non se pode atender esta alegación porque esa publicación no seu día no boletín oficial, tanto a publicación inicial como a publicación definitiva do Rexistro de Entidades Asociativas non foi correcta e non se publicou o texto íntegro, co cual ese Rexistro de Asociacións de Entidades Asociativas non está en vigor, co cal tamén procede desestimar esa alegación. En canto a última, se non me saltei ningunha, solicítase a modificación da redacción dos artigos 10 e 27 do Regulamento de Participación Veciñal. Neste caso, pois, hai que darlle, efectivamente, atendemos esa alegación, aínda que non afecta a regulación, porque no preámbulo, efectivamente, hai un erro donde dice que particularmente en Galicia acóllense as disposicións legais vixentes, artigos 251
e 256 do capítulo 5, artigos 69 a 72 do capítulo 1 da Lei 5/1997 de 22 de xullo da Administración Local de Galicia, artículo 4.1 e capítulo 4 do título 5 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, etc., debe decir, se vai estimar esa parte, particularmente en Galicia, acolléndose as disposicións legais, artigos 251 a 257 do capítulo 5 da Lei 5/97 do 22 de xullo de Administración Local de Galicia, artigos 4.1 e 24 e capítulo 4 do título 5 da Lei 7/85 de 2 de abril, reguladora das bases de régimen local, e artigo 130 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximo Xurídico das entidades locais aprobados por Real Decreto 25.568/1986 do 28 de novembro. É dicir, 5 minutos, Verónica. Si se estima esa modificación desa mención deses tres artículos do 69 ao 72, porque efectivamente non está ben, é referente a municipios de máis de 20.000 habitantes e non é o caso de Salceda. Basicamente non vou entrar no regulamento de participación veciñal porque entendemos que xa pasou a súa aprobación no pleno correspondiente e agora mesmo toca dar resposta ás alegacións. Gracias. Un minuto máis. Ana Cristina. Quen vai defendelo? Ana Cristina? Joaquín? Santi, adiante. Ben, boas noites a todos os membros desta Corporación Municipal e boas noites a todos os veciños e demais persoas que nos están vendo a través das canles. A todos moi boas noites. Quixera simplemente facer un matiz ao respecto como portavoz do grupo, se me permite. Estou dentro do meu tempo e, polo tanto, vou facer uso del para falar do punto que nos corresponde ahora mesmo, por suposto, e tamén quería facer unha aclaración respecto do que se viu neste pleno ata este momento. Creo que, por sorte, o están vendo e está grabado o que cada un dice, fai e testiculiza, e, polo tanto, cada un queda retratado, e non vou a entrar a decir o que opina cada un, o que fai, o que deixa de decir. O que si é certo é que lle recomendo a propia voceira do Partido Socialista que vexa o vídeo deste pleno, porque na súa intervención, cando fala da ordenanza de restringir, algún compañeiro do goberno pois lle ven levando a contraria e ven facendo gestos que non está dicindo a verdad que sí que a ordenanza restringe o tema da hostelería. Por lo tanto, lle convido a que o vexa. Señora alcaldesa, lle pido que faga uso da súa competencia de facer cumplir o regulamento. O que debería facer vostede, en primer lugar, é saber o regulamento deste pleno. E sabemos, fai un momento, que non sabía que había a posibilidade de intervir 2 minutos despois da quenda de debate do orzamento e tamén que hai posibilidade de pedir a palabra por alusións. Nun punto seguinte vostede concedeu por alusións e no punto anterior o compañeiro Joaquín non lle permitiu por alusións. Eu sei que o debate nos orzamentos vostedes non teñen maneira de defendelo porque xa se viu unha vez máis que non teñen a máis mínima idea, entre comillas, de xestión económica porque os números así lle dan negativos en todas e cada unha das partidas que, como ben dixo Joaquín, é nefasta a situación económica no noso concello. A día de hoxe, moitas das facturas están sin pagar e o que é máis triste, e termino, señora alcaldesa, o que é máis triste, dentro dos meses, para o ano que ven, estaremos con recoñecementos extrajudiciales porque non se poden pagar en tempo e forma, porque estamos en agosto do ano 20 e moitas das partidas están xa en números vermellos porque vostedes, unha vez máis, non son quen de trasladar partidas orzamentarias donde sí son necesarias e, en cambio, en outras que non son tan necesarias as siguen mantendo para uso de autobombo deste goberno. Dito isto, entramos en materia. Me vou a remitir a intervención que fixen no pleno do 27 de febreiro, que está explícitamente claro o posicionamento do noso grupo,
respecto deste regulamento de participación veciñal. Nós xa dixemos en aquel momento, e volvo a dicilo, que vostedes, en vez de facilitar a participación veciñal, o que están facendo é burocratizando a participación veciñal. En vez de facilitar que os veciños poidan participar na vida municipal, vostedes están pondo filtros e trabas para que os veciños poidan facelo. E máis, así lle fixeron saber certas persoas que vostedes acaban de rechazar. O noso grupo, en aquel momento, manifestamos que íbamos a absternos porque estamos de acordo ca participación, por suposto, non estamos de acordo co regulamento, estamos de acordo en que haya un regulamento, por iso a nosa abstención en aquel momento, e a abstención que seguimos mantendo a día de hoxe, e, polo tanto, vai a ser o Goberno municipal o responsable de que este regulamento sexa un éxito ou un fracaso. Vostedes, non sen aras, unha vez máis, de practicar a coherencia o non polo non, como decía vostede ao inicio deste pleno, que sempre estamos en contra de todo. Repase vostede nos últimos 10 anos as votacións do noso grupo e vexa vostedes cantas veces votamos en contra e cantas veces votamos a favor e cantas veces nos abstuvemos en cousas coherentes e sensatas. Esa é a política da coherencia, señores do Goberno. Naquilo que estamos de acordo, naquilo que é bo, naquilo que é necesario para o noso Concello, apoiámoslo, votamos a favor, e naquilo que consideramos que non é bo, que están equivocados, votamos en contra e abstémonos en situacións onde podemos estar de acordo, pois no fin do regulamento, no fin da ordenanza, no propósito en sí de decisións do Goberno, tanto en obras como tamén en outras accións de eido cultural ou social ou educativo, pero que non compartimos o 100% e por iso optamos pola abstención. E é o caso desta ordenanza de regulamento de participación veciñal, porque creo que ten pois tantas lagunas como tamén cousas boas. 5 minutos. Hubo unha situación que todos conocemos e nós pois valorámoslo no noso grupo. En todo este tempo de situación excepcional non presentamos prácticamente ni un solo escrito ao Concello en temas administrativos, en aras de facilitar e de non, entre comillas, pois molestar o Goberno con cousas que creíamos que non eran necesarias, que poderían esperar, e tamén pensando en que, como iba a ser así, non presentamos alegacións porque sabíamos da decisión do Goberno de antemán de non aceptar pois aquilo que nos dixemos no pleno de febreiro que é o realmente importante, que é que este grupo non vai ter representación en ese órgano de participación, por lo tanto, vostedes non o iban a aceptar, porque así o fixamos saber en esa comisión, en ese pleno, e xa dixeron claramente que non o iban a aceptar, e para nós iso é fundamental. E tamén o feito de que os veciños non poidan participar directamente si teñen que facelo a través de outros representantes de asociacións ou o que decidan Santi, en eses... leva 6 minutos xa. Sí, vale. O que si decidan en eses consellos de participación veciñal. Nada máis, gracias. Verónica, segunda quenda de 3. Ben, primeiro empezo por responder o tema das terrazas e demais. Non vou a seguir entrando nese tema, se é restrictiva ou non é restrictiva. Eu che podo asegurar que, por suposto, vou a consensuar cos hosteleiros, como levo feito en todas as cousas que se tomaron como medidas en hostelería e en comercio neste ano que levo de concelleira. Temos 30 días de alegacións e así o farei, ao igual que atenderei as vosas se as presentades. Que pensa o Partido Popular da participación veciñal? Pois acabamos de velo. O sea, é tan importante para eles a participación veciñal que utilizou a metade do tempo en afearnos de tempo de intervención e afearnos outros temas en vez de falar de participación veciñal. Por outro lado, lavas as mans, pelotas fora. Nos abstemos porque así este regulamento será o fracásito ou o éxito deste goberno. Isto é todo o traballo que o Grupo Municipal do Partido Popular sabe facer estando na corporación. Lavarse as mans e que nos acertemos ou erremos. En canto ao que é o regulamento de participación veciñal, decir que estou orgullosa, agradecer ao equipo por todo o apoio recibido en quitar adiante esta regulación de participación veciñal. É un día importante para Salceda e, para non dicilo eu, vou a ler un párrafo disto de que non garantimos a participación ni nada, vou a ler
un párrafo do propio informe de Secretaría ás alegacións. De conformidade co exposto, queda claro que a creación do Consello Veciñal non limita os dereitos de participación veciñal nos asuntos públicos, senón que abre unha nova vía de participación a través da creación dun órgano específico que ata agora non existía no municipio de Salceda de Caseras. E con isto remato. Como decía antes, só é dar resposta ás alegacións, non vamos entrar máis no fondo do debate. Gracias. Santi, 3 minutiños. Sí, mire, señora Tourón, decía eu no pleno de febreiro, na miña primeira intervención, decía, como titular é bonito, porque todo o que é participación xa moi ben, pero creemos que a realidade ben pouco ten que de participación directa do veciño a título individual. Claro que os eslóganos, a propaganda e todo eso, a esquerda normalmente dáse moito mellor que a outras persoas. É certo. Bombo, platillo, eslóganes. Mire, o que acaba de decir, que pon o informe da señora secretaria, nos o respetamos, pero claro que se pode participar no pleno porque está regulado a través do ROP. Ou vostede non sabe eso, que calquer veciño pode pedir a palabra a terminar a sesión plenaria e que a alcaldesa ou o alcalde tenga potestade para darlle a voz, se así o considera. Por lo tanto, claro que hai maneira de participar. Non veñen vostedes aquí a inventar a panacea, nin veñen vostedes a descubrir nada novo baixo o sol. Por lo tanto, claro que hai maneiras. Outra cousa é que vostedes, bueno, pois un acto de cumplir ou de botarse flores, traian este regulamento, que está moi ben, e se nos o apoyamos estamos ao 100% de acordo. Non o estamos, por lo tanto non o podemos apoiar. Se votamos en contra, vostedes dirán que nós estamos en contra de todo. Por lo tanto, nós non votamos en contra de que haya un regulamento. Se quere, volvo a explicar o que dixen fai un momento. Entonces, para eso, esta posición intermedia de que nós non estamos de acordo con este regulamento 100%, pero tampouco non estamos en desacordo en que haya este regulamento. O que non é tan válida o posicionamento deste grupo con respecto ao que vostedes poden decidir en outras votacións. Ou é que para un sí e para outros non. Ou é que non é máis importante o punto que debatimos fai un momento dos orzamentos, moito máis importante, que vostedes unha vez máis impediron o debate máis aberto en tempo que nunca na historia en este Concello de 40 anos de democracia impediron os debates e as intervencións que se consideraban oportunas tanto nos 32 anos do goberno do Partido Popular como no anterior anos de goberno do señor Besada. Nunca antes pasou o que está pasando agora. Vostedes limitan os tempos de intervención, vostedes impiden que podamos falar en temas importantes o tempo que consideremos e debatir abertamente ao respecto. Porque vostedes, unha vez máis, ven como en certos puntos vostedes quedan sin argumentos. E que a este grupo, con concelleiros como Joaquín, ou como Ana Cristina, como Antigo, como Ángela, ou como Noelia, lle desmontan un e cada punto de temas como orzamento ou como outros que vamos a falar. Entón, como a este goberno non interesa que haya debate, o goberno limita, o goberno impide, e o goberno apaga o micro para que non haya debate. Que problema hai en debatir máis tempo os orzamentos? Se o propio compañeiro Vales dixo que estaba disposto a deixarlle 2 minutos porque a él sobran 2 minutos. Pero a nós non nos chegan uns minutos. 3 minutos, Santi. A nós non nos chegan uns minutos. Porque vostedes moitas veces demostran a súa pouca eficacia en temas moi importantes, como é o orzamento, como é a xestión económica, como é a aplicación das contas. Iso é o realmente importante. O outro é, pois de cara á galería, queda moi ben certos titulares, certas ideas e certas cuestións que creo que ben merece a pena non dedicarle tanto tempo e dedicarlle máis tempo a outras cuestións. Por lo tanto, reitero a nosa abstención a este regulamento e o tempo o dirá se estamos no acertado ou no erro. Casi 4 minutos. Sí, claro, se é por alusión ten que solicitalo, se eu doio sin ningún problema. No, aparte só vou utilizar 30 segundos. O orzamento é importante, os regulamentos son importantes e a participación veciñal a escoitar os veciños e as veciñas é moi importante. Non digo nada máis. Santi, tes o mesmo tempo, sí.
lle invito a que lea a miña intervención no pleno do 27 de febreiro e que lea o que significa participación veciñal para este veciño, que lle anuncio que vou a colgar nas redes sociales para que os que están escoitando poidan ler o que eu dixen ao respecto de participación veciñal. Por exemplo, non toparse a porta pechada das concellerías cando se ven ao Concello. Listo. Vamos ao debate e, se vos parece, paso a leitura da proposta de aprobación, neste caso definitiva, do Regulamento de Participación Veciñal. O primeiro da historia democrática deste Concello e que, a verdade, como dixo Verónica, temos orgullo de traer este equipo de goberno a esta sesión plenaria. Paso a ler a súa parte de acordos. Primeiro, desestimar as seguintes alegacións: solicitude de nulidade de pleno dereito do Regulamento de Participación Veciñal por regular unha materia propia do Regulamento Orgánico Municipal, procede a desestimación da alegación polos motivos expostos no informe de Secretaría número 2020-0024, solicitude de retrotraer o procedimento abrindo unha fase de consulta previa ás entidades sociais registradas no Registro de Entidades Asociativas, procede a desestimación da alegación polos motivos expostos no informe de Secretaría 2020-0024, así como polo feito de que as entidades asociativas municipais poderán participar na elaboración e aprobación do Regulamento de Funcionamento Interno do Consello Veciñal o abeiro do disposto no artigo 23 do Regulamento de Participación Veciñal. Solicítase a modificación da redacción dos artigos 10 e 27 do Regulamento de Participación Veciñal. Procédese a desestimación da alegación na medida en que a redacción da proposta é esencialmente a recollida no Real Decreto 2568/1996 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais e na Lei 5/1997 do 22 de xullo da Administración Local de Galicia, en canto a potestade da Alcaldía de establecer unha quenda de robos e preguntas para público asistente unha vez finalizadas as sesións ordinarias de pleno. Esta materia figura regulada no artigo 27 do Regulamento de Participación Veciñal e, tal como se sinala no informe de Secretaría 2020-0024, a apertura dunha quenda de robos e preguntas polo público asistente ás sesións plenarias é, tal e como indica o artigo 231 do ROF, unha potestade discrecional da Alcaldía que, polo tanto, non ten a obriga de exercer. En consecuencia, o feito de que o Regulamento de Participación Veciñal contemple esta posibilidade só para supostos de urxencia non resulta contrario á lei. Así mesmo, debe indicarse que o Regulamento de Participación Veciñal dítase o abeiro do disposto nos artigos 69.2 e 70 bis da Lei Reguladora de Réxime Local e os procedementos e formas de participación reguladas no mesmo non menoscaban ni moito menos suprimen as demais vías de participación veciñal establecidas na normativa de aplicación ao ámbito local, tales como o exercicio do dereito de petición do artigo 254 da LALGA, o que fai referencia ao alegante. Segundo, estimar a alegación pola que se solicita aclarar a normativa citada no preámbulo, en concreto os artigos 69 e 72 do capítulo 1 da Lei 5/1997 de 22 de xullo da Administración Local de Galicia por estar referidos a concellos de máis de 20.000 habitantes, de maneira que onde di, particularmente en Galicia, acolléndose a disposicións legais vixentes, artigos 251 e 257 do capítulo 5 e artigos 69 e 72 do capítulo 1 da Lei 5/1997 de 22 de xullo da Administración Local de Galicia e artigo 4.1 do capítulo 4 do título 5 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, debe decir, particularmente en Galicia, acolléndose a disposicións legais vixentes, artigos 251 a 257 do capítulo 5 da Lei 5/1997 de 22 de xullo da Administración Local de Galicia, artigo 4.1 e 24 e capítulo 4 do título 5 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, e artigo 130 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, aprobado polo Real Decreto 2568/1986 de 28 de novembro. Terceiro, aprobar expresamente con carácter definitivo a redacción final do texto de Regulamento de Participación Veciñal, unha vez resoltas as reclamacións presentadas, e cuarto, publicar devandito acordo definitivo co texto íntegro do Regulamento de Participación Veciñal no Boletín Oficial da Provincia, entrando en vigor segundo previsto no artigo 70.2 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local. Así mesmo, estará a disposición dos interesados na sede electrónica deste Concello. Votos a favor desta proposta. Abstencións.
pasa a aprobación desta proposta definitiva de participación veciñal cos votos a favor de Movemento Salceda, Partido Socialista e a abstención do Partido Popular. Seguimos adiante coa parte resolutiva. O quinto punto, expediente 1673/2020, a aprobación da mutación de manual interna do antigo Centro de Saúde. Como sabedes, todos os concelleiros e concelleiras, un dos días máis importantes para este concello e para toda a veciñanza foi o 29 de xullo, cando por fin entrou en funcionamento o tan desexado e tan necesario Centro de Saúde na nova parcela, na Rúa Mártires de Sobredo, que pasou a ser de titularidade do Servicio Galego de Saúde e quedou o bello Centro de Saúde Baleiro, o que está situado na Rúa Compostela. Ese inmoble é de titularidade municipal, ademais forma parte do inventario de bens deste concello, e visto que tamén tiñamos necesidades de adicar outros edificios municipais a outras funcións, traes esta mutación de manual do antigo Centro de Saúde. O obxectivo deste expediente é darlle, trasladar ese uso sanitario, pasalo a un uso sociocultural e engadimos na Comisión Informativa Educacional e de Benestar. Uso que nos vai permitir e que xa nos permitiu por a disposición da Consellería de Educación eses dous inmobles dos que falamos no escrito, que o antigo Centro de Saúde máis a aula unitaria da Revolta, co afán de colaboración deste equipo de goberno, baixar a ratios no que se nos presenta como unha etapa moi complexa da volta aos nosos nenos e nenas ás aulas. Sabemos que o problema de base é outro, é a inversión e a contratación do profesorado. Teremos tempo máis adiante de falar de educación e de falar destes ratios, pero sí é certo que esta mutación de manual o que nos permite, en primeira instancia, foi ese ofrecemento con afán de colaboración, como vos dicía, deste Concello para baixar eses ratios. Deixo vos xa a quenda de palabras. Perdón? Xa acabo de expolo eu. Sí, acabo de expolo eu. Ben, nos como na Comisión aceptamos esa proposta de aumentar o uso e destino dese edificio municipal, o antigo edificio onde se albergaba o Centro de Saúde, e, por lo tanto, estamos de acordo. Nos tiñamos unha proposta para ese edificio e reiterámosla no día de hoxe, que era trasladar ali no momento que sexa oportuno ou convinte, dado a situación actual, ficar ali e trasladar ali todo o complexo da biblioteca municipal por todo aquilo que durante a campaña electoral lle trasladamos aos veciños e que a día de hoxe seguimos mantendo, xa digo, separando no tempo as necesidades que puntualmente poidamos ter a día de hoxe, por lo tanto, non de forma inmediata. En resumido, o que se trae aquí é, efectivamente, cambiar o uso dese centro, é dicir, de dotalo de posibilidade de poder facer ali outro tipo de actividades como poden ser actividades culturais ou tamén de servicios sociais, incluso tamén o tema educativo. Iso ten algúns matices, lóxicamente, porque non vexo eu que se poida facer nunha consulta dun médico que ata fai un mes e algo, 2 meses, estaba ali consultando, facer unha aula para impartir clases. Iso requere, imagino que inversións, decisións, etcétera, pero que en todo caso está ben propoñela e está ben que o goberno destine fondos para o mesmo. No orzamento non miramos nada, xa que é un edificio municipal, é unha pena que a vontade do Concello non sea tamén aportar fondos. Está ben exigir aos demais e estamos de acordo, pero tamén o Concello que cumpla coa súa parte ao respecto. E, polo tanto, nos estamos a favor. Aquí estamos a favor, por iso vamos a votar a favor. Se non estaramos a favor, votaríamos en contra, e se estuéramos a medias a favor e en contra, estaríamos. Esa é a decisión deste grupo mayoritario desta corporación, que tuvo o respaldo mayoritario dos acedenses. E iso é o que hai que respetar das decisións dos grupos. E se non lle gustan, hai que aceptalo, igual que a nós non nos gustan moitas cousas e temos que aceptalas.
Eu, por suposto, que acepto e respeto todas as decisións de grupo. Solo din a miña opinión porque vostede, exactamente o que dixe, así se os éxitos ou o fracaso será do goberno. Non é a falta de respeto á decisión, que, por suposto, faltaría máis, que esta portavoz, esta concelleira, se metese na decisión do Grupo Partido Popular, vaya. En canto ao tema que nos atañe, a liña de goberno é darlle uso ás instalacións municipais do inventario municipal de edificacións que non temos uso. Nesa liña estamos traballando, xa se fixo anteriormente con algunhas escolas e agora pois esta mutación no tema do centro de saúde. Eu respaldo, por suposto, a decisión que tomou este equipo de goberno de poñerlle a disposición da Xunta de Galicia. De educación, como decía antes, falaremos despois e, por suposto, o voto a favor do Grupo Socialista. Nada, simplemente que, bueno, traemos aquí a mutación de Banial, como en outros edificios facemos unha desafectación, non? Bueno, esperemos iso, que, bueno, como xa dixeche, no, que enviamos unha proposta a Xunta de Galicia, a Consellería de Educación, de que si queren empregar o edificio para reducir as ratios que, bueno, que pomos ao dispor deles. E, bueno, no caso de que non sexa posible, pois, bueno, colleremos e comenzaremos a preparar o edificio para reformar o edificio e, bueno, xa traeremos aquí os proxectos e xa traeremos as ideas que vayan surxindo. E, nada, simplemente iso, votaremos a favor, evidentemente, desta mutación e nada máis. Aclarar unhas cuantas cuestións. Cando vostede fala de inversión, dende logo o seu espazo ten un uso educativo, a inversión deberá ser por parte da Xunta. Este centro inicialmente estaba destinado a un espacio sociocultural, un espacio para a nosa mocidade que ben precisa e ben ten necesidade de compartir, bueno, un espacio, un local, pero este goberno creu que as necesidades que se dan socialmente hoxe en día e, bueno, co que da pandemia debemos aprender é da necesidade de que os edificios sexan polivalentes e que teñan diversos usos. Por iso, ademais do de sociocultural, se engadiu o de educacional e o de benestar entre os usos, precisamente para obter esa polivalencia. O equipo de goberno tamén tiña un proxecto para ese centro, repito, adicalo a un centro sociocultural para a mocidade e, por certo, que xa ten tamén elaborado un anteproxecto e, como todos os outros proxectos, será traído a este pleno. Non sei se queredes utilizar a terceira quenda antes da lectura do... Non? Moi ben, pois paso a ler a proposta. A proposta, Berta, deixas máis? O ditame. Porque se corrixiu e se engadiu. Moi ben. Na parte de acordo, di, primeiro, aprobar inicialmente a mutación de maneira interna, antigo Centro de Saúde sito na Rúa Compostela 6, para destinalo a usos de carácter sociocultural, educativo e de benestar. E segundo, publicar o presente acordo no boletín oficial da provincia e no tabuleiro de edictos do Concello por un prazo de un mes, a fin de que calquera persoa física ou xurídica poida examinar o procedimento ou parte do mesmo que se acorde. Se durante o prazo de información pública non se presentaron alegacións, o acordo entenderase como definitivo. Votos a favor? Unanimidade. E pasamos ao punto número 6, que é o expediente 646/2020, a ratificación do decreto número 2020-0595 da aprobación do proxecto de mellora da aula de Budiño do CRA Raíña Aragonta dentro do Plan Concellos 2020, que vai defender Verónica, concelleira de Urbanismo. 5 minutos. Adiante, Verónica. Bueno, este punto que traemos aquí é a ratificación dun decreto que xa se fixo. O proxecto inicial foi aprobado por requerimento foi aprobado nun pleno do 10 de marzo de 2020 e unha vez mandado a Deputación, pois fíxosenos unha serie de requerimentos, o que fixo que se modificara o proxecto e se enviase de novo. En resumo, as obras que se van a executar son a demolición dos pavimentos existentes para a formación dunha nova soleira, carpinterías de aluminio nos socos da fachada do patio de Xogos,
trasdosado da cara interior do cerramento e pintado a estrutura da coberta. Tamén a revisión e ampliación da instalación de electricidade con iluminación de baixo consumo, a formación dunha rampla exterior accesible e a instalación dunha marquesiña acorada á fachada para a espera dos autobuses. Os cambios con respecto á memoria que se aprobou no pleno de 10 de marzo, con respecto á memoria anterior, que non se atúa sobre os aseos existentes e faise unha rampla exterior. Eses son realmente os cambios. Os aseos, iso non significa que queden sin facer, intentaremos executalos con fondos propios e, ademais desa modificación, pois tamén se engaden á Diputación os seguintes documentos: a xustificación da accesibilidade, o estudo básico de seguridade e saúde, a xestión de residuos e a xustificación da non necesidade da certificación enerxética. En resume, esas son as modificacións establecidas que nos solicitou a Deputación para esta obra que entra dentro do Plan Concellos 2020, e aquí o que traemos é a rectificación do decreto que xa está feito. Xanti. Non é? Ben. Quen ten o turno de palabra? Veña, Santi. Vale. Solicito para que a nosa compañeira Noelia sexa vista polos que nos están seguindo a través da canle, que se xire a cámara polo tema da súa intervención. Podes xirarte, intervención. Noelia, sí. Non se ve, de onde está sentada non se ve. Pois gracias e desculpa, Se xira a cámara. Noelia, adiante, cando queiras. Ben, boas noites a todos e a todas. A nós é certo que nos gustaría saber, que outro día, a verdade que non te preguntei, Verónica, gustaríanos saber xa que se sacou a reforma dos baños do proxecto anterior e dixeches que ibades a buscar fondos propios, si tendes pensado realizalos agora nesta obra ou vades esperar a realizados con algún tipo de subvención ou algo. Nada, que estamos totalmente de acordo nas melloras das unitarias, son totalmente necesarias e alegrámonos de que se leven a cabo e esperamos que non quede solo na aula de Budiño. Gela ou Verónica? Noé, remataches? Sí. Verónica, Noelia e Alex, queres a palabra ou respostas? 3. Nada, xa che respondeu. Intentaremos que sexa durante a realización das obras. Dende logo estamos inspeccionando, digamos, todas as vías de financiación, incluída de fondos propios. Baños hai, o que pasa que non son accesibles, vale? Non quere decir que a edificación quede sin aseos, vale? De todas formas, intentaremos canto antes. Solo puntualizar, Noelia, que o feito de que viñera un requerimento da Deputación non quere decir que se demore esta obra, que entendo que podeche preocupar a ti e ademais preocupa a veciñanza de Budiño, o feito de que se aprobara por decreto precisamente foi para axilizar o procedimento. Hoxe o que se trae é a ratificación dese decreto, pero evidentemente o motivo era non perder absolutamente tempo, aportouse esa documentación e despois engadir que os rapaces e rapazas non van quedar sin baño. O servicio dos aseos téñeno, pero esa obra contemplaba uns baños a máis, que trataremos de buscar financiación, como ben dixo Verónica. Nada, simplemente era para saber se iba a levar a cabo na mesma obra. Ademais, estamos totalmente a favor. Ben, pois antes de ler as partes do acordo do decreto, decir que ademais a recuperación das unitarias creo que era das cousas que coincidíamos nos 3 programas, os 3 grupos que estamos aquí. O sea, a recuperación das unitarias das nosas parroquias iba en cada un dos nosos programas electorais. Nos levamos o feito, a última reparación foi a da Escola de Vendenova para trasladala
a un uso de Centro de Enfermedades Neurodegenerativas que xestionará a FAGA e a vindeira será Budiño, pero a nosa intención, na medida que poidamos ter capacidade de financiación, recuperar todas as aulas parroquiais e ademais das casas de mestres e mestras, que tamén é outra das liñas a seguir e que creo que comparte toda a corporación. Dito isto, o decreto, na súa parte resolutiva, di que o primeiro, aprobar o proxecto de obra denominado Proxecto da Mellora de Aula de Budiño, Cra Raíña Aragonta, redactado polo arquitecto Rubén Martínez Vázquez Pérez e polo arquitecto técnico Alfonso Veloso Troncoso, asinado en data de xuño de 2020, ascendendo o total de orzamento base de licitación a 47.244,70, IVA do 21% incluído, ascendendo o IBE a 8.199,49 euros e o presuposto sen IBE a 39.045,21 euros. Segundo, que o Pleno da Corporación ratifique o acordo de aprobación do proxecto na primeira sesión que se celebre. E terceiro, solicitar a subvención de conformidade co disposto nas bases reguladoras e convocatoria do Plan Provincial de Obras e Servizos, Plan Concellos 2020, cuxo contido se coñece e se afecta na súa totalidade respecto da liña 1 para o proxecto de mellora de aula de Budiño do CRA Raíña Aragonta, redactado polo arquitecto Rubén Martín Vázquez Pérez e polo arquitecto técnico Alfonso Veloso Troncoso, asinado en data xuño de 2020, ascendendo o total do orzamento base de licitación a 47.244,70 euros, IBE do 21% incluído, ascendendo o IBE a 8.199,49 euros, e o presuposto sen IBE a 39.045,21 euros. Votos a favor? Unanimidade. Joaquín? Unanimidade. Seguinte punto. 7. Expediente 9080/2000, ratificación do decreto número 2020-450 de aprobación do proxecto de obras asfaltado dos camiños Camiño da Pedra, dos Amieiros, da Besada, da Pedreira, de Casal, de Sobredo, da Igrexa de Soutelo e da Estrada do Pazo a Feira. Miguel, concelleiro de Vías e Obras. Boas noites a todos os compañeros da corporación e aos veciños que nos están vendo polos canales de YouTube do Concello. Este está sendo un pleno extraordinariamente longo, extraordinariamente denso, porque os puntos da orde do día son numerosísimos. E a mí tocoume defender, pois, como concelleiro de Vías e Obras e como concelleiro de Mobilidade, a continuación, os dous últimos puntos da parte resolutiva. A vida conta de que a continuación ainda quedan mocións e unha comparecencia dunha concelleira, me parece, non? Por tanto, isto vai se prolongar moito e procurarei ser breve na exposición dos dous puntos que me toca defender a min. Neste que nos trata agora, o proxecto de asfaltado destes camiños, estes camiños xa foron aprobados aquí, no Pleno, en dous proxectos distintos. Dos proxectos distintos que, unha vez que a Diputación Provincial nos mandou algún requerimento ao respecto, basicamente tratábase de sacar unha das obras de un dos proxectos, unha das obras porque non cumpría con un criterio que era a titularidade municipal do terreno. Estamos falando do asfaltado do traseiro do pabellón do Illas Pedras Rubias. E como aquilo é de titularidade da Xunta, que fora cedido pola Comunidade de Montes de Pardarrubias a Xunta, de titularidade da Xunta, pois non podemos actuar ali e xa veremos o que se fai máis para diante. A raíz dese requerimento, pois, como o arquitecto técnico que redactara os dous proxectos era o mismo, pois acordamos tamén refundilos nun solo proxecto, porque se trata de obras moi pequenas e acordamos que era mellor facelo así para que tuvera unha entidade o proxecto e non houbera máis problemas que a Diputación. Os asfaltados destes camiños, xa sabedes que acaba de lelos Loli Alcaldesa, Camiño da Pedra en Salceda, detrás do campo de fútbol, os Amieiros en Picoña, que baixa do barrio de Coto hacia o río Caselas, o Camiño das Besadas tamén en Picoña, e o Camiño da Pedreira, que está entre Salceda e Entenza, me parece, onde empeza o barrio do Torrón, remato da Serra, non sei exactamente cual das dúas parroquias está. O Camiño de Casal Sobredo, ben sendo o mismo, son dous camiños que están en Sobredo e que enlazan un co outro
é o entorno da igrexa de Soutelo e a estrada de Pazo a Feira, que esta é unha obra en Intenza, máis ben no barrio da Rotea, aunque aquí puxeron do Pazo a Feira. Bueno, isto xa foi suficientemente explicado aquí, foi aprobado por todo o mundo, tal como acordamos no principio da legislatura de traer aquí todos os proxectos de obras para a súa aprobación. Por tanto, o único que se vai aprobar hoxe é xa o decreto que foi feito para avanzar no tema, porque as obras xa estaban aprobadas por toda a corporación. Ese é o que traemos aquí a aprobación. Traemos a aprobación, en realidad, é o decreto deste proxecto, o decreto da aprobación deste proxecto. Pola miña parte nada máis, porque procurarei ser breve. Partido Popular, Tibo. Boas noites. Sí, Miguel, xa falamos destas obras, salvo o asfaltado, o desde marzo no pleno de marzo de 2020, que foi un pleno extraordinario. Démonos conta que o asfaltado que se pretendía facer non é da Xunta exactamente, é da Comunidade de Montes, que cedeu a Xunta como tal. E, bueno, vou a ser breve tamén porque non dá para máis. Quero dicir, xa estábamos de acordo no seu momento con esas obras e, polo tanto, pois ese será o noso voto. Muchas gracias. Verónica, algo que decir? Moi ben. Pois paso a lervos a parte resolutiva do decreto. Primeiro, aprobar o proxecto de obras denominado Proxecto de Asfaltado dos Camiños da Pedra, dos Amieiros da Besada, da Pedreira de Casal, de Sobredo, da Igrexa de Soutelo e da Estrada Pazo a Feira, redactado polo arquitecto técnico don Ángel Soliño Rodríguez e asinado en data 27 de 5 de 2020, ascendendo o total do orzamento base de licitación a 58.435,80, IBE do 21% incluído, e ascendendo o IBE a 10.141,75 e o presuposto sen IBE a 48.294,05. E segundo, solicitar a subvención de conformidade co disposto nas bases reguladoras da convocatoria do Plan Provincial de Obras e Servizos Plan Concellos 2020 da Deputación de Pontevedra, cuxo contigo se coñece e se acepta na súa totalidade respecto da liña 1 para o proxecto de asfaltado dos Camiños da Pedra, dos Amieiros da Besada, da Pedreira de Casal, de Sobredo, da Igrexa de Soutelo e da Estrada do Pazo a Feira, ascendendo o seu orzamento base de licitación a 58.435,80, IBE do 21% incluído, ascendendo o IBE a 10.141,75 e o presuposto sen IBE a 48.294,05 e sendo o honorario por redacción do proxecto de 4.356 euros. Votos a favor? Unanimidade. Penúltimo dos puntos da parte resolutiva. 8. Expediente 1671/2020. Adhesión á rede de concellos Ágora do Espazo Público da Deputación de Pontevedra. Miguel, concelleiro de Mobilidade. Gracias, Loli. Esta adhesión que pretendemos traer aquí á rede Ágora da Diputación de Pontevedra sí que requeriría unha explicación un pouquiño máis amplia co anterior, pero vou tamén tratar de abreviar bastante polas horas que son e o que queda aínda de pleno para non cansar a veciñanza. E creo que o explicarei moi resumido e creo que se entenderá perfectamente. O Plan Ágora que sacou a Diputación foi nos presentado nunha reunión telemática que se celebrou o día 14 de maio deste ano. Por parte da Diputación estaban presentes a presidenta, os concelleiros, os diputados que levan a mobilidade, etcétera, técnicos, etcétera, por parte do Concello de Salceda. Estábamos Loli, Verónica, eu e Rubén, arquitecto. Foi unha reunión telemática con todos os concellos que quixeron participar, moi amplia, moi interesante. De que se trata o Plan Ágora? O Plan Ágora trátase dunha rede de acción institucional entre concellos e Diputación a prol de considerar e valorizar o espazo público como dereito fundamental da ciudadanía, e un dos seus fundamentos é que o espazo público forme parte sustancial da vida das persoas como escenario natural das relacións colectivas. Esta é a idea base filosófica
do proxecto. O obxectivo deste plan é que de aquí a 2023 os concellos que se adhiran a este plan, como pretendemos aquí hoxe, incrementen de forma sustancial o espacio reservado para as persoas, itinerarios, peonís e ciclistas. Eles desde a Diputación elaboraron unha especie de decálogo, 10 puntos básicos nos que se vai a basar a acción deste plan, que os vou a resumir moi rapidamente. Xa os expliquei na comisión informativa previa a este pleno, os que participaron nela, pero agora explicarei para todos e para a veciñanza. Moi brevemente, o punto número 1 dice que o espazo público é un dereito, é dicir, toda persoa dun ámbito urbano ou de calquera dimensión ten dereito a dispor dun espazo público de calidade no que desenvolver as súas vidas e as súas relacións sociais con seguridade. O punto número 2 dice as persoas primeiro, é dicir, cualquier actuación terá como obxecto garantir a mobilidade peonil que está por diante na prioridade sobre outros modos de transporte, sobre todo vehículos a motor. O terceiro punto fala de mobilidade inclusiva, que é unha obriga dos concellos, garantir a accesibilidade universal aos espazos públicos, tal como se ven facendo xa en todos os proxectos que se teñen elaborado no Concello de Salceda, as humanizacións da vila. Atenderase de xeito prioritario as necesidades dos colectivos máis vulnerables, nenos e nenas, persoas maiores e persoas con diversidade funcional. O punto número 4 fala de autonomía infantil. Este é un punto moi interesante que desarrollaremos máis pa diante a través de un proxectiño que faremos de camiños seguros a escola, que máis ou menos os concellos promoverán a creación de camiños seguros escolares e potenciarán a presencia de nenos e nenas nas rúas e prazas de xeito autónomo, sin necesidade de estar acompañados polos seus pais. O punto número 5 fala das mobilidades alternativas, é dicir, promoverás a mobilidade natural e activa frente a motorizada, tanto nos núcleos urbanos como nos rurais, creando espazos de preferencia peonil nas rúas e prazas centrais das nosas vilas e parroquias. No punto número 6 do decálogo dice espazos seguros. A seguranza viaria será unha prioridade nos concellos que se adhiran a este plan, incentivando políticas de calmado de tráfico, basicamente nas contornas urbanas e nos núcleos rurais densos disporase dunha velocidade máxima de 30 km por hora, e nos espazos de prioridade peonil, basicamente nas vilas, unha velocidade máxima de 10 km por hora. O punto 7 dice hábitat saludable. A reducción da presencia de vehículos a motor e fomento da mobilidade activa servirá para construir unha sociedade máis saludable. Bueno, isto é evidente, é casi unha perogrullada. O punto número 8 fala de espazos amables e de calidade. Os concellos comprométense a que en todos os proxectos de intervención no espazo público se garantice un espazo peonil amable de calidade con itinerario continuo e libre de obstáculos. Aquí fala incluso de medidas de beirarrúas con un mínimo de 2,50, donde eso sexa posible, ou preferiblemente de 3 metros de ancho. O punto número 9 fala de actividade económica de proximidade. É evidente que potenciando o espazo público de calidade nas vilas e aldeas, a presenza das persoas nas rúas servirá para o fomento do comercio local. Dice, máis moverse a pé a comprar e menos coller o coche para ir aos centros comerciales grandes das proximidades das cidades, non? O punto número 10 e último dice mobilidade sustentable. Dice, diante da actual crisis climática, tendo en conta os obxectivos de desenvolvemento sustentable elaborados pola ONU na Xenda 2030, os concellos promoverán a reducción de uso de vehículos a motor. Ben, estes son os puntos fundamentais deste plan. Todos os concellos que se adhiran, como hoxe pretenderemos aquí nesta votación plenaria, todos os concellos que se adhiran a este plan agora van ter unha serie de obrigas e tamén a Diputación terá as súas. Por resumilo moi brevemente, vou citar só dúas cousiñas de cada. Por parte da Diputación, impulsar iniciativas, líneas de subvención e programas de axudas en beneficio de concellos de menos de 50.000 habitantes para proxectos de recuperación de espazo público e de fomento das mobilidades alternativas. Xestionar a captación de recursos externos para mellorar o financiamento dos proxectos, nomeadamente liñas de financiamento europeo para cumprimento da Xenda 2030. E por parte dos concellos, isto moi resumido,
comprométese a incrementar de aquí a 2023 de xeito sustancial os espazos públicos municipais destinados ás persoas, así como crear infraestructuras de mobilidade alternativa. Elaborar ou ter elaborado un plan de mobilidade sustentable que se chama PEMOS, que o Concello de Salceda xa ten elaborado fai algún tempo, para poder acceder ás posibles subvencións do Plan Ágora. Moi ben. Aquí remato. Gracias. Partido Popular. Non sei se quedou suficientemente explicado. Ben, isto, por suposto, sona moi ben. Todo que sexa mellorar pois a convivencia fantástico, pero a veces é verdad que se perjudican a certas cousas cando nos excedemos en certas decisións e non somos capaces de buscar o equilibrio entre a convivencia necesaria das persoas, o entorno e tamén pois, o desplazamento que necesitan a través dos vehículos os veciños que viven nas nosas parroquias e, polo tanto, pois hai que buscar ese equilibrio que tan necesario é e que a veces pois nos excedemos, como decía, estrangulamos pois a posibilidade de que o noso comercio teña a posibilidade de seguir vivo, non? E creo que varios exemplos temos aquí na Esfarrapada de algún establecemento que, dado as decisións do goberno dos últimos anos, pois ven como as súas ventas se disminuíron moitísimo porque o que ali venden pois necesitan que os vehículos accedan o máis preto posible dos seus establecementos e creo que é posible facer e compatibilizar durante un horario determinado do día que eses vehículos poidan estar cerca ou pasar cerca ou aparcar pois por un tempo reducido, como así habíamos proposto nós na creación da ordenanza municipal de estacionamento de zona verde para reducir a mitad do tempo da hora azul deses espacios no entorno da plaza do Concello e poder así permitir, como digo, que veciños das nosas parroquias poidan vir a mercar a establecementos que necesitan necesariamente ir cos seus vehículos a preto deses establecementos para cargar material que ali venden e non estrangulalos e, como digo, pois ver como as súas ventas así nos lo fan saber durante os últimos anos pois se viu reducida drásticamente e veremos se algún non vai a pechar nos próximos meses, sumado tamén, lóxicamente, a situación actual, que nada axuda, por suposto. Dito isto, por suposto que nós estamos de acordo con todo o que sexa mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e a nosa mesma, por suposto, pero digo que hai que buscar ese equilibrio e non pasarnos da raya, por decirlo en término vulgar, a hora de pintar no papel que despois na realidade pois vemos que tanto dano fai esas obras de execución, de funcionalidade. E temos moitos e claros exemplos na vida da Esfarrapada dos últimos anos como proxectos que fixo o goberno pois ao final non son funcionais, que incluso os vehículos lle costa xa non só pasar por eses cruces ou esas rúas, senón que literalmente montan por encima dos obstáculos que se lle puxo na calzada. Non me negue vostede ca cabeza cando temos o claro exemplo do cruce do Charango que sistemáticamente montan os camións por encima dos vehículos. Por lo tanto, vostedes non facilitan, impiden en moitas ocasións. E digo, e volvo a reiterar, é compatible perfectamente humanizar con o uso necesario dos vehículos dos veciños que viven nas parroquias. É precisamente o que nos pedimos, que sexan coherentes a hora de fazer eses proxectos e que acepten as propostas de algúns comerciantes ou de algúns veciños deste grupo que de boa fe lle facemos en moitas ocasións para que rectifiquen en proxectos que se demostra unha vez executados que non son funcionais e son incluso a veces perigosos. Vale? O claro exemplo, outro máis que me acordo ahora mismo, é a carga e descarga que temos na plaza do Concello, que é un peligro. Por sorte nunca pasou nada e esperemos que non pase nada. Pero esa plaza de carga e descarga dentro da plaza do Concello non está ben situada. E, polo tanto, creo que hai que anotalo e tomar nota ao respecto. E é compatible ter esa plaza o mellor en determinados horarios e non permitir pois, a utilización da mesma discrecionalmente. Como digo, unha vez máis, sendo coherentes, nos vamos a votar a favor, porque estamos de acordo co que aquí se di, aínda que reitero, e así o dixen na miña exposición de motivos, e queda constancia en acta, de que hai que facer as cousas con sentidiño, e non é tirar para adiante e pintar bonito no papel
moitas florituras e despois vemos como hai que reforzar, meter reforzos ás sardineiras porque se montan e se desfán e se gastamos euros e euros municipais que ben necesitamos para outras causas tan necesarias nas nosas parroquias e nos nosos servicios públicos e non despilfarrar o diñeiro de todos. Por tanto, dito isto, o noso apoio, e por certo, esperemos que non sea como aquilo que se aprobou, co noso apoio tamén, en aras da boa intención, de que tamén era un proxecto que sonaba moi ben e que quedaba moi bonito no pleno e que efectivamente se realizase, que me conste que en algúns lados si o fixeron non no 100%, pero si nunha amplia... 5 minutos, E remato xa. Nunha amplia maioría, como era aquel adhesión á cidade dos nenos, e a mí me gustaría saber que é o que se aplicou dese plan en Salceda. Bueno, para algo valeu para que a concelleira naquele momento fose algún viaxes por aí a impartir instruccións a conta do erario público, para iso valeu, pero que non sepamos, a día de hoxe, non hai ninguna medida, ninguna proposta, ni ninguna obra da adhesión do noso Concello á chamada Cidade dos Nenos. E eu espero que isto non sexa algo parecido. Nada máis. Verónica, sí, tengo el turno como portavoz. Eu creo non, estou seguro que todo o equipo de goberno está de acordo coa liña de traballo da Diputación neste caso en canto á recuperación do espazo público para as persoas. É verdade que hai que convivir e que hai que convivir coches e persoas, pero está claro que o mundo avanza e nós temos que avanzar con el e a xestión de goberno ten que avanzar con el. E por iso temos que aplicar principios como os que pon os que establece o plan agora, como as persoas primeiro, a mobilidade inclusiva, os espazos seguros, mobilidade sustentable. Temos que avanzar nesta liña e por iso estamos totalmente de acordo con esta liña de traballo que propón a Deputación de Pontevedra. E por suposto facémoslo tamén pensando no comercio. É verdade que hai que intentar ese equilibrio, todo pode ser mellorable, pero dende logo este tipo de accións as facemos pensando tamén no comercio e na veciñanza en xeral. Primeiro, como decía antes, as persoas. Nada máis. Alex. Pois pecho eu, pois a mí sí que me fai dende logo especial ilusión adherirnos a esta rede de concellos agora de desenrolo sostible, como ben explicou Miguel, que nos propón a Deputación de Pontevedra, unha iniciativa ademais que ten como obxectivo a Axenda Urbana 2030, a que todos nos deberamos sumarnos e a que ten como obxectivo o desenrolo sostible aprobado pola ONU. Un destes principios ou destes obxectivos é o aumento de espazos para as persoas e a creación de itinerarios para ciclistas e peóns. Venme á mente a senda ciclista que ten pensado, cicloturista que ten pensado executar a Xunta de Galicia e que espero que teñan a ben, sei que están nun proceso de licitación, non perder eses fondos europeos e axudarnos a trazar esta liña de cumplimento da Axenda Urbana 2030. Esta adhesión serve para que os concellos nos comprometamos a realizar políticas que no caso deste goberno e en gobernos anteriores se levaron e se levan a cabo. En anteriores legislaturas, a nosa liña de traballo sempre foi a creación dos espacios para as persoas, para aqueles colectivos máis vulnerables, peonalizando, humanizando, recuperando espazos como as sendas, máis de 7 kilómetros de sendeiros ao longo do noso concello así o demostran. Todos fomos conscientes da importancia que tiveron a creación de todos eses espacios nunha pandemia, na crise do COVID-19, seguimos a tela, e fomos dos primeiros concellos, como ben decía Miguel, que tivemos a ben aprobar o Plan Municipal de Mobilidade Urbana Sostible.
un plan importantísimo co que seguimos, co que é o noso libro donde seguimos as pautas que marca ese plan. Neste ano que levamos de legislatura este equipo de goberno, pois foi quen de pôr en funcionamento, rematar as obras de 3 obras importantísimas: Rúa Compostela, a nova Praza da Devesa e a Rúa Gándara. Repito, espacios moi importantes para as persoas que quedaron demostrado e que foi moi evidente o resultado que deron durante esta situación de pandemia. E aclarar algunha cousiña máis. A mí me gustaría saber cales son eses exemplos de peche de negocios por humanizacións e por peonalizacións. Me gustaría sabelo porque a mí me preocupa o comercio como o resto dos compañeiros e compañeiras. Me gustaría sabelo porque, dende logo, nesta etapa de alcaldesa levo recibido a diversos veciños e veciñas de diferentes rúas pedíndonos que humanicemos ou que peonalicemos algúns espacios desta vila. Por iso que, como alcaldesa, me preocupa e se vos tedes esa información, me encantaría que me trasladásedes. Sobre a cidade dos nenos que comentaba Santi, que, bueno, pouco menos que foi unha proposta a que nos adherimos e que non lle demos trazabilidade. Primeiro, hai que xerar eses espacios, crear eses espacios. Eu creo que Salceda agora mesmo contén eses espacios para desenrolar unha vez adheridos e creo que na intervención do compañeiro Miguel, concelleiro de Mobilidade, incluso falou dun pequeno proxectiño que vamos a elaborar para empezar a crear estes camiños. Camiños que visualmente xa están porque nos permiten unir aqueles núcleos máis poboados como a Praza do Concello, a Rúa Pontevedra, pois con puntos claves como o Pabillón, a Unitaria, o Cra Raíña Aragonta ou o Altamira a través de zonas seguras. Ahora a Rúa Compostela foi un dos últimos puntos que nos serviu para canalizar todo ese fluxo de nenos e nenas e crear así a rede de sendeiros que ten que ver con esa adhesión, ou seja, que un canto non foi. Eu creo que primeiro hai que xerar os espazos, Santi, e logo crear eses itinerarios. E que fale de algunha compañeira que non está aquí, permítame que yo diga, é de moi mal gusto. Sí, por favor. Mira, me parece vostede que confunde as cousas, Eu podo falar dunha concelleira que exerceu o cargo público durante o seu mandato e esa concelleira durante ese cargo público utilizou fondos públicos para ir a unha viaxe para falar dun tema que dixen antes que era a cidade dos nenos e que nada nos aportou a día de hoxe, anos despois. Por lo tanto, isto non é dereito e iso non me faltaría respeto a ninguén. Iso é dicir unha verdade categórica de algo que sucedeu fai anos. Punto pelota. Segunda cuestión. Mire, vostede cree que a obra que se fixe na Devesa é un exemplo de humanización, de convivencia entre os veciños, as persoas, o lecer, etcétera, etcétera? Vostedes creen que iso é unha plaza digna de alabanza, de execución? Bueno, o da execución xa, vamos, é de traca. É dicir, só hai que andar pola rúa e mirar como quedou executada a obra. Bueno, iso xa é outra cuestión. Pero, bueno, xa non ten nin pés nin cabezas. Pero despois, vostedes creen que é un exemplo de humanización? Porque estaba petadísima a Plaza da Devesa durante a pandemia, O sea, a xente iba todas as tardes para ali que aquilo era unha pasada. E ainda hoxe en día, está cheísima de xente. Por favor, se todo formigón, se aquilo non ten por onde collelo, se non hai nin sombra. Bueno, agora correuselle tapar aquel, xa non sei como chamarlle, aquela pérgola, ocorreuselle que, vale, pode estar mellor ou peor, tapala con estas, o que fixeron ali, vamos, que todo o mundo pode velo. Hombre, creo que é moi mellorable. E, por suposto, a funcionalidade, o que dicía antes das obras, esa quedou realmente funcional. Non era moito mellor o planteamento que facíamos nós. Non era mellor. Bueno, pois o tempo demostra. Pero non pasa nada, dicir, oye, vostedes así o decidiron, pois, alá vostedes. Ahora, creo que a maioría dos veciños, e así o refrendaron nas urnas, que non comparten ese tipo de obras. E volvo a insistir, iso non é estar en contra de mellorar o pobo, non é estar en contra de humanizar, non é estar en contra de poñer en valor espacios, por suposto que non. Pero eso non significa que podemos facer unha crítica constructiva á hora de como vostedes realizaron certas obras nos últimos anos. O exemplo do Rubás, aí está, miles de euros, aí, bueno, pois hai que mirar só como está. Canta xente utiliza ese espazo? Ese espazo non era mellor utilizar eses fondos? Nadie, Alex, nadie
Nadie. Non é mellor utilizar eses fondos para outros espacios públicos que sí utiliza a xente? Pois iso é distribuir os recursos con sentidiño. Nada máis. Verónica, Miguel. Moi ben. Pois pechamos lendo a proposta desta alcaldesa. Só unha cousiña, quen pinta no papel, como ti dis, son arquitectos e técnicos con certa formación. Digo, porque tamén hai que ter certo respeto aos profesionais. Equivocar, non me interrumpas, Santi. Santi, non me interrumpas, que eu a ti nunca te interrumpo. Eu a ti nunca te interrumpo. Pintan no papel, son técnicos e arquitectos, e todos nos equivocamos, igual vostede non. Proposta da alcaldía, acordo. Primeiro, adhesión á rede de concellos ágoras polo espacio público da Deputación Provincial de Pontevedra nos termos expresados no protocolo de actuación adxunto co compromiso de cumplir e facer cumplir as obrigas municipais derivadas del. Segundo, a suscripción dos principios ágora por parte do Concello. Terceiro, designar para todos os efectos como representante legal do Concello na rede de concellos ágora polo espazo público o concelleiro Miguel González González. Cuarto, trasladarlle este acordo de adhesión ao Servicio de Infraestructuras e Vías Provinciais do Organismo Provincial para os efectos oportunos. Votos a favor desta proposta? Unanimidade. E último, dos puntos desta parte resolutiva. Punto 9, expediente 1749/2020, a dación de conta das resolucións de subvención otorgadas con cargo ao Plan de Obras e Servicios, Plan Concellos da Deputación 2020. Como sabedes, ademais de traer os proxectos a pleno, hai que dar conta das concesións destas subvencións e o que se fai en este punto. Pasamos, pois, á actividade de control. No punto 10, a comparecencia da concelleira responsable de área de educación, a petición. Primeiro as mocións antes da comparecencia. Pois comezamos polas mocións, por orden de rexistro. Mocións. Houbo 3 mocións, unha do Partido Popular e 2 do equipo de Goberno Movemento Sociedade e Partido Socialista. Comezamos pola primeira delas. O non estar incluídas, entendo que temos que votar a súa urxencia. Pois votos a favor da urxencia da primeira das... Non, ningunha das 3 está na orde do día. Sí. Votamos a súa urxencia. Votos a favor da urxencia. Perdón, alcaldesa. A ver que sabe que moción é, non? Creo que se vai votar a urxencia. Primeiro hai que expola. Lea, votamos a urxencia e despois... Non, é que non é así. É que non é así. Primeiro hai que expor a moción e depois votar a urxencia, se é o caso. Joaquín. Eu digo o que pon o reglamento, alcaldesa. Joaquín, pero non te alteres. Tamén Santi se acaba de equivocar agora e ninguén montou ningún revuelo. Presenta a moción. Como dixo que iba a votar a urgencia, por eso. Vamos, Joaquín. Ben, pois esta moción xa viva pleno lá fai un ano, naquela, case un ano, naquela se decidiu por unánime pois iniciar o procedimento e vou ler o texto da moción. A día de hoxe o procedimento está sin iniciar. Eso quere dicir que non hai interés por parte da alcaldesa e por ende o grupo municipal de que os veciños se poden beneficiar desta rebaixa do tipo do IBI un 3%. Límites a ler a moción, logo tendrá o seu turno de defensa, por favor. Vale. Exposición de motivos. A Lei de Catástre Inmobiliaria, aprobada por Real Decreto Legislativo 1/2004 de 5 de marzo, no seu artigo 32.2, contempla as posibilidades de que os concellos poidan solicitar a aplicación dos coeficientes de actualización dos valores catastrales. É dicir, o Concello e, no seu nome, a alcaldesa, teñen a potestade de solicitar ou non a aplicación dos coeficientes, que para o exercicio 2020 é dun 1,03%. Durante o mes de xullo de 2019, a alcaldesa optou
por solicitar a aplicación de dito coeficiente, o que vai implicar un incremento nos recibos de IBI urbana dun 3% para 2020. Non é de recibo que o Goberno Municipal Movemento Salceda, PSOE, incremente na actual legislatura un 33%, que é un euro que é un 36%, 65.000 euros, o custo de dito Goberno, 254, son 259. E, por outra banda, quera incrementar o IBI aos veciños. O 25 de outubro de 2019, desde o noso grupo, presentamos por registro unha moción para debater no Pleno, consistente na rebaixa do tipo impositivo actual, competencia plenaria, nun 3%, é dicir, pasar do 0,50 actual ao 0,486%. Esta proposta equilibraría o incremento solicitado pola alcaldesa. Tal moción non foi debatida, xa que foi rexeitada polo Goberno Municipal co argumento da alcaldesa e do seu grupo e do seu goberno de que non era urxente e que non existía plazo para a súa aplicación no 2020. Argumento que, dado o artículo 27 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Centros Locales, non se sostén. E máis, a reducción que propuñamos era posible e que o que facía falta era a vontade política do Goberno Municipal en querer aplicala. O 1 de novembro de 2019 celébrase pleno extraordinario a petición do noso grupo e apróbase por unanimidade a solicitud do inicio do procedimento de modificación da ordenanza fiscal número 21 reguladora do imposto sobre bens inmobles. A data, o noso grupo, e por extensión os veciños e veciñas en xeral, descoñece se a alcaldesa deu as indicacións necesarias para pôr en marcha a modificación indicada. Así, coa finalidade de que o incremento indicado para 2020 non volva a repercutir po ano 2021 nos veciños de Caselas, o Grupo Municipal do Partido Popular formula para a súa discusión debate e, no seu caso, aprobación no próximo pleno ordinario a seguinte moción: instar o Goberno local e a alcaldesa a propor no próximo pleno municipal a modificación da ordenanza fiscal número 21 reguladora do imposto de bens inmobles, IBI, onde se contemple unha reducción do tipo impositivo actual do 0,50, fixando o tipo impositivo nun 0,486%. Ben, como resumindo, pois desde o 2011 ao 2019... Joaquín, se le eches a moción, ahora temos que votar a urxencia, non? Bueno, é que... Digo eu. Non é así? Pero... Ben, unha vez... Acaben os 5 minutos. Como? Acaben os 5 minutos, digo. Non, a ver, non mezclemos as cousas. Non hai 5 minutos, bueno, bien. Le eches a proposta... Le eches a moción, perdón, e agora temos que votar a urxencia. Habrá que explicar por que presentamos esta moción, digo eu, non? Os veciños querrán saber por que presentamos esta moción. Joaquín, se se aproba así, e se non se aproba, non. Molesta-vos que os veciños sepan por que presentamos a moción. As normas temos que cumplilas todos, ti tamén. Exactamente. Ti tamén. E a alcaldesa tamén. Votos a favor da urxencia? Unanimidade. Se o medo que tiñas era que non quixéramos debatila, xa está solucionado. Agora tes 5 minutos correspondentes. Ben, non creo que me fa falta 5 neste caso. Ben, pois a moción ben derivada porque os veciños, pois desde o período 2011-2019, o incremento do IBI sufriu un 38%. En 8 anos hai un incremento dun 38%. Esforzo, lógicamente, que fixeron os veciños que vivimos en Salceda. É denigrante pedirle aos veciños que se fagan un esforzo, neste caso, nun 38%, e vostedes incrementen os custos do goberno en un 36% en 2 anos. O sea, se pide aos veciños un esforzo, e vostedes, en vez de ir a favor dese esforzo e reducir o coste do goberno, pois o incrementa en un 36%, 65.000 euros máis menos. Acláralle por si acaso, a alcaldesa, creo que non fai falta aclararlo porque sabe perfectamente,
que o Ministerio de Facenda non lle obliga a solicitar a aplicación do 3%. É opcional de cada concello. E leo o artigo 32.2 que lle mandou a Dirección General do Catastro do Ministerio. Este é o modeliño que dicía antes, pero firmado por o anterior alcalde. Usted firmou un igual, pero ese non lo queda mosar. Ese que solicitamos, o que usted dicía, que nos viña chamando casi mentirosos, está solicitado o 23 de xullo. Este é o documento. Se usted non firmou, pois ese non é problema noso. Solicitado está. Eleva un mes. Cando a obligación súa é facilitarnos esa documentación en 5 días. Pero non pedimos 5 días. Poden ser 10, 15, pero falamos un mes. E que hai documentación, falando do registro, que leva máis dun ano. Diga usted que volvamos a presentarlo, pero por que temos que volver a solicitarlo, se está solicitado? Con todos os requisitos. Pois seguimos sin a documentación, non sei por qué. Algo tendrán especial esa documentación. Mira, xa sei que nos van dicir ustedes ahora que se non se incrementa o IBI, pois igual hai que cerrar servicios, reducir servicios. Eso non é certo. Ese sí que é manipular aos veciños. Eso sí que é manipular aos veciños. Porque ese incremento que ustedes fan ahora é facilmente asumible. Mire, dicíamos antes reducir os gastos de publicidade, propaganda e gastos protocolares en 43.000. ¿Sabe ustedes cuánto é ese incremento do 3%? Usted sabe, señora alcaldesa. A Consellería de Facenda sabe ese incremento do 3%? O que supón por veciños? En xeral, total? Non o saben, verdad? 26.000 euros ao ano. 26.000 euros ao ano. E nós aí pedimos que reduzan. Mire, só con reducir a partida de gastos de publicidade, que son 43, incluso sobraría. Pero a ustedes lle dá exactamente igual. Subimos o IBI, nós subimos os salarios, e aquí non pasa nada. Todos están contentos. Ou boletíns informativos. Quanto se gastou en boletíns informativos? Mire, vou a ler, porque pois se vai a insistir nelo, que posiblemente insista. Esta é unha página oficial do Ministerio. Artigo 32.2. O leo en castelán porque está así. Los ayuntamientos podrán solicitar, a alcaldesa sabe perfectamente que podrán solicitar, non que lle impoñan do Ministerio, podrán solicitar la aplicación de coeficientes. Punto e final. Creo que está máis claro. Agua. Un minuto. No, xa está. Esta vez acabé. Moi ben. Lucía. Vale. Nada, pois empezar con un par de matices, porque as cousas se non se explican de todo ben, poden conducir a confusións erróneas, e o Partido Popular é bastante experto en darlle a voltiña para que as cousas parezan o que non son. O imposto de bens inmobles en Salceda non se tocou nos últimos anos. Perdón. O imposto. Non se tocou, non se modificou. Para iso habría que modificar a ordenanza reguladora, e creo que a última modificación que se fixo foi para facer unhas bonificacións para familias numerosas e para determinados tipos de construccións, creo recordar. O incremento do que vostedes falan é unha actualización, é unha mera actualización de coeficientes, e como vostede dice, a Dirección Xeral de Catastro lle ofrece a algúns concellos, aqueles concellos que temos unha ponencia de valores moi antigua, a Dirección Xeral do Catastro nos ofrece a posibilidade de actualizar eses valores. Eses valores se nos ofrece actualizalos porque están realmente desfasados e non se xustan á realidade. De feito, non todos os concellos poden solicitar esa actualización, só algúns. Entón, estou de acordo. Nin siquiera o Concello de Salceda pon a porcentaxe de actualización. A porcentaxe ben marcada pola Lei de Presupostos. A ponencia que ten Salceda é sumamente antiga. Se facemos unha revisión da ponencia, sería bastante máis gravoso para os veciños que a actualización do coeficiente catastral, como se está facendo.
E dito isto, entrando no debate da moción en sí, sí, certo que en novembro solicitaron nun pleno extraordinario a creación dun expediente á espera dos informes pertinentes, pero avanzaron os meses e foron xurdindo outras necesidades, outras prioridades e outros expedientes que fixeron que ese quedase un pouquiño obsoleto. Supoño que se lembran que hai un par de meses aprobamos un plan económico-financiero, que viñan solicitando dende hai un montón de tempo e que sabrán o que iso conleva. Se ademais se leron a documentación, o informe da interventora, dícelle na última páxina: por outra banda, sería recomendable incrementar os ingresos do orzamento cara a exercicios posteriores, sobre todo a través do capítulo 1 de ingresos, o que melloraría a estabilidade orzamentaria e permitiría elaborar un orzamento máis realista coas necesidades actuais do Concello. Como xa lle dixen antes, é manifesto que os ingresos que ten este Concello son insuficientes para as demandas que un concello de 10.000 habitantes e tan dinámico como é Salceda ten. Os concellos estamos afogados de competencias e facendo gastos que non nos corresponden, competencias que se nos colocan sin que a cambio veña a correspondente financiación. A crise do coronavirus puxo máis que de manifesto, está pondo límite a nosa capacidade financiera. Estamos asumindo gastos de limpezas e de desinfeccións extraordinarias que en moitos dos casos ni siquiera nos corresponden, pero fanse porque nos preocupa a saúde dos nosos veciños. Van a pedir no seguinte punto que a comparecencia da Concelleira de Educación para dar conta das medidas que se van a tomar en ensino, cando nin siquiera ensino é unha competencia municipal e pretenden baixar impostos. Queda moi ben de cara á veciñanza pedir a rebaixa de imposto, pero eu creo que a día de hoxe e coas necesidades que están xurdindo, ningún organismo, nin entidade local, nin estatal está en condicións de rebaixar impostos. A posición deste grupo vai a ser en contra, e vai a ser en contra porque, ademais, o que vostedes pretenden tampouco piden o rebaixe correspondente ao porcentaxe do ano anterior, do que se solicitou no 2019. Piden unha rebaixa do tipo impositivo. Claro, iso modificaría o tipo impositivo para os seguintes anos. Neste ano, por exemplo, xa non hai actualización de coeficientes. Claro, está moi ben facelo de cara a 19, pero que entón o que estamos facendo é modificar o tipo e vai a quedar modificado para futuros exercicios. E non sempre a actualización é do 3%. Un ano foi do 3%, este ano non hai, e po ano non sabemos de canto vai a ser. E, ademais, para rematar, tampouco creemos que as rebaixas lineales sexan o mellor neste tipo de impostos. Xa na última ocasión que se modificou esta ordenanza, se fixo para beneficiar a familias numerosas, para bonificar tamén certo tipo de construcións que, entendíamos que non eran para tributar dese xeito, pero non rebaixas lineales. E dito isto... Verónica. Bueno, eu solo facer un par de puntualizacións por parte do equipo de goberno se defendeu a moción a Concelleira de Facenda, simplemente pois un par de cousas. En canto a boletíns informativos, esta legislatura 0 euros, non sei se o miraron os compañeros do Partido Popular. En canto a sumarlle tamén o que comentaba Lucía, efectivamente, nós tampouco creemos nas bonificacións lineais para todo o mundo igual, ou nas rebaixas, senón que en bonificacións e en postos progresivos. Por outro lado, recalcar tamén o que comentaba xa Lucía, que se aprobou un PEF no que nos recomendan, non vou a volver a ler o párrafo que a Concelleira de Facenda acaba de ler, de que definitivamente o que nos ven dicindo é que non podemos baixar ingresos. E si, despois o que me fai un pouquiño de gracia, porque, hai un momento, o Partido Popular en uns puntos anteriores, creo que no do orzamentos, nos decía onde podíamos baixar e onde podíamos subir, o cal a rebaixa que agora está facendo para asumir
ou a rebaixa que volvo a dicir para asumir esta rebaixa do IBI xa gastou antes según as súas propostas, é dicir, se vostede nos dice no punto de orzamento reducides en publicidade en tal e así aumentados en axuda no fogar, educación, que non é competencia nosa aínda que insistades, etcétera, pois xa esa rebaixa ou esa diminución do orzamento só gastou nesas subidas en educación e tal, pero agora xa volvo a decir que volvemos a rebaixar en publicidade e xa asumimos esta rebaixa. Ou que? Non interrumpa, continúa, Verónica. Antes, digamos que, como decía a miña abuela, as contas da boa, se xa gastou o diñeiro en subir outras partidas, non a pode gastar agora. Quero dicir que publicitariamente, electoralmente, baixar impostos queda super ben, para o aplauso fácil, te vades a poñer nas redes a posteriori, non? Pero está claro que se recomendan quitar nun lado e meter no outro e só meteu nos orzamentos no que vostede dixo, se agora retiramos disto, non é onde meterlo. As contas non dan, por moito que intentemos. Nada máis. Quere a palabra, Santiago? Quere a palabra? Quere a palabra? Joaquín? 3 minutos. Usted parece de recibo, e llegó con sentido, porque isto é moi grave. Usted de recibo que se incremente o IBI un 38%, e ustedes se incrementan o salario un 36%. Usted parece de recibo. Se piden un esforzo aos veciños, fagan ustedes o mismo. Sigan o mismo planteamento. Pero non, os salarios máis altos de Galicia. Os temos en Salceda. Indicacións exclusivas e parciales. Os temos en Salceda. Xa dixemos moitas veces. Señor Lucía, como dice usted que non subiu o IBI? Mire, o 2014 un 11%, do 2014 por 15, un 11%, do 17 por 18 un 8%, do 18 por 19 un 8%, e agora un 3%, do 19 por 20. A aplicación dos coeficientes vai sobre o valor catastral. O dixen antes, usted me acaba de dicir, solicitouse un 2019 para aplicar no 2020, que é o que vamos a pagar este ano. O que nós propomos é rebaixar o tipo un 3% para equilibrar ese incremento que ustedes solicitaron. E sería aplicable, lógicamente, a partir do 21. Este ano que é imposible. Pero por 21 sí que se pode, se hai voluntad de querer facelo, se hai voluntad en beneficiar os veciños. De opcional, que é moi importante, que usted non o dixo, é opcional. Olvídese do ministerio, que o ministerio que lle manda a cartita, sí, pero é opcional. O alcalde é quen firme, se considera oportuno aplicalo ou non. Opcional. E se é o contrario, demóstremo. Porque o artículo 32 o dice ben claro. Podrán. Así que non veño usted a intentar confundir. Usted sí que intenta manipular a realidade. Usted sí que intenta... E non se nia, señor Alejandro. Se non colle o artículo, e leo. Este é o documento. Palabrería sobra. O plan económico financiero. Por que hubo que facer o plan económico financiero? Porque lle obligaron a facelo. Porque a situación económica deste Concello é caótica. É caótica. Pero ainda ustedes minoran partidas, como pode ser a de limpeza en educación, competencia municipal, xa lle digo, competencia municipal, e non minoran o sueldo. É que non se dignan nin a minorar o sueldo. E non estamos dicindo que se queden sin sueldo, nadie está planteando eso. Pero estamos pedindo unha minoración de 90.000 euros. E ainda así quedarían por encima dos salarios que hai na contorna dos concellos noso concello. Eu non sei se leu usted os informes de intervención respecto ao IBI, aí non o ten, verdad? Pero lea que eso é factible, pero hai que reducir tamén a partida de gastos. E unha partida de gastos é o seu salario. 3 minutos, Juan. Reduce a súa partida e hai de sobra. En publicidade por banda, planteamos 43.000 euros. 43.000 euros. Se hai de sobra por 26.000 euros que implica este 3%. O tipo... Cumplido o seu tempo, Joaquín. Bien, pois o tipo lle digo que do 2017 ao 18 se baixou tamén, do 0,53 ao 0,50. Cumplido o seu tempo. Vale.
Sí, non moito máis que... Lucía, tes 3 minutos. Eu non dixen en ningún momento que fose obligatorio. Estaba vostede facendo a argumentación... Silencio, por favor. Estaba vostede facendo a argumentación en base non sei a que eu en ningún momento dixen que fose obligatorio. Eu dixen que era unha ferramenta que nos ofrecía. Non dixen que fose obligatorio, dixen que é unha ferramenta que se nos ofrece para aproximar os valores á realidade. Porque os valores que temos non son reales, son moi antigos e están desfasados. E esta opción é para aproximalos á realidade. Outra opción sería facer unha ponencia, unha revisión. E xa lle digo que sería para as arcas do Concello moito máis beneficiosa. Pero para os veciños o mellor non tanto. E por iso optamos polo menos gravoso. E nada, simplemente que o mantra dos salarios deste goberno tamén xa empeza a cansar. Hai máis partidas, e que tamén podemos reducir a da asistencia aos órganos colexiados. Es que parece que solo os salarios aquí solo se ocupan salarios da corporación. Se colle o capítulo 1 e fai unha media, os salarios da corporación estarán moi desfasados respecto de outros concellos. Pero de respecto... Joaquín, non interrumpa. Dixo vostede que estaban moi desfasados... Non interrumpa, é que o fai sistematicamente. É que o fai sistematicamente. A alza, que estaban... que tiñan... Como non deixas falar, non pode aclarar. Continúe, Lucía. Disculpe vostede se non usei a palabra correcta. Dixo vostede que eran unha media moito máis alta que os da contorna. Se quere faga a media co salario que hai neste concello, cos traballadores deste concello, e lle direi que está máis ben a baixa. Entón, non temos por que compararnos cos de fora, comparémonos co de dentro. Verónica, Lucía, remataste, perdón? Sí, eu rematei. Lucía, perdón, Verónica. Eu non teño... Un segundo. Mentras non garden silencio, non che vou dar a palabra, porque igual que respetamos a súa quenda, imos a respetar a dos demais compañeiros. Agora tes a palabra. Gracias. Eu non vou engadir moito máis. A defensa da Concelleira de Facenda é de sobra coñecida e defende o mesmo co resto do equipo de goberno. E non vou entrar no xogo continuo de salarios, de porcentaxes. É moi guai decir que eso do porcentaxe do IVA un 38, subimos os salarios o 36, xogar con esas porcentaxes dende logo e xogar coa credibilidade que está sempre intentando machacar a actividade deste goberno e co tema dos soldos. É o único que está facendo pois é xogar con porcentaxes e modificar datos e facer un queda ben como é habitual no Partido Popular, con lo cual eu non vou entrar nese xogo. Non entrei na oposición e non vou entrar agora. Ben, pois acabado o turno de debate, procedemos á votación desta moción. Votos a favor desta moción? Votos a favor do Partido Popular? Abstencións? Votos en contra? Non sai adiante esta moción do Partido Popular. Segunda das mocións por orde de registro, entendo que a da Escola de Canteiros. Sí? Da lectura a les antes de proceder a votar a súa urxencia. Sí, vamos a ver. Empezo pola exposición de motivos xa. A Asociación de Canteiros de Pollo foi unha asociación creada no ano 2008 por exalumnos da Escola de Cantería, co obxectivo de reclamar a homologación das titulacións que se expiden na citada escola pertencente á Deputación de Pontevedra. A Escola de Cantería leva máis de 40 anos de funcionamento. É unha escola na que os alumnos e as alumnas reciben máis de 4.600 horas de estudios durante 5 anos. A escola actualmente expide 2 títulos, un de canteiro ou canteira, unha vez superados os 3 anos de formación, e outro título de mestre ou mestra canteiro-canteira ao superar os 5 anos de formación. Queremos deixar ben claro que estes 2 títulos que ven expedindo a escola dende os seus inicios e ata o momento presente non están homologados polo Ministerio de Educación e que, polo tanto, non teñen validez curricular a hora de inserirse no mercado laboral. Non serven como formación regrada para apuntarse no INEM ou non puntúan nun proceso selectivo. Pola contra, os alumnos e alumnas que se formaron na escola teñen un bon nivel formativo e de execución de traballo e moitos deles actualmente atópanse traballando en monumentos tan importantes como o Capitolio, o Big Ben, a Sagrada Familia ou a Catedral de Santiago.
Analizando o momento actual, somos conscientes de que os oficios tradicionais non teñen un relevo xeracional, especialmente un oficio como de canteiro ou canteira. Este relevo é importantísimo para que o noso patrimonio pétreo se conserve. A Asociación de Canteiros, consciente desta situación que non é aleatoria, senón que ten relación con non ter unha escola de cantería que cumpra coa formación regrada e expida títulos homologados. Cada vez a escola ten menos alumnado debido a esta situación, chegando a mínimos históricos que perigan a súa continuidade. Está loitando para que a escola se converta nun centro de formación profesional por educación, con titulacións de grado medio para título de canteiro e grado superior para título de mestra canteira. Outra das demandas é reclamar que a escola de canteiría deixe de utilizarse polas institucións, nomeadamente polos concellos da provincia de Pontevedra e pola Deputación Provincial como fornecedora de obra pública, tanto escultórica como de calquera outro tipo. Esta reclamación ten dous obxectivos. Por un lado, evitar que os alumnos e alumnas da escola sexan utilizados como man de obra barata, obrigados e obrigadas a realizar estas obras, interrompendo o seu plan de estudios existente para realizar obras para uso público. Isto repercute na pobreza da súa formación. Non será esta situación en ningún outro centro de formación regrada dependente da Consellería de Educación, nin coa asiduidade coa que se veu facendo ao longo dos anos na escola e tamén coa opacidade. Porque enténdese que a escola podería ter colaboracións puntuais con algún organismo público, pero estas terían que ser claras, públicas e puntuais, sempre tendo en conta a formación do alumnado. Creemos que a escola remataría con esta situación de ser un organismo con a formación regrada. O segundo dos obxectivos desta reclamación é denunciar que se está producindo competencia desleal ou mesmo que se está a incurrir nun delito dentro dos propios organismos públicos, xa que estes deben cumprir a Lei de Contratos Públicos. Se observamos a nosa contorna, vemos acotío en prazas, rotondas e outras zonas dos nosos concellos obras en granito da Escola de Canteiría. Estas obras son realizadas con coñecemento da Deputación desta situación irregular e con fins político-electoralistas e o que consideramos máis grave, elaboradas obrigatoriamente polo alumnado da escola, interrompendo o plan de estudios existente. Non podemos permitir que a escola de cantería se converta nun aserradoiro, nin ten moito sentido que se estean formando profesionais por un lado e quitándoles o traballo por outro. Nesas condicións, calquera exalumno, autónomo ou empresa do sector ten moi complicado competir con encargos realizados con diñeiro público destinado á educación e ao funcionamento do centro. Así mesmo, queremos denunciar e poñer en alerta os concellos de que se están realizando obras sen os mínimos criterios estéticos que deterioran a nosa contorna. A aldea rural de Meis, os carneiros, o espeto de Moraña ou o conxunto escultórico do Grove son algúns dos exemplos que creemos supoñen un maltrato á paisaxe e un indicio do baixo nivel cultural tanto na dirección da escola como dos políticos que realizan estes encargos. Coidar a nosa contorna supón unha grande responsabilidade, xa que estas obras perdurarán por moitos anos. É o noso patrimonio e debe ser creado e mantido por profesionais que dignifiquen o oficio de canteiro, tan significativo para a cultura galega. Por todo isto exposto, os grupos municipais de Movemento Salceda e PSDG-PSOE propoñemos ao Pleno da Corporación Municipal de Salceda e Caselas a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, reclamarlle a Deputación de Pontevedra que inicie os trámites precisos para contactar coa Xunta de Galicia e ao mesmo tempo co Goberno Central, para que entre os tres organismos implicados resolvan homologar a titulación da Escola de Canteiría, de xeito inmediato. Segundo, non aceptar obra pública que sexa executada polo alumnado da Escola de Canteiría ou que non teña unhas bases públicas claras para a súa execución. Terceiro, comprometerse a someter a concurso público a concesión de execución de obra escultórica pública, sempre que sexa posible e cumprindo os criterios artísticos e estéticos exixibles. Vale, ata aquí a moción. Nada, de hecho, si queredes Primeiro votamos a urxencia e bueno, logo pasamos ao debate. Pois iso. Votos a favor da urxencia da moción. Procedemos ao seu debate. 5 minutiños, Alex. Nada, simplemente iso, que, bueno, esta a moción, o contido ben recollido nela, bueno, se tedes algunha apreciación, non teño ningún inconveniente en comentala. Santi. Ben, traemos aquí a este pleno outra vez entre que a casuística é diferente, pero o tema da Escola de Canteiros, bueno, xa debatimos no seu momento, apoiado unánimemente pola corporación. Tamén quero lembrar nun pleno da Diputación, onde tuve a sorte de defender eu como diputado provincial esa demanda dos alumnos e exalumnos da Escola de Cantería, e aquí se trai que as administracións públicas teña ben non abusar de alguma maneira, entre comillas, o tema da utilización deses alumnos para facer
obras públicas, non? Se menciona aquí algunhas, eu creo que é importante tomar nota e non incurrir en incumplimento do mesmo, porque ao mellor igual inconscientemente pois no pasado próximo ou no futuro pois podemos caer nesa tentación e o que aquí decimos que está moi ben, pois logo non o cumplimos. Por lo tanto, en aras de que se cumpla, pois velaremos para que así sexa e pola nosa parte o noso grupo vai estar a favor desta proposta, ainda que en algúns matices da exposición de motivos podemos discrepar. O que se pretende aprobar nos puntos en sí, estes 3 puntos de acordo, pois estamos na línea e, polo tanto, vamos a apoiarla sin ningún tipo de duda e o noso voto vai ser favorable. Reitero que esperemos que dentro do Goberno Municipal se teña ben pois cumplir o que aquí se dice e, sobre todo, que se dé traballo pois a través de concursos públicos en obras que a veces pois non son tales. Por lo tanto, tome nota e nos estaremos vixiantes ao respecto. Nada máis. Ben, gracias, Verónica. Bueno, pola nosa parte tamén nos vamos sumar a esta moción. Sobre todo, pareceme importantísimo a homologación da titulación e tamén pois mostrar o apoio aos oficios tradicionais que desgraciadamente pois están desaparecendo e deberíamos dende as administración mostrar o apoio. Non teño nada máis que engadir. Gracias. Pois os acordos, os 3 puntos xa os leu o compañeiro Ales. Só engadir que unha moción moi seveñante viu a esta sesión plenaria e foi aprobada por unanimidade, logo pasou tamén, como ben dixo Santi, pola Deputación, donde, se non me equivoco, tamén obtivo a unanimidade. Volven a reiterar a petición de homologación, por insistentes, dende logo, non queda, e esperemos que todos os organismos implicados pois atendan a petición dunha escola tan importante como a de Canteiros, que conserva extraordinariamente ben o noso patrimonio e teñen unha función non só na nosa terra, sino polo mundo adiante, fundamental de conservación. Como os 3 puntos xa os leu Ales, imos a proceder a súa votación. Votos a favor desta moción, unanimidade de toda a corporación. E pasamos á última das mocións, moción sobre educación, que lerá Verónica. Adiante. Bueno, paso a ler a moción para a votación da urxencia. Exposición de motivos. O dereito á educación é un dereito fundamental recollido no artigo 27 da nosa Constitución e os centros educativos representan o espazo no que este dereito ha de articularse e desenvolverse, e a Comunidade Autónoma de Galicia ten competencias plenas no ensino, tal e como establece o artigo 31 do noso Estatuto de Autonomía. A situación derivada da pandemia producida polo COVID-19 supuso que o sistema educativo galego, a igual que os de todo o Estado, se vise inmerso nunha situación inédita como consecuencia do pertinente, necesario e obrigado peche dos centros educativos. Aínda que a educación a distancia con esforzos sen precedentes do profesorado, alumnado e familias serviu para resolver unha situación excepcional a que houbo que facer fronte de forma inmediata, non substitúe a aprendizaxe presencial, pois é a contorna escolar e a interacción escolar co persoal docente e entre o alumnado o que mellor permite a aprendizaxe, a socialización e o seu desenvolvemento. Como elemento adicional a ter en conta debe engadirse o feito de que o peche dos centros educativos será fendas de desigualdade debido aos diferentes recursos materiais, digitais e persoais existentes en cada familia. Brechas que son máis fondas canto menor é o nivel socioeconómico das familias. E tamén, como vimos de comprobar, será desigualdade no benestar emocional e social. Por todo o anterior, faise necesario retomar a actividade presencial adoptando todas as medidas de prevención e higiene necesarias que permitan facelo de forma segura e manter o control da pandemia. O desenvolvemento do curso 2020-2021 é imprevisible, dado o descoñecemento que aínda temos acerca da posible evolución da pandemia do COVID-19. En consecuencia, resulta imprescindible prever diferentes escenarios aos que adaptarse dependendo das circunstancias sanitarias que poidan darse. E toda esa previsión debe plasmarse nun protocolo para os centros docentes que regule o desenvolvemento da súa actividade, tanto letiva como dos servizos complementarios. Ao equipo de Goberno de Salceda, formado polo
polo PSDG, PSOE e Movemento Salceda non lle resulta allea a enorme dificultade a que se debe afrontar unha administración para elaborar tal protocolo que necesariamente teña capacidade de adaptación necesaria ás distintas e hipotéticas realidades que se poidan producir, partindo das premisas de garantir a seguridade e saúde do persoal empregado e do alumnado, así como a máxima conciliación da vida familiar e laboral. Neste sentido, sempre estaremos dispostos a apoiar as accións que o Goberno da Xunta de Galicia adote froito do diálogo e consenso necesario con todos os sectores da comunidade educativa. Lamentablemente, non nos atopamos nese escenario, co proxecto de protocolo elaborado pola Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional que ten concitado o rexeitamento dos docentes, familias e concellos. E isto é así porque o Goberno da Xunta de Galicia, que debe afrontar máis que nunca a súa responsabilidade de goberno, o que fai é centrifugar responsabilidades cara aos centros, AMPAs e concellos, sen dotalos dun marco estable, seguro e os recursos humanos e materiais necesarios tamén para a totalidade dos servicios complementarios, comedor e transporte escolar. A situación do rexeitamento pode resumirse do seguinte xeito. Os representantes do profesorado solicitan retirar o protocolo e negociar un novo documento que responda ás demandas do profesorado e do conxunto da comunidade educativa, que garanta un ensino presencial seguro, adoptando todas as medidas para afrontar adecuadamente unha posible interrupción da docencia presencial, ao entender que nada diso se recolle no documento da Consellería, que descarga toda a responsabilidade tamén de seguridade e hixiene nos equipos directivos e no conxunto do profesorado. Por parte dos representantes de nais e pais de alumnos se lamenta que non existan ningunha representación súa na Comisión COVID que se debe crear nos centros, a vez que advirten da imposibilidade de levar a cabo actuacións que se prevén, como a renovación de aire, a reducción dos ratios nos comedores e transportes escolares, e advirten de moi difícil conciliación nas casos de algún contaxio e o tempo previsto para o reingreso nas aulas que pode chegar a mes e medio. Por último, dende os concellos e a FEGAM trasladouse a complexidade de asumir as medidas previstas ao aumentar de materia moi importante as cargas e custos derivados en materia de limpieza e desinfeccións. Mesmo existen dúbidas por parte de algúns servicios de intervención municipais sobre a autorización de gastos para dar cumprimento a disposicións que carecen de rango normativo aceitado. Así as cousas, resulta máis que evidente que se debe reconducir a situación de maneira urxente. Para elo, os grupos municipais do PSDG, PSOE e Movemento Salceda presentan a seguinte proposta de resolución. O Pleno de Concello de Salceda e Caselas insta a Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional a que: Punto 1. Inicia de forma inmediata reunións cos representantes do profesorado, das familias do alumnado e concellos, para acadar un documento consensuado que permita afrontar o desenvolvemento do curso 2020-2021, coas máximas garantías posibles. 2. Se dota aos centros do profesorado e persoal suficiente para garantir unha actividade educativa correcta en calquera dos escenarios posibles que se poidan dar ao longo do próximo curso. 3. Establecer unha reunión urxente coa FEGAM para valorar todos os recursos necesarios para o normal desenvolvemento do curso escolar, así como xerar unha dinámica de colaboración estable para este cometido, mentres dure esta situación extraordinaria. 4. Se habiliten os fondos extraordinarios necesarios e se tramiten as modificacións orzamentarias pertinentes para que os incrementos de custos que deben asumir centros, AMPAs e concellos como consecuencia das medidas que se dispoñan nese novo protocolo sexan asumidas polo Goberno da Xunta de Galicia. 5. Que os fondos extraordinarios do Goberno de España destinados á educación se negocian de maneira transparente con todos os sectores implicados. E punto número 6. Que se garanta o funcionamento de comedores e transportes escolares, cando menos nos mesmos termos nos que o servicio daría cobertura en situacións normais. Votamos. A urxencia. Votos a favor da urxencia. Unanimidade. E procedemos ao debate. 5 minutos. Vou defendela eu, como Gelaza ten a comparecencia despois, vamos a repartir. Nós o que se está pedindo nesta moción é o consenso con todos os actores interventes da comunidade educativa, é dicir, familias, direccións, profesorado e concellos, xa que o protocolo tamén nos fai asumir certos gastos. Está claro que non se pode seguir cargando o profesorado coa labor de vixiancia e control nun caso tan excepcional como este,
A Xunta de Galicia non contratou reforzo, como ben saiu publicado, o reforzo é un 0,55% o incremento, é dicir, realmente non é incremento, estamos a cola en todas as comunidades autónomas de España. Está claro que Galicia non ten uns ratios razonables, como dice o presidente da Xunta de Galicia, razonables para unha ocasión como esta. A prueba xa temos en Salceda, o sea, realmente xa era un ratio elevado, aínda que dentro do que está previsto, con lo cual, se non se rebaixan ratios, nin se desdoblan aulas, nin se contratan profesores, está claro que volver ás aulas cos mesmos ratios e cos mesmos profesorado que antes da pandemia, pois non é cumplir con as medidas de seguridade. En canto ao que nos pide a Xunta aos concellos que asumamos a limpeza, si é verdade que a limpeza é competencia do Concello, a limpeza sí, pero non confundamos o que nos está pedindo a Xunta non é limpeza, o que nos está pedindo a Xunta a maiores é desinfección nun estado excepcional de pandemia, con lo cual está claro que o único que pretende a Xunta de Galicia é botarnos aos concellos outro coste máis, como se fixo anteriormente con outras competencias da Xunta. Os concellos, como decía antes Lucía, están ao límite de gastos co tema desta pandemia, as arcas están sufrindo e cargando as arcas do Concello con gastos que nun estado como este corresponderían á Xunta de Galicia. E, por suposto, como explicará despois a compañeira de Educación, por nós, polo Concello, non van a deixar de asistir os rapaces a clase, o sea, vamos a facer todo o posible o que este nas nosas mans, pero recordar que a Xunta de Galicia ten as competencias, o Goberno Central proporcionou ou vai proporcionar 100 millóns de euros á comunidade autónoma para xestionar a educación e o tema da pandemia. Dos concellos non sabemos nada. Está claro que Feijóo continúa a súa política, botando balóns fora, incrementando o Concello en competencias, pasa coa desinfección na pandemia, pasa coa educación en xeral, pasa coa asistencia a domicilio que os concellos teñan que asumir, pasa co canon da auga que despois non se mira reinvertido nos concellos que cobra a Xunta de Galicia. Dende logo, no Concello de Salceda de Caselas non vamos deixar en ningún momento, por moito que o Partido Popular se empeñe en que se reduciron importes en educación, tal como lle explicou a compañeira Lucía en orzamentos, non vamos a deixar de facer nada do que nos compete a nós. Temos claro que por a nosa parte non se vai a deixar de axudar para que os rapaces volvan ás clases, pero competencia da Xunta, por moito que o señor Feijóo se empeñe en dárnoslas a nós. Hoxe, como última noticia, tivemos que o Goberno Central tivo que digamos, interceder un pouco porque a comunidade autónoma, igual que outras, non tomaban as medidas, e é competencia da Xunta de Galicia. Está transferida, nos guste ou non, é así. E si, nós podemos asumir gastos, o único que nos queda e que debatirá este equipo de goberno será se finalmente, se pola culpa da Xunta de Goberno non se vai, ou da Xunta de Galicia non se vai poder volver ás aulas, asumir os gastos e pasarlle as facturas, ou decirlle simplemente ao Goberno Central que nos transfira a nós a parte que nos corresponde do que lle está transferindo a Xunta de Galicia e que o Concello de Salceda non recibiu un duro. De momento non teño nada máis que decir. 5 minutos exactos. Ana Cristina, a túa quenda. Gústame bastante, Verónica, que te refiras reiteradamente ao señor Feijóo, e creo que el quedou perfectamente avalado nas urnas o 12 de xullo por todos os galegos e galegas. E a verdade é que esta moción por parte de Movemento Salceda e PSOE pareceme cando menos curiosa,
En algo estamos completamente de acordo, a educación é un piar fundamental, é un dereito fundamental e a base do cimento necesario. Por suposto, a situación do coronavirus supuxo que nos vísemos inmersos nunha situación extraordinaria con consecuencias extraordinarias en áreas de educación en todos os campos do noso día a día. Cando me refiro a que é curioso que nos traian esta moción, refírome a que unha vez máis, sendo equipo de goberno, polo tanto teñen que gobernar, que ás veces parece que se lles pasa por alto, intentan escurrir o bulto e culpar as outras administracións e outros grupos políticos do desorden ou máis ben da ben comprobada inacción. Agora alégrome de que haxas afirmado que a limpeza dos centros educativos, neste caso do CEP Altamira, é competencia municipal, porque levades varias publicacións e demais dicindo que non tedes competencias en áreas de educación e menos en limpeza. A Lei Orgánica de 2006, tanto a Lei Orgánica como esta, como a de 7 de 1985, reguladora das bases do réxime local, refírense a que a limpeza, a conservación dos centros educativos é materia municipal. Así que alegrome bastante, Verónica, que nesta ocasión afirmases que a limpeza dos centros educativos é materia municipal. Critican o protocolo da Xunta de Galicia que propuxo en xuño. Hoxe o Ministerio de Educación por fin se reuniu cas autonomías, con todas as autonomías de España, na que se encontra Galicia, e aprobou a 2 semanas da volta ás aulas o protocolo que xustamente vai en consonancia co establecido pola Xunta, como dixen, o pasado mes de xuño. Gracias a que a Xunta o propuxo no pasado mes de xuño, os centros educativos tiveron tempo e marxe para adaptar os centros educativos os mesmos. Unha vez máis, creo que un paso por diante e anticipación. Falan tamén de que se inicie nesta moción, de que se inicien reunións con representantes do profesorado por parte da Xunta. Xa está feito, creo que son conscientes que o pasado 14 de agosto o delegado territorial da Xunta de Galicia en materia de educación se reuniu co equipo directivo do Colexio Altamira. Terceiro, en canto a que se dote os centros de Galicia de profesorado, ben sabedes que a Xunta de Galicia aumentou en 1000 os docentes en todos os colexios de Galicia, e en Salceda sodes conscientes, e senón algo está desfacendo mal como equipo de goberno, que se aumentaron os docentes para este curso 2021. Así que o que dixo Verónica de que non se aumentan docentes en Salceda tampouco, creo que non é certo. En canto a que se tramiten modificacións orzamentarias por parte da Xunta de Galicia, nós aquí propoñemos unha emenda neste punto, é unha modificación orzamentaria por parte do Goberno Movemento Salceda PSOE, xa que reduciron un 30% o investimento entre os anos 2018 e 2019, concretamente, voulles ler as cifras, no voso plan económico, unhas partidas en 2019 na que lle retiraron 25.000 euros á área de educación, e en 2019, xunto 2018, total son 66.000 euros na área de educación. Pero, como dixo antes o meu compañeiro, aumentaron outras partidas como publicidade, adicación, soldos, polo que solicitamos, como dixen, esta emenda na que se faga unha modificación orzamentaria repoñendo o 30% que se reduxo na área de educación. Ademais, e como tamén comentou antes o meu compañeiro Joaquín, acaban de aprobar uns orzamentos de 2020 no que se reflexa o mesmo anexo de subvencións en educación neste 2020 que no ano 2010, é dicir, 10 anos coa mesma cantidade, cando as necesidades todos somos conscientes que son completamente distintas. En canto a limpeza, como xa dixen, grazas, Verónica, por recoñecer que é unha materia municipal, xa que levades escorrendo o bulto e sinalades que é competencia da Administración Autonómica desde fai tempo. E tamén, a verdade, onte chegounos unha publicación, Verónica, na que cos gobernantes do PSOE reclamando fondos á Xunta. Nesa publicación xustamente falas de Abel Caballero, presidente da FEMAN, que acaba de votar
a favor de que se encante os aforros de todos os concellos de España para entregarlos ao goberno de Pedro Sánchez, e tamén nos chama a atención que votastes en contra da nosa moción de que se lle devolva por parte do goberno de Pedro Sánchez a todos os galegos os 200 millóns que nos deben polo pago de IBI, por lo que esta parte parecenos cando menos de traca. Diremos que retiramos o noso compromiso, neste caso de votar a favor desta moción, porque consideramos prioritario, como dixen, velar pola educación dos nosos cativos, é un piar fundamental. 6 minutos, Ana Cristina, vai rematando. Sí, acabo xa. Como digo, todo o que se destine para a Salceda é un ben común para absolutamente todos, por iso o noso voto a favor, pero queremos que se atenda evidentemente a nosa emenda que se vai publicar por rexistro para repoñer ese 30% que vostedes lle retiran a educación, porque aí sí que demostraredes o vosso compromiso real e efectivo ca educación dos salcedenses. 6 minutos e medio. Quenda para Alejandro neste caso e despois unha segunda. Bueno, a postura de Movemento Salceda respecto a esta moción evidentemente vai ser a favor. Esta moción que presentou a miña compañeira Verónica. E, bueno, faime gracia que o Partido Popular que se posicione, bueno, poñen a excusa de que reduzcamos o orzamento para non votar en contra, non? Bueno, se falamos de escurrir o bulto foi o que fixo Feijóo durante a crise do coronavirus, e gracias por non interrumpirme. Todos lembrades que Feijóo salía todos os días en televisión, non? Salía todos os días hasta 12 de xullo, a partir de aí desapareceu Feijóo. Sempre pedía competencias para a Xunta, cando lles deron, dixo que as competencias que vayan para o Estado, ou incluso para os concellos. Todos sabemos resolucións que Feijóo dixo, sí, isto ten que ser así, pero que pague o concello. Como, por exemplo, o caso da limpeza dos centros educativos, que sí, que é competencia nosa, nunca dixemos que non fora competencia nosa, pero evidentemente non podes obligar a limpar o triple veces ou 4 veces máis e non dotar de fondos isto. E, bueno, poderíamos falar un pouco da xestión de Feijóo no coronavirus, tanto en educación como en sanidade, non? Somos das comunidades autónomas que menos PCR fan, somos das comunidades autónomas que menos rastrexadores temos. Non, digades, son datos. A taxa de PCR cada 100.000 habitantes de Galicia é de 7,44% e a media estatal é do 10,27%. Entón non fagas así cos brazos porque é verdade. E podes buscar os datos, se queres, metas a cabo e despois contestas. Somos a terceira comunidade autónoma que menos PCR fai. Temos sorte que estamos apartados aquí na esquina e non temos unha taxa moi alta de contagio, porque senón, bueno, a verdade é que teríamos, bueno, as cousas non estarían igual que están. Esperemos que a cousa siga así tranquiliña. Temos a sorte de vivir na área sanitaria que menos influencia ten de coronavirus e, bueno, esperemos que todo siga así e que non teñamos que lamentar a falla ou a mala xestión de Feijóo. Ben, segunda quenda, 3 minutos, Verónica. Bueno, primeiro, claro que asumimos que a limpeza é dos concellos. O que non pode facer o señor Feijóo é chamarlle limpeza a desinfección. Con lo cual, a desinfección nun tema de pandemia e ademais sanitario non pode a comunidade autónoma botarlle o morto, digamos, aos concellos. Iso, en primeiro, desinfección. Aínda que todos utilicemos a palabra limpeza, por que a que utiliza o señor Feijóo no protocolo que aprobou? En canto, sí, a verdade é que nos enteramos que o xefe territorial estuvo en Salceda. Verdad que nos enteramos por a publicación na prensa da Xunta de Galicia, porque non se dignou nin sequera a chamar ou a alcaldesa ou a concelleira de Educación, xa que nos pide que asumamos e apretamos o cinturón o concello nese protocolo que el aprobou sin consensuar. E non pedimos o consenso co profesorado solo, nin a reunión co profesorado solo. Pero o punto dice reunións cos representantes do profesorado, das familias do alumnado e concellos, porque se temos que asumir, tendremos que polo menos consensuar. Iso primeiro. Despois, a situación que temos non é outra que o resultado dos anos de xestión de Feijóo nesta comunidade autónoma. Se tuvésemos outras instalacións e tuvésemos outra inversión da comunidade autónoma no Concello de Salceda durante os últimos anos, o mellor non nos mirábamos nesta situación. En canto a decir que se subimos ou baixamos no orzamento, me encanta, digo sempre. Ao final, o Partido Popular defende todos os temas
Solo lle faltou decir, a baixada de soldos para arreglar a desinfección que a Xunta de Galicia nos bota a nós, porque defendedes todos os temas co mismo, co tema de orzamentos. Xa volvemos a gastar, agora sai outra partida máis, como decía antes, hai unha terceira donde nos dice. E para rematar, a min gustaríame saber onde están os 100 millóns de euros que vai a facer a Xunta cos 100 millóns que lle vai a transferir o Goberno Central para gastos educativos, e que xa que os entrega esa comunidade autónoma, pois que se faga cargo, que os invirta na comunidade autónoma e se faga, ou na educación, e se faga cargo dos gastos excepcionais nunha situación de pandemia sanitaria, a parte de educativa, competencia tamén da Xunta de Galicia. E tamén, pois, se o sabedes, ou se o saben os compañeros do Partido Popular, nesa liña onde están os 20 millóns que o Estado entregou para a política social e que, dende benestar social, se tuveron que asumir tamén costes a maiores polo tema da pandemia e do que non se recibiu tampouco un duro, ademais da limpieza de rúas e demais, como volvía a decir antes, na situación de pandemia. Mirade, Feijóo sigue facendo folga de competencias. O fai en todo e está aproveitando a pandemia para continuar con esa línea de traballo. E falamos de incautación. Incautación é o que está facendo cos concellos, facéndonos asumir gastos que lle corresponden á Xunta de Galicia. Iso sí, incautar diñeiro aos concellos. 3 minutos e medio. Ana Cristina, o teu tempo, 3 minutos. A verdade é que tedes unha clara obsesión co presidente Feijóo, e reitero, Feijóo foi avalado nas urnas e gañou por cuarta vez consecutiva con maioría absoluta. Entendo a vosa rabia, terceira forza política, e Podemos desapareceu do Parlamento de Galicia. Por algo sería, os galegos son os que refrendaron unha vez máis ao presidente Feijóo, para seguir sendo o seu presidente na Xunta de Galicia, e dicir que o que xestionou durante a pandemia e durante os anteriores 4 anos e nas anteriores legislaturas é o que queren que siga facendo na Xunta de Galicia todos os galegos e galegas. Alex, simplemente che digo que revises os datos oficiais, porque o que acabas de dicir é unha auténtica burrada, e sobre todo que non te refiras a Galicia da forma tan despectiva de que se posicionan arriba. Poderíame referir, sí, ao dos salarios, pero non o vou facer, porque os salarios son desorbitados. Podería defender unha vez máis ese tema, pero non o vou facer. E como dicía o meu abuelo, menos políticos, bueno, non vou seguir, menos políticos e máis, non vou seguir. Abuela, eso sabía. Ana Cristina, rematache? Ben, pois... Ai, Alejandro, é certo que quedan os teus 3 minutos, adiante. Simple. Santi, quenda de... Sí, simplemente quero reafirmarme que sí, xeográficamente Galicia queda nunha esquina, non hai nada que ocultar, e enriba de Portugal, no norte de Portugal, bueno, e o oeste de España, se queres que, se así o entendes mellor, non te molesta. E refírmome en que a taxa de PCRs cada 100.000 habitantes é de 7,44 e a media do Estado de 10,27 na pasada semana. É o que digo, é a terceira comunidade autónoma que menos PCRs fai. Xa vexo que non o buscaste antes. E o total, no inicio da pandemia, vouche dar un dato máis, foi de 113 cada 100.000. A ver se me crees, eu douche datos, eu non digo bla bla bla. Cales son os oficiais? Que publica a Xunta, que é a única que publica, e o que se sabe, son os datos que hai. Ana Cristina, ou hai datos oficiosos, aparte dos oficiais que tedes vos acceso e que non temos nós? Ben. Antes de votar a moción, votase a favor en contra da emenda? Secretaria. Si, é que someter a emenda a votación, o que non que me quedou moi claro é Cal era? Cal era? Ante... Sí, pero é para suplir o punto 4 ou para engadir. Que se engade? Eu, polo que entendida, que se fixera unha modificación orzamentaria reprimiendo o 30% que se reduxo nas partidas de educación do orzamento municipal. Bueno, pois
Por a miña parte son 30 segundos solo. Eu non sei se a compañeira do Partido Popular se está dando conta de que o que está pedindo é unha auténtica barbaridade, porque nos está dicindo que incumplamos co plan económico financiero que aprobamos neste pleno, modificando os orzamentos cando xa nese plan económico financiero. Non vamos a aceptar como excusa a proposta do Partido Popular. A noso voto está claro e agora votaremos. Como quedará a concelleira de Educación despois, quedará de realmente cumplir as nosas competencias, pois non temos nada máis. É que despois de falar, Alex, tocábame falar a min, no, pero antes que de ti falou Cristina e iba a aclarar eu este aspecto. Non pasa nada. Os dous partidos que formamos o equipo de goberno temos claro que a emenda é unha mera excusa para non aceptar o que realmente importa e elevar adiante esta moción. Ana Cristina, nós defendemos os intereses dos nenos e das nenas de Salceda. Eu xa sei que ti defendes outros ben diferentes. Nos defende... Non me interrumpas. Non me interrumpas, por favor. Non me interrumpas. Non me interrumpas. Non me interrumpas. A educación e a saúde dos nenos e nenas de Salceda é fundamental para nós. É así, fundamental. Debe ser o primeiro. E a Xunta non pode saírlle gratis esta situación de pandemia. Ten que invertir. Foron destinados fondos para eles. Isto é así. Non pode saírlle gratis. Ten que asumir a súa responsabilidade e as súas competencias. E este equipo de goberno defende os nenos e as nenas ante a educación e a sanidade neste concello. Votamos a emenda, pois. Votos a favor da emenda. As quendas de 5 e 3 de debate cederon. As quendas de 5 e 3 minutos cederon. Non, Ana Cristina, fixen uso dos meus 3 minutos de peche e agora se vota. Non, imos ver. Cando presido, tamén pido que se me respete. Teño que estar vos chamando a atención constantemente para que respetedes as quendas e os turnos. Foron 5 minutos a cada un, máis 3 de debate, e procedes agora a votación da emenda. Votos a favor da emenda, por favor. Votos a favor da emenda. Unha vez máis está exercendo mal o seu grado de presidente deste pleno, porque non respecta o que foi o reglamento que ustedes aprobaron. A compañeira por alusión pide a palabra e usted, en base ao reglamento que ustedes aprobaron, Santi, imos votar. Santi, non grites, non é necesario. A compañeira Ana Cristina tivo as mesmas quendas que os compañeiros. Tivo os mesmos tempos de debate e vaise a someter esta emenda a votación. Votos a favor da emenda. Santi, non grites. E usted non é capaz de aplicar este pleno. Fai un momento, unha compañera por alusión que dou a palabra e non estamos de acordo. Sí. Non. Ana Cristina, cando hubo unha alusión, diñe 3 minutos a cada un de vos. Non solo a alusión. Repito, eran os meus 3 minutos de peche de debate. De verdade, non adaptedes o regulamento ao voso interese. Repito, a alcaldesa pode pechar cunha quenda de 3 minutos o debate. É o que acabo de facer. Imos votar a emenda. Votos a favor da emenda? Abstencións? Votos en contra da emenda? Queda rexeitada a emenda. E agora votamos, entendo, a moción. Os puntos desta moción eran 6, leídos esta proposta de resolución por Verónica, portavoz do Partido Socialista, e imos a votar agora estes 6 puntos. Votos a favor desta moción? Votos abstencións? Sae adiante esta proposta, cos votos a favor do PSOE e Movemento Salceda e a abstención do Partido Popular. Seguimos adiante. Agora sí, entramos no apartado de actividade de control. No punto 10, comparecencia da concelleira responsable de área de educación a petición do Grupo Municipal do Partido Popular.
Gela, tes a palabra. Deberíamos votar, segundo marca o regulamento, a túa comparecencia e no próximo pleno deberías comparecer. Pero este equipo de goberno, co seu ánimo de colaborar, esclarecer e informar, vai aceptar, e a concelleira aceptou esta comparecencia. Gela, tes a palabra. Gracias. Buenas noches a todos. Bueno, comparezco para responder a las preguntas que me hace el Partido Popular, que dice lo siguiente: dar conta de todas as medidas, accións, decisións, acordos, propostas e escenarios de actuación feitas e futuras sobre o relacionado ca COVID-19 no ámbito educativo de Salceda. Voy a pasar a leerlo. Desde el pasado 12 de marzo, que se anunció el cierre de los colegios para el 16 de marzo, me puse en contacto con las direcciones de los 4 centros públicos que tenemos en el concello, con el IES, con el CEP, con el CRAP y con la Galiña Azul. Disposición absoluta del concello para lo que necesitasen. Pasadas 2 semanas y visto que no se iban a reanudar las clases presenciales, me volví a poner en contacto con ellos y a su entera disposición. Lo primero fue contacto y reuniones con las direcciones para evaluar las necesidades de los equipos directivos. Se activó desde Servicios Sociales, área que también llevo, contacto permanente con el equipo de orientación y dirección para poder detectar cualquier necesidad por parte de las familias de los niños del cole. Desde el Gabinete de Logopedia Municipal se hizo también un seguimiento a todas las personas usuarias de este servicio durante todo el curso. Desde el servicio de SAT, Servicio de Atención Temprana, también se hizo el seguimiento permanente de todas las personas que utilizaban el servicio. Estos 2 servicios se los dotó de medios para que telemáticamente pudieran estar en contacto permanente con familias y alumnos. Organizamos con Protección Civil la entrega de ordenadores y material escolar. También varias veces por semana entregar y recoger tareas escolares en los domicilios de los alumnos. Al mismo tiempo, se estuvieron cubriendo todas las necesidades de desinfección en las zonas del colegio donde se estuvo trabajando tanto el personal docente como la dirección de cada centro. Todas estas áreas estuvieron coordinadas en todo momento por esta concelleira. Además, solicitamos a la Xunta de Galicia la reforma integral de los baños de Altamira. No puede ser que en la situación que nos encontramos ahora mismo, los niños y niñas de Salceda tengan que estar utilizando esos baños. También les solicitamos que asuman el coste de la desinfección que marca su protocolo 3 veces a lo largo de cada jornada lectiva. Estamos hablando de una excepcionalidad, pues esto no es limpieza, sino desinfección, que es lo que marca el protocolo. Limpieza y desinfección. Nos mandan desinfectar zonas comunes y baños, desinfectar, el propio protocolo lo dice así, zonas comunes y baños 3 veces durante la jornada lectiva. Llevamos semanas realizando, durante el verano mantuve contacto permanente con las direcciones y AMPAs de todos los centros. Llevamos semanas realizando las tareas de mantenimiento y conservación que corresponden al concello en todos los centros educativos, además de las desinfecciones en los centros. Se está haciendo. En todos los centros, en el comedor y en los espacios que utilizarán los niños durante el curso. Y están programados desbroces, limpiezas de marquesinas, también desinfecciones y limpiezas de las marquesinas. Tengo programadas reuniones con AMPAs y dirección que se incorporarán para la semana que viene. Están de vacaciones. Es sorprendente que se pida mi comparecencia por parte de ustedes. Estoy encantada de explicar
todos los pasos que se dieron hasta ahora, durante todos estos meses, desde marzo. Pero las instalaciones, los protocolos y las ratios son competencia de la Xunta. Desde que ostento el cargo de concelleira, fueron varias las ocasiones que solicité ser recibida por la Xefatura Territorial. No tengo ninguna respuesta, ni por parte de su persona ni de la Concellería, que también se le solicitó. Consellería, perdón. Bueno, desde la Consellería sí se nos contestó que avisarían a la Jefatura Territorial para que nos diese una cita. Un año después, estamos esperando, a pesar de que recientemente visitó las instalaciones del CEP y no tuvo a bien ni de concedernos una entrevista un ratito allí. Desde el equipo de gobierno tenemos muy claras las prioridades en educación, pero también tenemos muy claras las competencias. Seguiremos ofreciendo nuestra colaboración con la Xunta de Galicia para que el alumnado de Salceda tenga la mejor educación pública. Por nuestra parte, no quedará nada sin hacer que impida el regreso a las aulas, pero Feijóo tiene que dejar de pasar su trabajo a los concellos y gestionar la comunidad autónoma. No se trata solo de ganar elecciones en mayo o en junio, también se trata de gestionar. Nada más. Realizada a comparecencia da concelleira, procedemos ahora ao seu debate. Hai dúas quendas de 5 e 3 minutos, acaba de decirme a secretaria, é a primeira comparecencia e a verdade non sabía si procedió o debate, pero me acaba de decir que sí. Por lo tanto, 5 minutos. Partido Popular, Noelia, adiante. Ben, en primeiro lugar, Gela, esta comparecencia non xa pedimos sobre o que se fixo no confinamento, senón as medidas que se van a tomar sobre o inicio do curso, vale? O que che pediron os coles, as AMPAs, as medidas que necesitan, as preocupacións. Non era por nada do que fixeches, non estamos para nada, vale? Pero era polo COVID, polo inicio do curso, vale? Non te queremos, vale? Bueno, en fin, de todo, aparte de todo o día de hoxe neste pleno, o que se saca aquí en limpo é que nos encanta delegar responsabilidades en outros órganos, o que se ven coñecendo como botar balóns fora. Estamos nunha situación excepcional, é o COVID-19, e teñamos os colores que teñamos políticos, temos todos que arrimar o ombro e ir remando hacia unha mesma dirección, porque se se quere, pódese. O caso é querer. O caso é querer. Fala vostede de que tivo moitas reunións ao largo destes días, tal e cual. A min constame, porque eu si estive en Casampas tamén, que onte tivo vostede a primeira reunión ca AMPA de infantil. Unha AMPA que se acaba de formar, porque se acaba de formar, están totalmente a cegas, non sabían nin o que iba a pasar, e vostede ten a súa reunión onte. Casualidades, o día antes da súa comparecencia. Pero bueno, pode ser casualidade, pode ser. E polo que xa dixeron, bueno, dicen que a limpeza é cousa da Xunta, como non. Aí pon e decides a desinfección, efectivamente, leo textualmente. Limpeza de polo menos unha vez ao día, reforzando naqueles espacios que o precisen en función da intensidade do uso, como no caso dos aseos, onde será de polo menos 3 veces ao día, efectivamente. O que non decides vos é que non só se ten que dar esa desinfección a empresas externas, tamén a poden facer persoal municipal, persoal que xa temos contratado e persoal que non vai a dar máis gasto, entendes? Podes ter un persoal ali, sei, un conserxe ou persoal que xa está desinfectando ahora, que xa están preparados e poden pasarse por ali 3 veces ao día, para iso están traballando e non é ningún custe, non é ningún custe adicional. En fin, dicenlle que os gastos ascenden desa limpeza, que ascenden, dixéronlle vostedes, polo que teño entendido, a 10.000 euros. A solución moi fácil. Como dixo o meu compañeiro Joaquín, como dixo a miña compañeira Ana Cristina, deixen vostedes de recortar en educación.
Pero deixen vostedes de recortar, porque como ben dixeron, no anterior plan económico financiero reducíronse 25.700 euros, pero que dentro do 2018 son 66.000 euros en educación. 66.000 euros. Pero bueno, deixámolo, vamos outra vez ao mismo. Outro tema que queremos saber, que xa lle deu, que medidas se van a tomar ante un posible confinamento, outro novo posible confinamento? Que medidas se van a tomar? Porque ata onde temos nos entendido, o Concello votou en contra da implantación do libro electrónico no noso centro educativo. Vamos a ver, o único non, é dicir, nun consello escolar donde a AMPA, os pais e o profesorado votan que sí ao libro electrónico, o único que vota que non é o Concello, non usted é a representación, pero é o Concello. Como podes votar que non, sabendo que ahora mismo é o momento? E para nós o asomo, alegando, entre outras cousas, volvo a decir, entre outras cousas, que o profesorado e os pais non están preparados, que non é o momento, ou que pode haber problemas de conexión. Pois voulle decir, en primeiro lugar, agora é o momento. O momento é agora, e máis si me apura, o momento xa era antes. O momento xa era antes. En fin, en canto xulgar a capacidade dos docentes, primeiro, non a considero que é para facelo. E segundo, voulle decir que os docentes, o profesorado que este a cargo de quinto curso, que é no que se vai implantar o libro electrónico, porque se vai a facer sí ou sí, recibirá formación necesaria nun curso que se dará ahora, en setembro, pero que aparte diso están con unha coordinadora constante que lle axudará e que os asorará en todo o que precisen. En canto a conexión, remato xa, en canto a conexión, están dotados dun pincho USB, que todos coñecemos, que lle vai a dar wifi en calquer momento, pero se iso fora pouco, as actividades pódense cargar no ordenador e levar para casa sin ter necesidade de wifi. Vale. Perfecto. En cuanto a lo del libro electrónico, era el programa, a ese programa de libro electrónico, yo cuando quieras te lo explico, pero con la documentación aquí, porque hay un montón, no, pero me refiero con la documentación de la que yo tengo, o sea, en la que yo me basé para votar en contra, porque es un programa de hace 10 años, tranquilamente, y que está bastante desfasado porque no es complementario ni para utilizar videollamadas. No es compatible con la plataforma que puso la Xunta para hacer videollamadas con los niños, no es compatible con ese tipo de ordenador. Pero bueno, esa es una de las cosas. Yo creo que no puse en ningún momento, no dudé en ningún momento de los profesores de quinto. Dudé de que no podíamos, que este año no era el momento, porque los niños ni los profesores tenían la formación adquirida y que iba a ser muy complejo y que había otros sistemas. Yo no estoy en contra de la digitalización, me imagino que lo puedes entender o que lo darás por hecho. Yo, por lo que voté, fue en contra de ese programa en concreto. Y porque hay otros sistemas que están mucho más avanzados que ese y mucho más cómodos para padres y para alumnos y para profesores. Eso por un lado. Después, tú dices que no me preguntabas, primero de nada, lo que me dices es que no me preguntabas, que me preguntabas de las medidas que se tomaban para septiembre. Yo, en la solicitud que se me hace, pone dar conta de todas esas medidas, accións, decisións, acordos, propostas, escenarios de actuación feitas e futuras. Claro, feitas e futuras. Yo creo que en mi exposición te hice de las hechas y de las futuras. Por nuestra parte no quedará nada sin hacer que impida el regreso de los alumnos a las aulas. Y nada es asumir pues un montón de obras en el Concello
que a lo mejor en vez de mantenimiento son inversión, pero que las hacemos porque sabéis que se llevan hecho todos los años. Las obras todas que se están haciendo en todas las unitarias, se están preparando las unitarias para que empiece el curso y estén como tienen que estar, pero es que lo demás es competencia. La educación, sigo diciendo y te lo diré de aquí a pasado mañana, es competencia de la Xunta de Galicia, que la tiene transferida del Gobierno central, con lo cual a los concellos lo que nos pide y lo que nos manda a hacer es mantenimiento de los centros educativos, mantenimiento. Y el mantenimiento es calefacción, luz, lo que estamos haciendo. Y a mayores cambiamos, hacemos arreglos, hacemos inversión en muchas ocasiones. No, lo que pasa es que en este momento la inversión que se nos pide sí supone, porque una limpieza limpiar 3 veces durante una jornada lectiva, el Colegio Altamira supone que tiene que haber allí 2 personas 5 horas. Supone que tiene que haber 2 personas circulando por todas las unitarias, 2 personas y un vehículo, por supuesto, toda la mañana y otra persona en el CRA. Son 5 personas que tenemos que contratar. El concello, si coge a 5 personas de las que ahora actualmente tiene para hacer ese trabajo, no hace lo que están haciendo esas 5 personas. Y no nos corresponde la limpieza, mantenimiento. No nos compete una excepcionalidad como es el COVID. Y no nos corresponde, y a lo mejor la Xunta, pues si en los últimos 10 años, en vez de cerrar los más de 100 colegios que cerró, invirtieran ellos, hoy no estábamos en esta situación y no tenía que asumir esos gastos todos. Pero estamos aquí. Estamos aquí. Y desde el concello, las competencias que tenemos, que las marca la Xunta de Galicia, son las que estamos cumpliendo, que es mantenimiento. Le estamos dando subvención, estamos aportando más cosas. No nos importa, porque tenemos claro la prioridad. Y vuelvo a repetir, si la Xunta de Galicia no manda a cumplir con su obligación a nadie a limpiar o no lo quiere pagar, que no lo pague. Se lo reclamaremos y le pediremos, pero la competencia la tienen ellos. Y lo va a hacer el concello. Como se pueda, lo va a hacer el concello. Pero que se sepa y que todos los vecinos sepan que no es competencia del concello. Só unha curiosidade antes de pasar a segunda, que ainda 2-3 minutos. Se o documento que trasladamos á Consellería non se fixo público, solo por curiosidade, como sabes o custe de limpeza de 10.000 euros? Pregúntocho porque ese documento non se fixo público, simplemente se trasladou á Xunta de Galicia e dubido que as AMPAs, me corrixirá a concelleira Gela si tiñan ese dato. Vale. Precisamente contaban con ese dato porque me reuní con ellas. Si no, no contaban con ese dato. Aclarado, vos reunistes esta semana tamén con elas. Me consta. Joaquín, compórtate, Joaquín, que isto é unha sesión plenaria. Joaquín, compórtate, que isto é unha sesión plenaria e eu podo preguntarlle a Noelia o que considere, ademais, el amablemente e educada que é, me respostou. Segunda quenda, Noelia, 3 minutos. Vale, gracias. Sigo. Dicen que van a facer todo o posible, que asumirán a limpieza, pero siguen botando balóns fora, deixémolo aí. Pero, en fin, sigo co que tiña escrito. Vostedes, ao decir que non ao libro electrónico, están dicindo de que no caso de outro posible confinamento están impedindo que os alumnos estén máis preparados e con recursos para elo. Que iso é moi grave, aparte dos beneficios, de outros beneficios varios que pode ter a implantación dese libro electrónico, desa plataforma en concreta, que xa sei por onde me vas a ir.
aparte de que os nenos están supermotivados, son nenos de 10 anos, que os ordenadores é a súa vida, os mestres poden elaborar a súa propia mochila digital, o sea, adaptada a cada un, o sea, teñen varias editoriais, eles eligen, eles escollen cal vai mellor na súa maneira de implantar a educación, aparte dun acceso ilimitado a información e que pode ofrecer contidos individuais para os alumnos con necesidades específicas de apoio educativo, que iso, vamos, para min é super importante. E iso, que ante un posible confinamento estarían todos dotados de ordenadores e estarían máis preparados. E promove a igualdade nos recursos educativos e tecnolóxicos, que tanto se fala da igualdade, pois aquí o temos, Jolín. Seguen recibindo, ainda así, axudas para material, vale? E o ordenador, ainda por encima, cargas na aula. Eu non sei se tiveche a oportunidade de ver os equipos. A nos ensináronos. Son como unhas taquillas e deixas ali o ordenador e cargas. O sea, que nin iso carga para os pais. Pero, bueno, en fin, sei que tamén falaste desde o custo optativo que ten un posible seguro, porque é un seguro optativo polo ordenador de 49 euros. Olín, son 500 alumnos en quinto de primaria. 500 por 49 euros, e mal non me fallan as contas, son 4.900 euros. Perdón, 100 alumnos, perdona. 100 alumnos por 49 euros, son 4.900 euros. Jolín, eu digo vos, pois, por favor, xa que queredes arrimar o ombro, pois arrimémoslo todo, asumirvos ese custe, igual que o custe que lle vai a ser a maiores nos comedores. Obviamente vai a ser o plato vai a valer máis, ten que haber máis monitores, ten que haber maior limpieza. A diferencia dese custo do plato, eu estou segura de que todos os veciños de aquí, todos os veciños agradecerían que a puiderades realizarvos. A diferencia, non todo, a diferencia, para que sigan pagando o que estaban pagando hasta ahora, que xa bastante teño. E, bueno, nada, o dos baños, sí, constanos que isto este de Salís, o sabemos, tal, e a Xunta si o vai a levar a cabo, vai a ser un bo proxecto. Iso, tamén sei que ainda non tivo unha reunión coa directora do CRA, e gustaríame saber si usted é consciente de que número de ratios hai, por exemplo, en primaria, e si sabes si se dotaron de profesorado en primaria. Porque eu si son consciente. Dotáronse de dous profesorados novos. E a ratio, a aula que máis ten, en primaria, estou poñendo un exemplo, a aula que máis ten son 23 alumnos en sexto. Noelia, levas 3 minutos e medio. Perdón, remato. As outras están en 19-20. Claro que sigue sendo unha ratio bastante grande que digas ti, son 19 alumnos, por suposto que sí, pero dentro do malo non estamos tan malo. E todos temos que arrimar o ombro, volvo a decilo, que todos temos que arrimar o ombro. Perdón, gracias. Gela, ti tamén tes 3 minutos. Gracias, Lol. Bueno, el proyecto fue aprobado. Los niños van a tener los ordenadores, eso estaba claro. Entonces, no evité que los niños tengan ordenadores. Vuelvo a decir, voté en contra de ese programa porque entiendo que los hay más avanzados y más al día, pero vuelvo a repetirte, cuando quieras nos sentamos y hablamos de ese punto en concreto, porque hoy... No, yo lo vi también, yo ya sé cómo se carga. A comparecencia de COVID, Claro, yo lo de ver los ordenadores no me soluciona nada. Si no son compatibles en muchos casos y, bueno, pues dan sus dudas a día de hoy, porque hay cosas bastante más avanzadas. De todas formas, se dotó de ordenadores a quinto, no se dotó a todo el colegio Altamira. Con respecto a los baños, me hace mucha gracia porque llevamos años pidiéndolo y desde el Concello se llevan años pidiendo también y desde la dirección y en el Consello Escolar. Y sí se van a arreglar los baños. Lo importante era saber cuándo y cuáles, porque ni se van a arreglar todos, ni se van a arreglar, fue lo que dijeron, que se arreglaban. Yo la información que tengo es que se van a arreglar los del cole Altamira, pero el gimnasio va a quedar igual. De momento, veremos cuándo se hace.
el confinamiento y el COVID, llevamos desde, os dije antes, el 12 de marzo que se anunció el cierre. Hombre, los baños de la Altamira estaban igual el 13 de marzo que están hoy. Nos quedan 2 semanas para empezar el colegio y haremos las obras mientras estén los niños en el colegio, con suerte, y que se puedan incorporar. Con la dirección del CRAN no me reuní en una oficina, pero te puedo garantizar, no me reuní en una oficina, entre otras cosas, porque la directora vive en Orense y estuvo todo el verano yendo y viniendo. Perfecto, pero por teléfono están mis compañeros de testigos, que 2 veces por semana hablé con ella todo el verano, como mínimo, como mínimo. Y después 2 profesores más. Sí, la ratio en Altamira, en aulas, yo sigo considerando alta la ratio. Yo no, en ningún momento salió, o sea, me pudiste escuchar a mí, que la ratio de la Altamira era... No. Me estás diciendo, ¿tú sabes cuántos? ¿Tú sabes cómo está la ratio? Yo sé cómo está la ratio. Yo sé que solo hay un curso que excede los 20 niños. Yo lo sé también. Pero no quiere decir que el cole Altamira, la Xunta, esté preparado, patio y todo, para los espacios de 500 y pico niños. Es lo único que yo en ningún momento digo que la ratio esté muy por encima, que para mí sería perfecto con 15 alumnos, sería perfecto, ideal. Para mí la educación ideal es con 15 alumnos por profesor. Pero es que yo nunca dije que no se estaba cumpliendo con la ratio o que era muy exagerada, para nada. Lo dije además con mis compañeros no hace mucho, que yo estaba segura que en el Altamira, con un curso más, con el desdoble de una clase o 2 como mucho, tenía claro que se cumplían las ratios de 20 perfectamente, y que entiendo que no es un gasto tan imprescindible, o sea, tan grande como para no poder asumir la Xunta. Tiene espacio, porque tiene aula que se podría hacer, un aula o 2, porque están las de inglés, que hay 3, una por ciclo, por poner un ejemplo. Yo eso lo tengo clarísimo, y eso no lo dije nunca. Yo siempre hablo de las instalaciones y de los servicios que tiene que dar la Xunta, como el comedor, y que no los da. 3 minutos y medio. Nada más, yo doy por finalizada la comparecencia. Gracias. Muy bien, gracias por la comparecencia. E pasaríamos ao punto 11 desta actividade de control, que é a dación de contas de decretos dende o número 2020-537 19 de xuño ata o número 2020-808 do 23 de agosto. Algunha cousiña que decir? Dación de conta, non? Agora vendería o apartado C de rogos e preguntas. Pasou da sesión, estamos en torno a unha. Creo convinte levantar esta sesión e que presentedes os rogos e as preguntas por escrito e serán vos respostadas ou ben por escrito ou ben no vindeiro pleno. Mañá temos a primeira hora unha reunión importante para un documento tan importante como RPT. Creo que o máis convinte levantar a sesión ahora que a 1 da mañá e que presentedes as preguntas, os rogos e as preguntas por escrito. Santi? Sí, unha vez máis, por coherencia, e dado a situación da hora que é, o noso grupo non ten ningún problema en aceptar o que acaba de decir a alcaldesa e non vamos a arxizar. Simplemente agradézolle aos veciños que tiveron a ben aguantar, os que aí seguides presentes a través da canle escoitándonos, e que cada un, pois, lóxicamente, xa dou por feito que así o fará, pois sacará as súas propias conclusións. Coherencia, unha vez máis, o noso grupo, aceptando o que vostede acaba de decir. Estamos no dereito de fazer as preguntas presenciais. Nada máis, gracias a todos. Boas noites a veciñanza, como ben decía o compañeiro Santi, gracias por escoitarnos a estas horas e desculpades se en algún momento se levou o tono. Pretendemos ser respetuosos e educados en todo momento. Hai veces que se consigue e outras que se consigue un pouquiño menos. Boas noites.